Abate, donas, cabaleiros. Miñas donas, meus señores, como di Mila, que xa pasou bastante máis dos 15 minutos. 20. Retomamos a orde do día cunha proposición do Partido Popular sobre o condicionamento e mellora da entrada da Vía da Prata no Concello de Santiago. Señor Agustín Hernández. Sí, boas tardes, alcalde. Boas tardes a todos. A iniciativa que presentamos, que imos debater, pretende que se acometa a maior brevidade posible o acondicionamento e mellora da entrada da Vía da Prata no noso Concello. A través de un percorrido de pouco máis de 8 km, que é a lonxitude do tramo final do noso Concello, podese apreciar a necesidade desta actuación. A denominada Vía da Prata penetra no noso Concello pola Susana, pasando ao carón da bella escola unitaria hoxe convertida en centro de BTT. No seu percorrido atravesa as parroquias de Marrozos, o Eixo e Sar para acceder ao núcleo histórico polo Arco de Mazarelos. Entre as melloras necesarias que temos detectado, varias delas sinaladas pola veciñanza coa que nos reunimos no seu día, nomeadamente no pasado mes de agosto, con precitar a baixada do núcleo da Susana ata a trama da antiga Estrada Nacional 525 e o cuidado nos contornos dos cruceiros de Aldrei e Piñeiro do Eixo, este último especialmente descoidado a pesar de estar á mesma beira do camiño e no contorno do campo da festa da devandita parroquia. Pero, sin dúbida, a peor zona sitúase xusto no tramo de arredor de 2 km que conecta o vello Camiño Real ao seu paso por Piñeiro e Angrois ata a Rúa de Sar. Un trazado que no seu inicio presenta un firme de terra e entullo en moi mal estado, con cascallos de diversa natureza, mesmo plásticos, e que no seu tramo intermedio foi afectado e está a ser afectado en parte polas obras de ampliación da autoestrada AP9 que fixeron desviar provisionalmente o tradicional itinerario por terreo plano cara a unha costa de grava con elevadísimo desnivel. Esta empinada costa é, sin dúbida, un verdadeiro atranco. Os camiñantes, despois de pasar por ese punto, acaban recuperando o seu alento no descorrer pola praza de Angrois, o único punto, na miña opinión, ben habilitado para o tránsito peonil, para volver a ter que sortear varios atrancos pola beira rúa cando esta existe, que non sempre, ata cadar a Rúa do Sar, punto a partir onde se percibe unha millora no tratamento urbano. Pódese decir que a estampa que ven os peregrinos a súa entrada ao noso Concello é desoladora, sin dúbida, polo abandono e a falta de atención que se percibe en boa parte deste percorrido. É por iso que consideramos urxente unha actuación para o acondicionamento e millora do trazado da Vía da Prata no término municipal, de forma prioritaria no tramo que discorre entre o Camiño Real de Piñeiro do Eixo e Angrois ata a Rúa do Sar, ben sexa mediante unha adenda ao protocolo suscrito este mesmo ano coa Xunta de Galicia, que únicamente mencionaba de forma xenérica e indeterminada, abro comillas, estudar a posibilidade de realizar actuacións nesta vía de modo complementario á actuación prevista polo Concello en Castrón de Ouro. Sería, pois, necesario concretar a actuación e realizar e elaborar o correspondente proxecto para a súa execución, ben a través dun engadido específico ao protocolo suscrito ou a través de calquera outra fórmula que se considere que permita unha pronta execución. Cabe recordar, neste sentido, que a mediados do pasado mes de febreiro a Xunta de Galicia, a través das Consellerías de Cultura, de Infraestructuras e de Turismo de Galicia e o Concello de Santiago, asinaron o protocolo de colaboración para a millora e integración paisaxística das entradas dos camiños de Santiago no termo municipal co horizonte no vindeiro ano xacobeo 2021. Con este fin, a Administración Autonómica prevé destinar 4,2 millóns de euros para actuar en distintos tramos do camiño francés, no camiño portugués e no camiño inglés. Conforme ao acordo suscrito, a Xunta redactará os proxectos e executará as obras, na mentres o Concello se fará cargo da tramitación administrativa, da posta a disposición dos terreos e da reposición dos servizos coa mirada posta no ano 2020 para o remate das obras. Resulta, polo tanto, necesario, na nosa opinión, que se inclúa dentro destas actuacións, a través dese adenda ou a través de calquera outra ferramenta, a posibilidade de actuar na Vía da Prata. Parece que por parte do Goberno galego hai vontade e predisposición para actuar porque, a parte da mención xenérica no protocolo, os seus representantes teñen manifestado públicamente a vontade de avaliar a extensión do acordo a outros ámbitos. O notable deterioro que presenta este itinerario do sureste en algún tramo concreto e tamén o crecente incremento de peregrinos que está a representar a oficialización no verán pasado o camiño do inverno que entronca con esta vía no Concello de Lalín aconsellan incluílo nunha programación a curto prazo. Non é preciso incidir na importancia dese labor de coidado e supervisión das vías xacobeas non só para facilitar o tránsito do crecente número de persoas que as empregan cada ano en dirección ao sepulcro do Apóstolo, sino tamén porque forman parte da rede viaria municipal para o servizo da veciñanza.
A proximidade dun inminente remate da obra da AP9 e a lamentable situación deste tramo final desde Piñeiro do Eixo deberían ser motivo máis que suficientes para decidir canto antes a inclusión desta entrada a Vía da Plata na programación máis urxente a desenvolver dentro das actuacións nas que colaboran as administracións públicas. O arranxo, mantemento e preservación da totalidade dos camiños de peregrinación que conducen a Santiago debe ser, na nosa opinión, na opinión do Grupo Municipal Popular, unha tarefa prioritaria das administracións públicas e de forma moi especial daquelas por donde transcorren os seus trazados e no noso caso do noso Concello. No caso do noso Concello, esa prioridade e implicación ten que multiplicarse por tratarse dun punto final, meta e destino onde conversen as diferentes rutas. Confío en que, a vista de todo o exposto, concordemos na importancia e na necesidade de actuar canto antes neste tramo da Vía da Prata e academos a unanimidade desta corporación. Moitas grazas e máis nada. Moitas gracias, señor Agustín Hernández. Rubén Cerra. Sí, moitas grazas, señor alcalde. O Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego vai a votar a favor desta proposición do Grupo Popular, que compartimos pois, no seu contido e na forma. No seu contido, o noso grupo ten realizado en diferentes ocasións proposicións e mocións que se debateron neste mesmo pleno nunha dirección semellante. Hai unha cuestión pois, que non deixa de ser un pouco chamativa, que algúns dos puntos en peor estado dos diferentes camiños de Santiago se dan precisamente no propio termo municipal de Santiago. É unha aberración, unha cuestión pois, que non é razonable e que non é sostível no tempo. Nese sentido, pois, o noso grupo ten, como comentaba, pois, realizado diferentes proposicións e mocións. A última pois hai menos dun ano, outra todavía máis recente a respecto da situación pois da ponte que atravesa a AP9 desde o Monte do Gozo, que afortunadamente pois, se vai a reformar coa ampliación da autoestrada AP9, pero que xa non só era un problema estético, sino que incluso era un problema pois, de seguridade para os viandantes, non só para peregrinos e peregrinas. Nese sentido, nos entendemos que o acordo o que se chegou entre a Xunta de Galicia e o Concello de Santiago a comezos deste mesmo ano, cifrado en 4,2 millóns de euros pois para mellorar a integración paisaxística das rutas xacobeas no entorno da propia cidade de Santiago de Compostela, pois é un bo acordo, aínda que os 4 ámbitos de actuación que se sinaran nese acordo, pois entendemos que quedan curtos. Non falase especificamente da entrada do camiño inglés polo polígono do Tambre, falase do enlace entre a Rúa do Gozo e a de San Lázaro no camiño francés, da entrada de Concheiros a que se acaba de referir agora mesmo o portavoz do Partido Popular e tamén a contorna do Hospital de Conxo. Pero é certo que hai outros ámbitos e nomeadamente pois, o que fai referencia a esta proposta do Partido Popular da Vía da Prata, pois que non son menos importantes e que están nun estado de conservación absolutamente calamitoso, incluso tamén de sinalización. Nese caso concreto hai un problema tamén evidente no que ten que ver ca sinalización. Por lo tanto, o noso grupo, como anunciaba ao comezo, pois vai a votar favorablemente esta proposición. Gracias, Rubén. Don Paco. Grazas, señor alcalde. Pois, brevemente, decir que nos compartimos esta proposición do Partido Popular e máis engadir simplemente de cara á situación da Ruta da Prata na entrada en Santiago, que o propio plan de accesibilidade dos camiños de Santiago da Xunta de Galicia, no que fai referencia ao camiño do Sueste, Vía da Prata, Vedra-Santiago, os dous tramos, particularmente o tramo que fai referencia a entrada en Santiago, o declara como non apto dende o punto de vista de accesibilidade, polo tanto, motivo de máis, ou, por exemplo, que a entrada en Santiago pois, se fai precisamente sobre os vestixios dunha antiga calzada medieval, motivo de máis para a conservación. O que si gustaríame facer serían 3 consideracións con respecto a ese acordo de colaboración con o Concello de Compostela para a integración paisaxística dos camiños de Santiago, que se referiron os voceiros anteriormente nas súas intervencións, estimado en 4,2 millóns. O primeiro é que se fala de que avaliarase a extensión do ámbito de actuación a Vía da Prata de modo complementar a actuación prevista para a súa execución por parte do Concello no Castrondouro. Claro, a pregunta é, dende que se firmou o convenio, xa se fixo a avaliación? Si se fixo a avaliación, cal é o resultado? Si non se fixo a avaliación, a que esperan?
na Xunta de Galicia para facer a avaliación. A segunda consideración é que tamén di que se recolle unha partida de 230.000 euros para a realización dos proxectos constructivos das obras que deberán estar culminadas no ano 2020. A nos gustaríanos ter un calendario detallado das actuacións porque non tivemos acceso ao mesmo. E o terceiro é que di que o Concello deberá levar a cabo os trámites administrativos precisos para cadar os obxectivos do convenio, así como poñer a disposición da Xunta os bens e os terreos necesarios libres de cargas e gravames para a execución das obras. Gustaríanos tamén coñecer un calendario detallado, é dicir, que é o que se vai facer, en que momento se vai facer, cando se vai facer. E o noso voto vai ser favorable a esta proposición. Gracias, Paco. Jorge, tú acá. Moi boas tardes de novo. Nós estamos de acordo con esta proposta porque gustaríame recordar que no borrador do convenio que nos presenta o día 30 de decembro de 2016 a Xunta, cando nos remite ese protocolo para mellorar a integración paisaxística das entradas dos Camiños de Santiago, non figura ninguna referencia á Vía da Prata e precisamente unha emenda, unha suxerencia do Concello a que diga faga esa aportación para que se introduza especificamente a Vía da Prata e ademais tamén facemos a suxerencia para que se introduza no Camiño Portugués algo máis que a Rotonda de Conso, que era o único que figuraba, e que tamén se inclúa o Camiño do Portugués ata a Rochabella, porque entendemos que outra desas zonas do camiño que están claramente deterioradas. Por lo tanto, nos votaremos a favor porque estamos de acordo, así o solicitamos, no ese momento que se incorporara nese convenio estes dous tramos de camiño, e ademais porque estamos facendo o noso traballo nese aspecto, e no proxecto de remanentes que aprobouse no mes de xullo figura especificamente o desdoble dun proxecto que era a mellora do acondicionamento do firme desde Ponte do Sar ata a Rúa de Picaños. Desdoblamos ese proxecto para acometer unha reurbanización máis na que prioricemos moito máis a rúa, o camiño, as rúas, as beirarrúas en toda a calzada, en toda a Ponte do Sar, desde a ponte que cruza o río ata a calzada do Sar, e poderlle dar a ese ámbito da cidade un carácter de máis dignidade como entrada do camiño que é. Nos estamos traballando con ese proxecto e logo seguiremos falando ca Xunta para concretar en que outros podemos seguir colaborando, pero ese en concreto, desde calzada de Sar ata Ponte do Sar, xa un proxecto no que está traballando este Concello, está encargado ese proxecto, hai dotación orzamentaria a través de remanentes, e polo tanto nos estamos cumplindo perfectamente o noso objetivo e estamos totalmente de acordo polo que votaremos a favor. Gracias, Jorge. Agustín, algo que engadir? Sí, bueno, simplemente agradecer o apoio do resto dos grupos e agardar que eses proxectos que adianta o concelleiro acaben en feitos, non? Algo máis? Entendemos que por unanimidade, señor secretario. Unanimidade. Proposición número 9. O punto 10, unha proposición do Partido Socialista relativa á instalación de fibra óptica no ámbito da cidade histórica. Señor Paco Reyes, a súa quenda. Grazas, señor alcalde. Novamente, boa tarde, compañeras e compañeros de corporación. No primeiro, gustaríame saudar a Pablo Freire e agradecerlle a súa presenza aquí representando pois a empresarios e comerciantes que desenvolven a súa actividade no casco histórico. Lamentar a ausencia de Camilo Regueira, que por motivos laborais non pode estar aquí, aínda que somos conscientes de que tería o máximo interés. Ben, vou tentar de ser breve. Todo o mundo ten o contido da nosa proposición. É unha evidencia a necesidade do uso da tecnoloxía de información e comunicación nos fogares, particularmente de internet. Hai datos do Instituto Nacional de Estadística que son moi salientables, como por exemplo que existe neste momento xa máis usuarios de internet que do ordenador, un 76% fronte a un 73%. É certo que o desenvolvemento da fibra óptica está a facilitar moitísimo todo o tráfico de datos, de voz e mesmo de televisión, pero que estáse a desenvolver fundamentalmente no ensanche. A nosa cidade histórica se mantén no ADSL, un ADSL que a velocidade que proporciona está fundamentalmente en relación ca distancia da instalación a central. Os mellores produtos que se ofrecen no mercado pois son de 20 megabytes de baixada e 2 megabytes de subida. O certo é que na cidade histórica os megabytes de baixada fronte eses 20 que pode atoparse no ensanche e de 2,4 megabytes, e no caso da subida non chegaría a 1, é de 0,2 megabytes de subida.
Fibra óptica, sen embargo, parte sempre de velocidades a partir de 50 megabytes de baixada e moitas das compañías están a ofertar ata 300 megabytes, é dicir, falamos entre 25 e 150 veces a conexión de que se dispón na actualidade. Neste momento é impensable pensar que as empresas ou os profesionais se podan asentar na cidade vella, podan desenvolver o seu traballo, o traballo dos seus negocios sen un acceso decente a internet. É posible que podan prescindir de outros servizos, pero en calqueira caso hoxe en día non é posible internet, do mesmo xeito que hoxe en día é moi difícil pensar pois en familias que non podan ter a posibilidade de elección e polo tanto de contratar televisión por cable, o que permitir, entre outras cousas, eliminar antenas, non? O certo é que nos estamos diante dunha necesidade para empresas, para negocios, para fixar a población no casco histórico, non? Si é certo que non queremos un casco histórico como parque temático, obviamente non podemos apoiar o que neste momento xa é definido como un apartheid tecnolóxico en servizos de telecomunicación para os habitantes e os negocios do casco histórico. Hai que decir que as empresas e os negocios nestes momentos non poden empregar no casco histórico os servizos de almacenamento da nube e, polo tanto, nós o que entendemos é que é necesario que o Goberno do Concello de Santiago encargue un informe no que se estude técnicamente a posibilidade de instalación da fibra óptica no ámbito da cidade histórica. Non podemos esperar máis a outro tipo de resolucións, e que o Goberno da cidade realice as xestións necesarias entre as empresas de telecomunicación principais e as administracións competentes para que desaparece esa discriminación e que se puida ofertar os servizos de telecomunicacións na mesma liña e ca mesma capacidade que se está a ofertar o resto de veciños e de veciñas que viven neste caso no ensanche. Moitas grazas. Moitas gracias, Paco. Rubén. Sí, moitas grazas, señor alcalde. E moi boa tarde a Pablo, non? Evidentemente, como non podía ser de outro xeito, o voto do Grupo Municipal do BNG vai ser favorável, e vai ser favorável porque entendemos pois que esta é unha demanda xusta, necesaria e que deberíamos abordar colectivamente como unha prioridade, non? Digo isto porque neste pleno temos gastaremos aínda moito máis, moito tempo, moito esforzo en falar sobre o futuro da cidade histórica, non? Temos falado moitísimas veces que non queremos un museo, que non queremos un decorado, que queremos unha cidade viva, que queremos unha cidade que gañe poboación, unha cidade bella con servizos, atractiva non só para os visitantes, sino atractiva sobre todo para captar novos veciños e novas veciñas, non? E nese sentido que é evidente que hoxe o que é un acceso a internet, a fibra óptica a unhas velocidades razonáveis, pois se podería considerar en moitísimos casos un servizo de primeirísima necesidade, e cando afirmo isto non é ninguna frivolidade, non? Eu creo que non podemos permitir pois unha fenda tamén social entre os veciños do casco histórico e os veciños do resto dos barrios. Creo que tamén ten un papel que non é menor na captación de novos e novas veciñas e de comercios e de determinado tipo de actividade profesional. Coñecemos todos e todas, cando menos algúns casos, temos falado incluso neste pleno, de empresas concretas que se deslocalizaron da zona histórica non querendo marcharse da zona histórica porque para o seu desenvolvemento profesional era imprescindible un ancho de banda doutro tipo, e eu creo que iso non é de recibo cando hai empresas que queren traballar e que queren estar na cidade histórica, e algo parecido acontece cas familias e mesmo cos estudantes, non? Hoxe mesmo un xornal facía unha reportaxe onde abordaba ese tipo de cuestións, non? Hoxe a realidade social ten mudado moito, a televisión por cable para moita xente é un produto tamén absolutamente de primeira necesidade, por decirlo de algún xeito, sobre todo para a poboación máis nova, e para moitas profesións poder acceder a un ancho de banda aceptable é absolutamente imprescindible, non? Entón, nese sentido, máis alá de votar hoxe a favor no pleno, que supoño que o faremos todos os grupos, eu creo que era importante era que tamén todos os grupos trasladáramos esta idea
e esta prioridade no ámbito sobre todo do consorcio da cidade, non? Eu creo que o Concello ten un papel que xogar en todo isto, pero eu creo que se hai unha función que realmente ten que cumplir o consorcio precisamente é a de tomar aquelas medidas que poden favorecer a captar poboación na cidade histórica e mellorar as condicións de vida, non? Falamos moitas veces de cuestións de accesibilidade, falamos de cuestións de servizos como a gastidade, como o aparcamento, outro tipo de cuestións, e este é un servicio tan esencial como estes outros hoxe en día, non? Entón, nese sentido, incluso hai outra demanda histórica sempre pendente, porque sempre hai cousas que eu podo entender que vayan antes, pero que non debe quedar eternamente nun caixón, que é o soterrado do cableado na zona histórica, non? E aí onde está a oportunidade para ir acometendo as dúas cousas ao mesmo tempo, non? O soterrado do cableado, que eu creo que é unha cousa que merece unha cidade histórica que é patrimonio da humanidade, e nese soterrado do cableado ir podendo dar esa dotación de fibra óptica, de gastidade e de outro tipo de servicios que hoxe en día son imprescindibles, non? Por lo tanto, o noso voto vai a ser favorable. Gracias, Rubén. Pois, grazas, alcalde, boa tarde, saudar tamén, como non, o veciño do casco histórico. A nos resulta-nos curioso que se sea o Partido Socialista o que fale do apartheid tecnolóxico na cidade histórica, porque cando o réximen do apartheid dase por rematado alá polo ano 1992, o Partido Socialista xa gobernaba nesta cidade. Como gobernaba cando se aprobou o Plan Especial do Casco Histórico en 1997, que no seu artigo 53, instalacións eléctricas, telefónicas e demais cableados, di literalmente: as instalacións eléctricas, telefónicas e demais instalacións por cable haberán de ser soterradas. As compañías concesionarias non poderán instalar novos postes nin soportes de cableado aéreo, quedando os actualmente existentes fora de ordenación. Toda actuación xeral sobre o edificio, sexa obra nova, de reforma ou rehabilitación, haberá de prever a instalación de contadores, empalmes e caixas no interior dos edificios. Pois ben, antes de seguir, e con este corsé legal, a min gostaríame escoitar o responsable de urbanismo, polo que nada máis nesta quenda. Grazas. Gracias, Valentín. Jorge Duarte. Moitas gracias por recordar o artigo, que non o tiña apuntado, pero iba a falar por aí. Falaba Rubén, e eu creo que neste tema hai medidas a corto e a medio e longo prazo. Hai unha medida a medio e longo prazo que está recollida no Plan Estratégico do Consorcio, con unha dotación orzamentaria para poder levar en ese plan estratégico 2016-2027 dentro dese plan estratégico do consorcio para poder soterrar todos os cableados. E despois hai medidas de corto plazo que creo que son as que nos interesan, porque de nada nos valería ter unhas grandes infraestructuras dentro de uns anos se xa non nos quedan veciños nin empresas na cidade histórica. Esa frase tan repetida de prefiro unha cidade viva con cables que non unha cidade moi bonita sin habitantes, eu creo que é algo que temos que ter sempre presente na cabeza cada vez que tomamos unha decisión. Como acaba de decir María Antón, o artigo 53 do Plan Especial impide o novo tendido de redes por fachadas. Esa foi a interpretación que ata agora sempre se seguiu. Na actualidade estamos traballando nun convenio marco que, mentras non sexa posible ese tendido, ver a posibilidade de cambiar, sustituir un trazado por outro sin que haxa novos tendidos, e sempre e cando non se introduzan novas caixas de acometida ou derivación na fachada, únicamente sustitución de cable existente por cable existente e sin existencia de novas caixas de derivación e acometida en fachada. Eso está falado con dúas empresas, son as dúas únicas que mostraron interés por dar servizo na cidade histórica, en concreto R Movistar, o resto delas prefiren non entrar neste campo máis difícil. O convenio marco o que pretende dar cobertura a unha posición transitoria mentras este o plan especial que está en revisión ou non se acometa a través dese plan de soterramento de cableado
dentro dun planeamento estratégico por parte do consorcio, mentras non haxa calquera desas dúas medidas, ou unha revisión do plan especial ou unha actuación global por parte do consorcio ou dunha administración que permita o soterramento de todos, poder facer a sustitución de cableado existente por un cableado de fibra que permita dar servizo sempre cando coa única condición de non introducir novas caixas dentro das fachadas. Como ben di María Antón, a interpretación do plan especial é bastante clara. Estaríamos buscando un convenio marco temporal que nos permita, ata a revisión do plan especial, facer unha interpretación positiva para que non haxa máis cables, haxa os mismos cables donde hai cables, pero cambiar un cable existente por un cable de fibra. Ese no convenio no que estamos traballando con estas dúas empresas, e ese é o noso objetivo para poder dotar de cobertura de fibra óptica aos veciños e as empresas da cidade histórica. Non é algo fácil xurídicamente, tiñamos bastantes atrancos para poder traballar nesta vía. Na actualidade parece que hai unha perspectiva, unha posibilidade xurídica de poder acometer este convenio marco, este convenio temporal ata que haxa unha desas dúas medidas, ou a revisión do plan especial ou acometer un plan integral de soterramento de cableados. Paco. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, comentar varias cousas. A primeira, o Partido Popular, pois moitas grazas por lembrarme o tema do plan especial. Bueno, baixalo da internet aínda temos capacidade, a pesar das dificultades tecnolóxicas. O que sempre gustaría sería comentar das cousas. Primeiro, é evidente para todos que a tecnoloxía ten mudado moitísimo dende 1992. Eso é evidente, é dicir, as solucións que naquele entón se podían dar eran moi diferentes e moito máis limitadas das que se poden dar hoxe. Tamén, como a vostede lle gusta falar do pasado, pois imos falar do pasado e non teño ningún problema. Home, eu lle preguntaría, vostede foi xerente do consorcio nos 4 anos anteriores, durante 3 anos, despois foi concelleira non electa. Home, eu lle farei unha pregunta, que fixo como xerente para precisamente resolver o soterramento dos cables na cidade histórica? Porque vostede tiña unha responsabilidade. Ben, dito isto, bueno, nos entendemos en ese sentido. A verdade é que comparto a intervención do concelleiro de Espazos Urbanos. Efectivamente, temos que ser realistas. Se fala da reforma do plan especial. Nos sempre defendimos máis que facía falta un plan de xestión, máis que a reforma do plan especial, pero que, con respecto ao plan especial, nos levamos asistido a 4 reunións, unha delas, precisamente, aínda a alcaldía era do Partido Popular, pero xa se tiñan celebrado as eleccións de 2015, e contando esa reunión e as 3 seguintes, pois seguimos no diagnóstico da situación. Polo tanto, as cousas son lentas e hai que dar unha solución o máis rápida e o máis realista posible ás necesidades dos veciños e dos comercios do casco histórico, non? A solución transitoria que acaba de comentar, é dicir, a utilización das fundas para mudar un cableado por outro, efectivamente, é unha solución transitoria que nos entendemos que permite o cumplimento legal do plan especial. É precisamente a proposta que fixeron os veciños e que fixeron os comerciantes, que non é nada novo, é o que eles mesmos veñen dicindo, e temos incluso as dimensións das propias mangueiras e, polo tanto, se poden acadar. É exactamente o mesmo que se está acadando hoxe. É dicir, hoxe se están dando permisos para o cableado do teléfono. Esta é unha solución. Nos o que entendemos é que, efectivamente, non se pode esperar simplemente a ese plan de xestión do casco histórico ou a esa reforma do plan especial. Temos que dar unha solución transitoria con respecto a ese convenio marco que nos parece unha solución aceptada, pero que si gustaríamos coñecer o calendario. É dicir, ten que ser unha solución que se poda aplicar en relativamente un curto espazo de tempo, porque os veciños e os comerciantes están a espera e, dende logo, o casco histórico non pode esperar máis. Moitas grazas. Rubén? Non? María Antón. Grazas, alcalde. Pois nós pensamos que efectivamente este Concello ten unha débeda co casco histórico pola renovación de todas as infraestructuras de servizos, como ben decía antes o voceiro do BNG, e que non se trata só da instalación da fibra óptica, trátase dunha necesidade de acometer o plan de infraestructuras, que tamén nomeou o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, que o señor Reyes coñece porque é membro do Consorcio de Santiago e, polo tanto, xa debería saber cales foron as miñas responsabilidades, as miñas actuacións, porque vostede asistiu aos consellos de administración. Entón, pois,
como decía, ese documento que base que explicaba a realidade das diferentes infraestructuras e as actuacións que poderían realizarse para aspectos como o saneamento, a necesaria separación das augas pluviais de augas grises, o abastecemento de auga, pois a obsolescencia da rede fai que se perda na distribución máis dun 25%, a necesidade de soterrar a rede eléctrica, a rede de telecomunicacións, a instalación de novas redes tecnolóxicamente máis avanzadas, o gas, que tamén someu hoxe aquí. Pero, ademais disto, a cidade histórica necesita dun plan de mobilidade, dun plan de distribución de mercadorías, dun sistema de recollida de lixo, en fin, de moitas cousas que están pendentes e que supostamente están no contido do plan especial que este goberno ten paralizado desde fai máis de 2 anos. Eu sei dos traballos que este grupo estaba realizando e das perspectivas e ideas que se barallaban con respecto a estas cuestións, porén non sabemos nada do que está facendo Compostela Aberta. Agora o concelleiro acaba de decir que efectivamente están traballando nun acordo marco para substituir cableado existente que ten falado con 2 empresas. Está ben que o señor concelleiro non poña datas, non poña un horizonte temporal, porque sabemos das alerxias aos prazos deste goberno e dos incumprimentos sucesivos en distintas actuacións que levan facendo nestes 2 anos. Nos creemos que este tema está suficientemente estudado, pero se o PSDG considera que Compostela Aberta necesita un novo estudo, necesita un empurrón, pois nos non nos imos opoñer. Non nos imos opoñer como concelleiros electos, non nos opoñeríamos como concelleiros electos, quizáis vostedes teñen concelleiros invisibles, e vostede vai camiño de ser posiblemente non electo na seguinte legislatura. Nada máis, moitas grazas. Bueno, eu non é que teña alerxia a poñer os plazos. Eu o que si sei é que alguén durante 4 anos non fixo nada. Aí sí que non hai plazos que poñer nin falar. Durante os últimos 4 anos non houbo nada. A partir de aí non houbo nada. Bueno, solo eso. En un plazo de 4 anos o goberno do PP non fixo nada no tema do cableado. Bueno, a partir de aí ata aí uns meses a interpretación xurídica do Departamento de Licencias veía con dificultad tramitar este convenio marco. Na actualidade estamos vendo que hai informes xurídicos que permitirían un convenio marco deste estilo. A nosa idea é poder ter o convenio marco de aquí a final de ano. Non quere decir que as empresas o vayan a asumir. A min realmente sempre me producía moita dor firmar órdenes de disciplina ordenando retirar cableados que os veciños estaban retirando, pero tamén aí había unha parte de culpabilidade por parte das empresas de non adaptarse especificamente ao que se les decía, porque se les decía cable sí, caixa non, e elas seguían facendo o que lles daba a gana. Por lo tanto, estamos con reunións tanto con R, sobre todo con R, pero tamén con Movistar, para poder fixar unhas pautas de colocación sempre cando quede garantido que non hai novas caixas no exterior, e a través dese convenio marco poder dotalo dunha seguridade xurídica que só nos dará nun futuro a modificación do plan especial ou asumir ese gran reto que sería ese plan director de infraestructuras que require unha gran inversión, e mentras tanto necesitamos que non se marchen nin empresas nin residentes da cidade, e necesitamos poder dar servicio. O noso voto vai ser favorable. Señor secretario, somete a votación a proposición. Esta proposición relativa á instalación de fibra óptica no ámbito da cidade histórica, votos a favor? Por unanimidade enténdese aprobada. Pasaríamos logo no punto 11 e no punto 12 de accións de contas, da aprobación definitiva das modificacións do regulamento orgánico municipal e das resolucións da alcaldía e das concellerías delegadas e acordos de xunta de goberno local que están a disposición dos homes e mulleres desta corporación. E o punto número 13, que é a solicitud do Grupo Municipal do Partido Popular da comparecencia da Concellería de Economía, Facenda e Administración para o vindeiro pleno, que aceptamos, como vimos aceptando todas as solicitudes de comparecencia de todos os concelleiros e concelleiras do Grupo de Goberno, e que queda aceptada. A aceptación enténdese lóxicamente por unanimidade tamén, claro. A aceptación é de parte. Nunca votamos, é aceptación de parte. Supoño que se nos negáramos habría que votarla, non o sei. Pero que comparecer a alguén que nos negamos sería un pouco raro. O regulamento non especifica, evidentemente podía votar en contra, lóxicamente aceptada, e por eso, pero entendo que por unanimidade, lóxicamente, aceptarla. Sí. E pasaríamos logo ao punto 14 de rogos e preguntas, comenzando polos rogos.
que son os tres primeiros do Partido Popular. O primeiro é do Partido Popular sobre a roza nas marxes de varias rúas da zona de Conxo. Señor Dr. Claudio Montiel. O Grupo Municipal do Partido Popular vese na obriga de demandar unha vez máis ao Goberno local unha maior atención nas labores de limpeza nos bordes das beirarrúas para evitar os inconvenientes para o tránsito de persoas, a proliferación de maleza e a pésima imaxe que se proxecta ao longo da cidade. Nesta ocasión, as queixas recibidas pola veciñanza refírense ao perímetro entre a avenida de Ferrol e a rúa do Tormaceira, onde se sitúa o Instituto de Ensino Medio Eduardo Pondal, a rúa Benéfica de Conso e as rúas de Choupana e Volta do Castro. En todos estes lugares, as silvas, ervas e arbustos diversos invaden as beiras rúas, entorpecen a visibilidade de sinais de tráfico e informativas e dificultan o normal discorrer das persoas, tal e como se pode apreciar nunha pequena mostra de imaxes que se acompañan como anexo. Como casos máis salientables podemos citar o gran cartel vertical que en Volta do Castro dá benvida á cidade Patrimonio da Humanidade e algúns sinais de tráfico que se encontran amenazados pola maleza e varios lugares das citadas rúas donde entre a mestra vegetación medran os numerosos exemplares da erva da pampa, cortadeira selloana, que, como é sabido, é unha especie foránea invasora considerada unha das especies exóticas máis prexudiciais das existentes en España. Por este motivo, distintas administracións, entre elas a Xunta de Galicia, están a levar a cabo medidas para o seu control e erradicación. Por mor disto, o Grupo Municipal Popular presenta o seguinte rogo: que por parte do correspondente órgano do Goberno local se ordene unha rápida actuación que mellore as condicións nos citados puntos do ámbito de Conso e que se intensifiquen os traballos tamén noutras zonas da cidade para atallar o estado de abandono que se percibe en moitos barrios e lugares. Moitas gracias. Moitas gracias, Claudio. Rafa. Boa tarde a todos, compañeiros e compañeiras de corporación. Daremos conta do rogo presentado polo Partido Popular. Só facer unha aclaración con respecto ao calendario de rozas e desbroces deste ano. Se fixeron en tempo e forma, deron comezo a finales de maio, remataron en agosto. Tivemos un verán que non foi máis ben verán, sino unha primavera, fixo que se medrara a erva, salvo que vayamos cun ajadaño ou cun fouciño, pois teremos que esperar a que poder facerlle unha segunda actuación para poder deixalo en orden. En todo caso, se hai algúns puntos como estaban sensibles, en eso pois non o discutimos, pero non había tanto que lle déramos, por eso é dicir, temos que tamén ir coordinando un pouquiño ese tema. Agora a previsión é que o remate deste verán, do verán, facer unha segunda pasada a todos os kilómetros de rede viaria que temos, co fin de que nos poida quedar po inverno. Se temos un pouco de sorte, enerxía e tal, pois xa deixamos todo listo hasta primavera. Mais nada. Moitas gracias. O segundo rogo do Partido Popular sobre a limpeza do estanque de Alameda, señor Claudio Montiel. Por mor da miña compañeira Pepa, que non pode falar moito, teño que falar eu dúas veces. O estanque de Alameda é un dos elementos máis definitorios dese verdadeiro pulmón verde da cidade que se enmarca na zona de transición entre a cidade histórica, o ensanche e o campus universitario. Presidido pola figura do mariño militar Castro Méndez Núñez, ese lugar exerce de punto de atracción para residentes e visitantes, en especial dos nenos e nenas que gozan contemplando os cisnes e patos ali existentes e tamén os xogos dos surtidores que lle achegan variedade ao contorno. Desde hai varias semanas, o atractivo do parque está a minguar como consecuencia do aspecto denegrido da auga e as deficiencias no automatismo dos surtidores, especialmente os dous situados máis perto da Iglesia do Pilar, quizáis afectados pola propia suciedade do medio que apenas impulsan e levan auga como noutrora. Non axuda a imaxe tampouco o aspecto descuidado do contorno, onde sería convinte a poda de algunhas plantas e arbustos que molestan o tránsito das persoas polo paseo máis próximo á avenida de Xoán Carlos I. Ante esta situación que se pode apreciar no reportaxe fotográfico anexo, presentamos o seguinte rogo: que por parte do correspondente órgano de goberno municipal se dean as instruccións precisas para limpar o estanque da Alameda coas revisións do funcionamento dos seus automatismos e a renovación periódica da súa auga, que evita a degradación que presenta na actualidade, así como a poda daqueles elementos vegetais que invaden o paseo que linda coa avenida Xoán Carlos I. Moitas gracias. Xanduro.
Ben, sobre os surtidores estaban a espera do envío dun relé que estropeara, ese relé xa quedou instalado e a auga do estanque cámbiase periódicamente. De feito, cambiouse en xuño, volveuse a cambiar a principios de setembro. E sobre o resto, discrepo sobre o descuidado aspecto. Como parque singular que é, a Alameda ten unha atención especial. Entón, no relativo aos surtidores está solucionado, a auga do estanque tamén se está cambiando cando debe e eu fun hai 2 días para comprobar todo o que dicían na súa e eu vexo nun estado moi aceptable. O seguinte rogo é do Partido Popular sobre a señalización de lugares de interese para visitantes. Maite. Hola, boa tarde. Lograr unha boa información sobre os bens e servizos que ofrece unha cidade debe ser un objetivo prioritario de un goberno municipal. Esa información faise, se cabe, máis importante cando nunha mesma cidade converxen a capitalidade do país, coas súas institucións vinculadas, unha centenaria institución universitaria e, sobre todo, un centro mundial de peregrinación que convocan a xentes de moi diversa procedencia para os que a información de servizos básicos é unha demanda fundamental. A pesar desa condición de singular polo de atracción, Santiago de Compostela amosa un claro déficit informativo de servizos elementais para os visitantes. Un caso paradigmático son as indicacións do Centro Internacional de Acollida a Peregrinos que, a pesar de terse incorporado en algúns puntos da cidade histórica, non cumpren exaitadamente a súa función de encamiñar con precisión aos interesados que, con frecuencia, mesmo chegan a entrar nas dependencias da propia Concellería de Tráfico. Outra deficiencia refírese ás inexistentes indicacións para conducir a outros lugares de interese, como poden ser as estacións de ferrocarril ou de autobuses. Trátase dunha eiva que expresa moitas das persoas que nos visitan, mesmo a través dos medios informativos, e que se fai potente dun simple percorrido tanto nos lugares máis concorridos da zona histórica como do ensanche. Desde o noso grupo xa nos temos interesado por esta cuestión en iniciativas anteriores, poniendo de relevo a necesidade de adecuar e mellorar esta sinalización. Pero a resposta do Goberno non resultou efectiva e ni siquiera se repuso a sinal deteriorado e finalmente retirado na esquina do Franco coa travesa de Fonseca, onde, por certo, aínda permanecen hai meses uns perigosos parafusos, supoñemos que a espera de recibir algún día o referido sinal. Para tratar de mellorar esta información básica, o Grupo Popular presenta o seguinte rogo: que por parte do correspondente órgano de Concello se melloren e amplíen os elementos informativos nos puntos que se consideren máis transitados da cidade, indicando os principais destinos que poidan demandar os visitantes e prestando especial atención, cando menos, ao Centro Internacional de Acollida de Peregrinos e as estacións de tren e de autobuses. Moitas gracias. Moitas gracias, Maite. Marta. Boa tarde de novo. Compartimos coa representante do Partido Popular a importancia da sinalización turística na cidade e insistimos novamente como noutros asuntos que é unha mágoa que durante os 4 anos da legislatura do Partido Popular non se fixera ninguna actuación relevante neste respecto. En realidade, a sinalización turística parece que tampouco foi unha prioridade para os correspondentes gobernos municipais. O proxecto inicial de sinalización se levou a cabo en 2003 dentro do Plan de Excelencia Turística e este proxecto tivo revisións puntuais. Unha foi en 2008 na que se abordou a sinalización do Camiño de Santiago e outra que fixo o actual goberno municipal en 2016 na que se corrixiron deficiencias na sinalización motivadas por traslados e cambios de ubicación, incluído o cambio de ubicación tamén da oficina de acollida ao peregrino. Actualmente temos un grupo de traballo composto por persoal técnico municipal, por persoal de Incolsa e do Consorcio que está facendo unha diagnose precisa das deficiencias existentes na sinaléctica que sirva de base para levar a cabo un plan de sinalización ambicioso, válido para os vindeiros anos, especialmente con miras tamén no ano santo. Grazas. Rogo do BNG para procurar solucións para a prioridade das bicicletas e motos nos semáforos. Rubén. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Desde o Bloque Nacionalista Galego, pois sempre apoiamos e sempre apoiaremos todas aquelas medidas que fomenten o uso da bicicleta en Santiago, non? Tanto aparcadoiros específicos, como carrís bicis, como ciclopasos, como rutas seguras, como acabamos de aprobar o comezo do pleno nunha declaración institucional, como sistemas de préstamos, que por certo seguimos sin el, ou calquera outra medida, non? Porén, creemos que a última medida referida á posición avanzada
non está todo ben executada que nos entendemos que se debera. Na presentación da mesma, nas comunicacións oficiais do Concello, facíase referenza á plataforma avanzada para bicicletas, espazo exclusivo dos ciclistas, zona reservada para ciclistas, zona exclusiva para ciclistas, e o pictograma pintado no chan tamén fai referencia ao mesmo. Para o BNG, o tema das posicións adiantadas, pensadas polo menos fundamentalmente para motos e menoscabo do seu uso por parte de ciclistas, no caso de que o Concello teña contrastada a súa seguridade, é un tema no que levamos insistindo moito tempo. En concreto, en novembro de 2015 realizábamos unha proposición que se aprobaba por unanimidade neste pleno con diferentes medidas dirixidas a mellorar a seguridade viaria para motoristas, e unha delas fundamental era esta. En febreiro de 2017, no apoio aos orzamentos municipais do presente ano, un dos compromisos que tamén se incluía en materia de seguridade vial era precisamente isto. Por qué? Porque a posición avanzada ten tres virtualidades. En primeiro lugar, a de achicar espazos na cola de espera dos vehículos de 4 rodas, e iso que fai é axilizar o tránsito, cousa que é boa para todo o mundo. En segundo lugar, porque hai unha relación masa-potencia que fai que unha motocicleta ou un ciclomotor arranque moito máis rápido, con maior axilidade que un vehículo de 4 rodas, e, por lo tanto, volve a facilitar a mobilidade. E, en terceiro lugar, porque fai que as persoas motoristas sexan moito máis visíveis e, por lo tanto, evita accidentes. Isto tense testado correctamente en cidades como Madrid xa desde maio de 2008, ou en Barcelona desde setembro de 2009, ou, sin ir tan lonxe, a nivel galego, a cidade que máis referencial nese ámbito que pode ser a cidade de Vigo. Nos o que solicitamos é que se clarifique se o uso é misto, non é misto, e se é misto, que polo menos que os pictogramas se modifiquen e que a comunicación do Concello sexa máis clara ao respecto. E, en segundo lugar, o que solicitamos é que por parte do Concello se traballe para buscar novos puntos onde realmente isto pode ter maior utilidade, porque, por exemplo, en Virxe da Cerca todo pode estar ben, pero que non hai sitio físicamente para poder aproveitar iso. Entón, hai outros puntos da cidade, e remato con isto, como pode ser San Caetano, Avenida de Lugo, Romero Donallo, que con independencia de quen sexa a titularidade a calzada, tería moito maior interese e maior utilidade. Gracias, Rubén. Jorge. Bueno, as plataformas avanzadas que se pintaron están destinadas a bicicleta, é un proxecto piloto que nace como unha proposta para mellorar o calmado de tráfico, e que en principio nace con esa proposta de estar reservada para os vehículos que non teñen consumo enerxético, para mellorar a seguridade das bicicletas. É certo que hai un ámbito onde sería importante que en certas avenidas, rúas con varios carriles, que é onde máis se fai necesario ese carril avanzado para poder o ciclista que está en posición avanzada optar por calquera das tres direccións sin ter o risco de que un coche quera virar á dereita e leve por diante o ciclista. Nace das propostas do Plan de Mobilidade como unha desas medidas que aportan unha preferencia aos vehículos que non consumen, que así como está establecido en outras cidades. O que si teremos que valorar é si sería permitido en algún punto para motocicletas. Na actualidade, o obxectivo é priorizar os vehículos que non teñen consumo enerxético e aportar seguridade para as bicicletas. O que hai por ahora é un proxecto piloto, e a intención sería estendelo ao resto da cidade, pero primeiro temos que avaliar o funcionamento actual e ver se esa extensión ao resto da cidade tamén podería levar implícito a extensión a outro tipo de vehículos de dúas rodas. Tal e como está planteado na actualidade, é un elemento que aporta a seguridade das bicicletas e está pensado para as bicicletas porque non teñen un consumo enerxético, e ese é o motivo fundamental. Falamos que non se pode, pero son un matiz. Eu o que lle recomendaría ao concelleiro que estude con técnicos que a propia policía local o da seguridade, porque eu creo que é unha medida tremendamente insegura. Vale. Seguiríamos logo ca seguinte rogo, que é o do BNG para o arranxo dos camiños do acceso á ruta do Sar en Conxo. Goretti.
Ben, o certo é que a Ruta do Sar ten un amplo tramo que está en moi bo estado. Eu fago con bastante frecuencia, ainda que menos da que debera, a ruta entre o multiusos e o túnel justamente de Conxo. E o certo é que chegas ao túnel de Conxo, e sobre todo en determinadas épocas do ano e con xa es que noite pronto, pois mete medo aquilo, non? Normalmente pois tendemos a dar volta. Ese é un túnel onde hai que poñer iluminación, hai que conseguir que se vai a facer pois toda a Ruta do Sar, pois que a xente non dé a volta aí, que eu vexo que é moita, bastante cantidade a que aí colle e dá a volta. A parte disso, pois hai uns camiños en bastante mal estado, houve queixas reiteradas que chegaron ao noso grupo por parte da veciñanza, así que solicitamos, xa que hai esa subvención para financiar pois todo ese acondicionamento, que se faga canto antes e tamén que se faga a iluminación correcta do túnel. Xan? Non. Marta? Sí, a ver, o proxecto de senda do río Sar ao seu paso por Conxo vai a contar con 6 entradas, Goretti, Rúa Ponte Pereda, Rúa de Súas Rivas, Rúa Nogueira, Rúa Fervenza, Rúa Torrente, Aina Rocha e Rúa Poza Real de Abaixo. Por outra banda, no acondicionamento do acceso por Ponte Pereda e especificamente onde indicabas ti, no paso do túnel, está previsto a renovación da iluminación por unha nova cun sistema de LED de encendido automático con detectores de presenza. En todas as entradas e saídas da senda, por outra banda, se manterán os parámetros estipulados de accesibilidade para persoas con mobilidade reducida. E o período estimado para que podamos rematar este importante proxecto, pois entendemos, agardamos que vai a poder estar feito a finais de febreiro. Grazas. Eu creo que a da Ponte incluso están remanentes incluído, non? Marta, aprobouse nos remanentes que debatimos en pleno a actuación de iluminación na Ponte. O proxecto de actuación en concreto da Ponte, sobre a Ponte. De túnel. Bueno, se non falamos da nai nin do pai, pero incluíuse en remanentes. De todas maneiras, cando inauguremos, levamos Agustín. Lo digo de broma. Digo de broma. A ver, rogo do PSOE sobre o inmoble en estado ruinoso na avenida de Antonio Fraguas. Hola, boa tarde a todos e a todas. Dende hai moitos meses, todos os milleiros de persoas que deciden acceder á nosa cidade pola zona sur, concretamente pois a través da avenida de Antonio Fraguas hacia a rotonda de Galuresa, observan como a porta de benvida un inmoble en ruínas e a piques de caer, cheo de pintadas que sen dúbida non mostran a mellor imaxe de entrada a ninguna cidade menos a capital de Galicia. Na imaxe que achegamos con este rogo podes apreciar o mal estado e a perigosidade na que xa topa o mencionado inmoble, e a vista de que pasan os meses e non se proceda a demolición ou a decentamento do mesmo, é polo que solicitamos e presentamos este rogo ao pleno, non? Que o Goberno Municipal, co xeito de velar pola boa imaxe da nosa cidade, así como por a seguridade de todos nós, se interese por este expediente urbanístico e require o propietario do inmoble a solucionar a mellor brevidade posible o estado ruinoso do mesmo. O rogo foi aceptado. Estos días ábrese expediente de disciplina porque era o resto dunha nave que estaba incluído nun proxecto de urbanización en Cornes, quedou este resto, hai un derrumbe, se abre expediente de disciplina a partir do rogo, por lo tanto podemos decir que está cumplido o rogo. Haberá que seguir e tramitar o expediente de disciplina hasta o final. Pasaríamos ás preguntas. E as 4 primeiras son do Partido Popular. A primeira é sobre as previsións do Goberno respecto da actividade da nave 5 a Praza de Abastos. Alejandro. Gracias, alcalde. Buenas tardes, concelleiras, concelleiros, señora Morales. La verdad, menudo marrón le endilgaron con lo de la nave 5. Decía públicamente la señora Lois en mayo del 2016 lo siguiente, abro comillas, es literal: o consumo de produtos non se poderá realizar na propia plaza. Y lo reafirmaba públicamente el alcalde en mayo de 2017, abro comillas, es literal: a nave 5 non entra en competencia co sector hostaleiro, os produtos son para consumir no exterior da praza, cierro comillas. Lo cierto es que esta enmienda ya ha ido varias veces a la nave 5 a comer el pulpo, muy rico por cierto, quizás le faltaba un poquito de aceite, pero muy rico, y no solamente hay pulpo, hay 6 puestos más también con productos y con una oferta muy sugerente, ¿no? Como es natural, la mayoría de los puestos ofrecen sus productos para el consumo en la propia nave, de tal manera que una vez más asistimos a esa enorme distancia que la izquierda establece entre su relato y la realidad.
Según su ciego relato, no se puede consumir en la nave 5 y ello provocó además que muchos emprendedores pues desistieran de licitar o en algún caso desistieran de seguir adelante con la adjudicación. Decía que según su ciego relato no se puede consumir en la nave 5, pero según la más viva realidad, los emprendedores y los consumidores aprueban el modelo propuesto en su día por el Partido Popular y por eso hay una demanda y hay una oferta del consumo en ese espacio. Pero ustedes insisten en el relato de que no se puede consumir en la nave 5. Y ello sitúa, señora Morales, a los actuales emprendedores pues en una situación de inseguridad jurídica. Y ello hace que le preguntemos si tienen ustedes pensado poner trabas o restringir esa natural actividad de los emprendedores y qué criterio piensan seguir pues a la hora de licitar los puestos que todavía no fueron adjudicados. Nada más grave. Gracias. Noa. Bueno, moi boa tarde, casi noite. Bueno, respecto á primeira parte da súa pregunta, o Goberno municipal contempla que se cumpra a normativa existente que regula o servicio que poden prestar os concesionarios dos seus espacios na Praza de Abastos en particular os concesionarios da nave 5. E dentro do Concello se fixeron ao longo do verán diferentes visitas á nave 5 para comprobar que o uso que algún destes concesionarios estaban facendo dos seus espacios e comprobouse que non se estaba cumplindo efectivamente a normativa por parte destos concesionarios e por este motivo na primeira quincena de setembro no Concello se mandaron diferentes requerimentos lembrándolle a obrigatoriedade de cumprir coa normativa do mercado da Praza de Abastos. Confiamos que nas seguintes semanas se cumpra a normativa tal e como está establecida. No caso de que non sea así, pois nas vindeiras semanas tenemos que abrir expedientes sancionadores a aqueles que non as cumpran. Respecto á segunda parte da súa pregunta, o criterio que imos seguir para adxudicar os postos que aínda están vacantes na nave 5 pois era o mesmo que aplicamos para os anteriores. Por unha banda, porque pensamos que estes criterios definen un modelo sostible para a Praza de Abastos na que poden convivir a cidadanía local e as persoas que nos visitan respetando a esencia do mercado, que é un lugar de compra e de venda de produto fresco de calidade, non é un espacio turístico e gastronómico. E por outra banda, porque deste modo garantimos tamén a igualdade de condicións entre os postos que quedan por conceder e os concedidos. Moitas gracias. A seguinte pregunta do Partido Popular sobre a adhesión do Concello ao Programa de Vivendas Baleares da Xunta de Galicia. Bueno, en el pleno de mayo del año pasado se aprobó una iniciativa de nuestro grupo para que el Concello se adhiriera al programa de viviendas vacías de la Xunta de Galicia, previsto en el convenio con la FEGAM. El 5 de septiembre se firmó el convenio de adhesión. Por este convenio, la Xunta de Galicia se hace cargo para las viviendas alquiladas al amparo de este programa de un seguro multirriesgo y un seguro de impagos, cláusula 3. Y además, las viviendas acogidas al programa pueden concurrir a convocatorias de ayudas para realizar las obras necesarias para ponerlas en las correctas condiciones. De hecho, este año, en el año 2017, se publicó el 29 de mayo la convocatoria de ayudas y las ayudas pueden llegar para pisos hasta 4.000 euros. Para poder acceder a estas ayudas y para que funcione el programa es necesario que el Ayuntamiento abra dos registros. Un registro de viviendas vacías que se quieran acoger al programa, cláusula 4.1, y otro de personas solicitantes que quieran alquilar una vivienda, cláusula 4.2. Ambos procedimientos para incorporar viviendas y para incorporar arrendatarios deben ser aprobados por la Comisión de Seguimiento del Convenio. Bueno, el año anterior, ya en sendas ruedas de prensa, en el año 2016, el consejero había hablado de que iba a haber un programa de vivienda municipal aparte o más allá del de la Xunta. El caso es que este año, el 1 de agosto, se ha publicado en el BOP una convocatoria del Concello abierta entre el 2 de agosto y el 15 de septiembre para crear la bolsa municipal de viviendas. Yo leí un poquito las bases y vi que pretenden, o entendí que pretenden, que eso cubra la parte del convenio de la Xunta y también otros programas. Lo que me parece curioso es que en esa convocatoria no se da información de las ventajas que tiene adherirse al programa, por ejemplo, de estos seguros. No sé si ha habido muchas viviendas que se han apuntado, pero es claro, si uno no sabe las ventajas que tiene cuando se apunta a una bolsa, pues esto. Por otra parte, en cambio, no tenemos ninguna noticia, o yo no la he encontrado, de que se abriera un procedimiento para adjudicatarios de alquiler. Si no se abren estos procedimientos, no se puede concurrir a las ayudas.
y llevamos ya todo el año perdiendo, que nuestros vecinos están perdiendo la posibilidad de acceder a estas ayudas. Y lo que es más importante, no estamos poniendo en marcha el plan de vivienda, que es muy necesario para la gente. Entonces, nuestra pregunta es, ¿cuáles son las razones por las que todavía no se ha puesto en marcha y qué previsiones tenemos para que esté operativo? Jorge. A mí cada vez que escoito falar do plan de vivenda baleira da Xunta entrabe con unha preocupación dun programa da Xunta que gasta máis cartos en publicidade que en cartos destinados realmente para fomentar e pagar os seguros. Hai máis cartos destinados en publicidade porque saben canto se leva, que é o que aporta ahora mismo na actualidade o programa de vivenda baleira da Xunta para un propietario de unha vivenda que non pode superar un precio de aluguer de 400 euros, o cal exclúe a gran maioría das vivendas de Santiago de Compostela en aluguer. O que recibe é un beneficio con 2 seguros de incobro e de danos e de recobro de 250 euros. É a valoración de mercado do seguro que aporta a Xunta. Por lo tanto, falamos moito, sale na publicidade continuamente en todos os medios de comunicación, cando a aportación para os propietarios é moi pouco. E é tan pouco que na actualidade no registro de vivendas da Xunta, de vivendas baleiras para o lugar, non chegan as 50 vivendas para toda Galicia. E ademais voulle dar unha información que eu creo que a veces hai que tela toda, porque o xoves pasado, día 14 de xuño, este goberno municipal asinou ese contrato ca Xunta dentro da comisión de seguimento. Asinou porque nós entendemos que se queremos facer unha política de vivenda temos que poñer uns límites que sexan objetivos. E nós, no estudio que fixemos, había cerca de 3.000 vivendas baleiras na cidade, e estamos intentando asumir non únicamente aquelas que teñen un ingreso un límite de renta de 400 euros para arrendadores que tamén teñen o seu límite en 1.000 euros, 2,5 veces o IPREN, que son exactamente 1.242 euros. Nós, no noso programa, estamos abrindo para vivendas que podan chegar a 600 euros de alquiler. Por qué? Porque queremos asumir moitas desas vivendas que hai no casco histórico que ahora están sendo refuxio de aluguer ilegal de turistas. Queremos que se podan incorporar a un mercado de aluguer que poda ser vivenda habitual. Por lo tanto, aumentamos esa cobertura. E además de aumentar esa cobertura, tamén ofrecemos axudas de aproximadamente 1.000 euros para poder acometer obras, e tamén imos a facer unha compensación económica estimada do 50%. Se desde a Xunta, en vez de facer tanta publicidade, se declarara o carácter social da vivenda, poderíamos tomar outras medidas, como por exemplo financiar o 50%, bonificar o IBI realmente, ou poderíamos incrementar con recargos, pero non está desde a Xunta tomada esa decisión de cal é o carácter social da vivenda para que desde os gobernos municipais podamos tomar medidas de fomento do aluguer. Sin embargo, este goberno sí supera ampliamente o programa da Xunta, porque entendemos que un programa da Xunta que limita a renta do arrendatario a 1.200 euros e que limita o prezo máximo a 400 euros está excluindo un gran mercado de vivenda baleira que necesita ser posta en aluguer, e aí é onde queremos traballar, en que a vivenda cumpla co seu objetivo, alosar familias, e non que sexa un produto especulativo ou que se destine a alquiler turístico de unha forma ilegal. Pregunta do oral do Partido Popular sobre a posta en servicio do Centro Cívico do Romaño. María Antón. Sí, grazas de novo. Pois esta debe ser a quinta vez que neste pleno se debate, se pregunta, se fala sobre o Centro Sociocultural do Romaño e a súa situación. E se facemos un relatorio breve do que se dixo neste pleno ou en declaracións ao respecto do centro, pois temos tres cousiñas. No pleno de maio de 2016, o señor Duarte comentaba a intención de que o edificio poida estar a disposición do Departamento de Cultura a partir do 1 de setembro de 2016. En rolda de prensa, o 23 de decembro de 2016, o alcalde aseguraba que estaba convencido de que o novo centro abriría as súas portas antes da primavera, enténdese de primavera do 17, xa que era preciso ter xustificados os gastos desta infraestructura financiada con fondos europeos antes do mes de marzo.
No pleno do 27 de abril de 2017, en vistas de que na primavera non estaba aberto, a señora Fernández aseguraba que o 23 de febreiro fora recibida a obra e que se lle ia abrir un expediente a empresa por incumprimento dos prazos e comentaba que a apertura do centro estaba condicionada por traslado dos recursos en seres do centro actual que remataba o seu alugueiro no mes de xuño, traslado do mobiliario obxeto do contrato que estaba depositado en San Lázaro e no centro Xove de Almáciga, a contratación de suministros básicos como a auga ou a enerxía eléctrica e a resolución do expediente de licitación do Servizo de Dinamización e Mediación Sociocultural na rede de centros cívicos, segundo a súa nomenclatura. A señora Fernández subliñaba que este edificio sería un referente para toda a zona noroeste do noso concello, asumindo novas e máis actividades culturais. O certo é que a día de hoxe o centro segue pechado e a veciñanza de Vistalegre e Romaño non teñen un centro sociocultural nin novo nin vello. Por iso volvemos a preguntar neste pleno pola situación do centro. Nada máis, moitas gracias. Gracias, María Antón. Concha. Bueno, moi boa tarde. Actualizolle a información que efectivamente lle din no pleno de abril. Mira, actualmente a día de hoxe as acometidas e suministros básicos como enerxía, auga ou telefonía estarán listos a fin deste mes. O mobiliario está no centro, está colocado as aulas acondicionadas, o sea que estaría listo para abrir en 2 semanas. Ahora ben, a posta en funcionamento do centro depende do contrato de dinamización de centros cívicos que, como ben sabe, aínda non está axudicado. A axudicación retrasouse por 2 motivos. O primeiro conoce un recurso interposto contra o prego pola actual axudicataria e que resolveuse favorablemente para o Concello, e o segundo porque vostedes mesmos na mesa de contratación paralizaron a proposta de asesoramento técnico para a valoración das propostas recibidas que fixo o funcionario municipal responsable do expediente e que por non poder atendelo por motivos diversos, entre eles de saúde. A previsión é que o centro entre en funcionamento en canto se resolve ese contrato e se dote de persoal e programación suficiente. As veciñas e veciños da Asociación de Pontepedriña de Arriba e San Xoán da Fora son coñecedores desta situación. Vostede será convidada cando este centro se abra, que esperamos que sea a maior brevidade posible. Como ainda me queda tempo, vou aproveitar para falar de prazos e incumplimentos e recordarlle que desde 2013 está entregado e pechado o CEGADI, que é unha infraestructura fundamental nesta cidade para centos de familias sobre prazos e incumplimentos, vale? Pechado é que centos de familias de Compostela e comarca están esperando que se abra porque é necesario para garantir os seus dereitos e servizos para os seus fillos e fillas. E tamén lle recordo que o 26 de setembro remata o prazo que comprometeu o goberno do Partido Popular para acoller a 17.337 persoas refuxiadas. Solo se acolleron 1.980 e faltan 5 días. Entonces, creo que non que podería exixir o mismo rigor e exixencia co seu propio partido. A seguinte, a pregunta... de unha cuestión de orde, fixo non hai cuestión de orde. Quero decir, non hai cuestión de orden porque independentemente de que contestou a pregunta e logo contextualizou, isto fano vostedes tamén cando preguntan e non se asustan o tema. Non, pero é que non é relativo a iso, non. É relativo a que fai mención ao que aconteceu nunha mesa de contratación na que estábamos o señor Muiños e eu e falta, a verdade. Isto non se pode consentir. Era unha mesa de contratación formada por... Pero é mentira. Pero quero decir, alcalde, é mentira. Eso non é unha cuestión de orden que é unha cuestión de mentira. Non pode mentir. Traeremos a máquina de la verdade e montaremos o streaming un programa en directo. Estaba presente o señor Muiños, estaba presente o señor Dios. Paralizamos a mesa de contratación. Diga, paralizamos, conteste a pregunta. Vostede acaba de afirmar. María, isto non é así. Extremadamente que minta. Pero mire, é que non está levando vostede a sesión. Vale, pero xa fixo costar o seu malestar e a súa opinión. Por favor, que falta a verdade. Bueno, que coste en acta que a señora María di que falta a verdade. E dito isto, non é que vostede quen leva a sesión, nin que ten que interpelar a conselleira. Grazas. Gracias. A seguinte pregunta, que vamos ben, todos tranquilos, pregunta oral do Partido Popular sobre a execución orzamentaria do primeiro e segundo trimestre de 2017. Manuel. Sí, é unha pregunta moi sinxela e moi concreta, entón gustaríame que a resposta fora tamén moi concreta.
Neste caso... Por favor, silencio a pregunta de Manuel. Veña, Manuel, vai, pregunta, por favor. Neste caso, pois, observamos que na página web non se colgou o que é o grado de execución deste primeiro trimestre do 2017 nin o segundo, cando xa vai chegar o tema do terceiro trimestre. Insultos non, Que diso? Home, insultos non. Bueno, xa está. Vamos a manter a calma, insultos, por favor, non, Xa está ben, A ver, Manuel, disculpa. No, insultos non. Insultos non. Acabo de escoitar, insultos non. Insultos non. É dicir, no debate podemos entrar en críticas. Insultos directos e persoais, non. Insultos persoais, non. E, a ver, si se avala aquí insultos, xa nos empezamos a insultar e logo no seguinte nos pegamos en barra libre. Non sei, a ver, insultos, non. Veña. Manuel, por favor, a pregunta. Podes volver a empezar? Si, non, digo que é unha pregunta moi concreta e pregaría que a resposta fora tamén concreta e se ciñera o que se está a preguntar. Observamos como, si ben, nun primeiro momento sí que se colgaba os grados de execución trimestral, neste ano 2017 non está colgado nin o primeiro nin o segundo trimestre. Entón, a nosa pregunta é cal é o grado de execución global do orzamento do Concello de Santiago no primeiro trimestre de 2017 e no segundo trimestre de 2017 e cando se vai colgar esa información na página web. E logo tamén pregaría que se colgara a conta xeral do 2016, porque non está colgada, está colgado solo a liquidación, pero non está colgada a conta xeral, a pesar de que está en período de información. María. Sí, o circuito habitual para colgar as cousas, para publicar as cousas na página web é despois de que se dé a conta aos grupos municipales, ven a través da Xunta de Goberno, ven a través do Pleno. En concreto, por responder concretamente, a execución trimestral do segundo trimestre, do primeiro e segundo trimestre conxunto, foi indicada que se enviara a súa dación de contas á Xunta de Goberno e a súa posterior dación de contas en comisión en Pleno. Efectuouse un informe da intervención municipal o 28 de xullo debido pois a un malentendido no período de vacacións en servizos económicos non foi enviado esta dación de contas á Xunta de Goberno. Probablemente mañán, se non é mañán, o próximo venres darase conta na Xunta de Goberno e despois, por suposto, trasladarase aos grupos da oposición. Para contestar sobre a data da execución do orzamento, os datos que temos o do segundo trimestre, xa que o primeiro trimestre ao estar o Departamento de Intervención nunha situación moi complexa coa interventora municipal nunha baixa médica de longa duración, pois non se tramitaron os datos. A data de execución do 30 de xuño do orzamento global do orzamento é de 34,27% en gastos e dun 24,09% en ingresos. Mais, repito, nos próximos días, se non é mañán, o próximo venres, na Xunta de Goberno se dará conta e despois pois se publicará na web de transparencia. Gracias, María. O seguinte é unha pregunta do BNG sobre a Oficina de Rehabilitación. Sí, grazas, señor alcalde. Para o Bloque Nacionalista Galego, nunha cidade como Santiago, pois debe ser unha absoluta prioridade das políticas de rehabilitación, non? En primeiro lugar, por algo que falamos antes a respecto da fibra óptica, non? Por lo que ten que ver ca mellora da calidade de vida da veciñanza, tanto no referido á vivenda como tamén no referido a espazos públicos. En segundo lugar, porque é a nosa obriga colectiva facelo nunha cidade que é patrimonio da humanidade. E en terceiro lugar, porque a rehabilitación pois tamén é un elemento de reactivación económica e de creación de emprego pois nun dos sectores pois máis castigados pola crise, non? Nese sentido, en maio do ano pasado trouxemos a este pleno a nosa preocupación polo desmantelamento da Oficina de Rehabilitación Técnica de Santiago, non? Despois de 30 anos de traballo ininterrompido, non? Despedíanse a 4 das 5 persoas que integraban o departamento, pois argumentando que se rematara pois o programa polo que estaban contratados, a pesar de que non era a primeira vez que acontecía iso e sempre se atopara unha solución para manter en funcionamento ese servicio, non? Facíase ademais cando a oficina pois estaba a pleno rendemento, non? Tanto no trámite de axudas estaba o prazo aberto e non habendo outro servicio especializado que asumira esa función e esa carga de traballo, non? O resultado práctico é que hoxe existe unha xefatura de servicio
pero que non existe servizo. Ademais, a comezos de verán, coñecíamos que unha sentenza judicial condenaba o Concello a lle pagar os traballadores despedidos que demandaran desde 30 de maio de 2016 e a reincorporar a 2 auxiliares administrativos e un arquitecto creando as súas plazas. Nese sentido, o que nos gustaría coñecer un pouco cal é a folla de ruta, a previsión do Goberno Municipal a respecto deste servicio e, sobre todo, nos entendemos que sería moi importante recuperar o pulso que tivo tamén Santiago en todo o que ten que ver con políticas de rehabilitación, xa digo, non só de vivenda, sino tamén de espazos singulares públicos onde nos últimos anos temos baixado bastante. E nese sentido, creemos que tanto como comentábamos na anterior intervención, o Consorcio de Santiago como Concello, como a oportunidade que ten esta cidade o acoller un centro internacional en materia de rehabilitación no Romaño, todo iso debería servir para que as políticas de rehabilitación sexan unha prioridade das políticas públicas do Concello e, en concreto, para que sexa co formato que veu tendo ata agora da Oficina Técnica de Rehabilitación ou con outro formato, haxa os medios materiais e humanos para atender isto como se debera. Moitas gracias, Rubén. María. Bueno, boa tarde a todos de novo. En relación á pregunta se foi oportuno ou non despedir ao persoal, creo que compre responder que foi acorde á legislación vixente, aos informes dos responsables técnicos e ao sistema de acceso á función pública. E non sei se o Bloque Nacionalista Galego tivo oportunidade de ter acceso ás sentenzas. Penso que non, porque se tivera acceso ás sentenzas creo que non faría esta pregunta ou polo menos non faría as declaracións sobre eses contratos prorrogados e esas solucións que se atoparon en anos anteriores. Non, as sentenzas non valoran a forma de despido en ningún momento, non valoran se foi improcedente. O que sí que valoran é a forma na que estiveron contratadas estas persoas durante máis de 8 anos. O que sí que valora son todas esas prórrogas, entre aspas, que se realizaron dos seus contratos considerándoas irregulares. Sempre se atopou forma de prorrogar, di o voceiro do Bloque Nacionalista. Sí, de prorrogar, pero de forma irregular. Isto é o que indican as sentenzas e iso é o que estamos indemnizando. Se me deixas rematar, Rubén, o que se condena é que se prorroguen os contratos, entre outras cousas. Ademais de condenar tamén a actitude do Concello durante anos de ter a xente traballando como se foran funcionarios públicos sen aprobar unha oposición. Vou ler 3 apartados concretos de 3 sentenzas diferentes, porque, para que quede claro que non é a miña opinión. 2 minutos, 2 minutos. Una vez que se ha demostrado que las funciones desempeñadas por el recurrente eran permanentes y no exclusivamente propias del programa en el que fue nombrado, no cabe otra conclusión que la de reintegrar al demandante, siendo el Concello quien ha generado dicha anomalía con el encadenamiento de nombramientos, estos que parece ser que o Blenega quería que continuáramos, y asignación de tales atribuciones permanentes. Segundo apartado de otra sentencia. En cuanto a la nota de temporalidad, estos programas deben tener una temporalidad predefinida, como ya advertía la Comisión para el Estudio y Preparación del EBEP. Estos programas deben tener una duración determinada a priori y que debe quedar prohibido el nombramiento de interinos para programas que se prorroguen o que se reiteren otros inmediatamente anteriores de similar contenido. Tercera sentencia. El incumplimiento por el Concello de Santiago de la normativa de aplicación, en primer lugar, en el carácter de funciones desarrolladas por el funcionario interino, que lo fueron de carácter permanente, y en el segundo lugar, en la nota de la temporalidad del programa, al amparo del cual se prolongó una situación irregular durante más de 8 años. Esto es lo que sentencian as sentenzas o que nos chega dos xulgados, non tanto o despido, así que acaba dando a razón aos propios informes técnicos de persoal que decían que non tiña lugar unha prórroga, que todas as prórrogas que se fixeran anteriormente que non eran correctas. A pregunta de se foi oportuno ou non o despido, o que queda claro é que nestas sentencias é que non foi oportuno as súas prórrogas, polo menos non foron correctas e legais. O Departamento da Oficina de Rehabilitación agora mesmo non ten un xefe de servizos en traballadores, conta con máis traballadores, conta con un arquitecto, un administrativo e un economista a tempo parcial con outros programas.
pode dar máis detalles o concelleiro noutra intervención, pero, bueno, desenvolve os seus traballos con normalidade como nos outros anos. Rematei. Vale. Sí, pero... Hai outra pregunta do BNG sobre o espazo banquete de Conxo. Ben, se hai un espazo simbólico que precise dun arranxo non inmediato nesta cidade, o lugar onde se celebrou o banquete de Conxo, cuxa importancia cultural e histórica non é necesario lembrar aquí, porque xa veu a pleno en diferentes ocasións, non? Hai que, pois, recuperar a carballeira, facer todo o que se xa condicionamento da contorna, e hai que ter ese lugar en debidas condicións para goce, pois, de composteláns, de compostelás, e tamén de toda a xente que queira coñecelo e coñecer a súa historia. Este foi un tema que se trouxo xa ao pleno en diferentes ocasións, 5 veces se as contas non nos saíron mal, 3 veces a iniciativa do BNG, onde se aprobou por unanimidade, foi un dos aspectos aprobado dentro da negociación que se fixo para os orzamentos de 2017, e ademais diso foi varias veces feito público que antes do mes de marzo isto estaría arranxado, non? Entón, pois a pregunta é tamén moi clara e moi concreta: cando pensa o goberno local cumprir estes acordos, cando poderemos ter o espazo onde se celebrou o banquete de Conxo arranxado? Marta. Sí. A ver, as obras de restauración da ponte e o Belvedere xa están en marcha. Dende o 15 de setembro, o persoal do Obradoiro de Emprego Ecotur Juvenil 3 xa comenzou con todas o que son os labores previas de esbroce e limpeza. Pero cumpre lembrar que o inicio das obras estaba supeditado á celebración dun convenio ca titular da propiedade, que era a Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia, e ese convenio foi asinado con data do 9 de maio de 2017. Do mesmo xeito, a peza en cuestión forma parte dos traballos da senda peonil do Río Sar ao seu paso polo psiquiátrico de Conxo, solicitando, en este caso, a Consellería de Economía, Emprego e Industria para poder executar a través deste obradoiro a restauración. A concesión deste permiso para poder facer a restauración foi finalmente concedido o 7 de agosto deste mesmo ano, e, polo tanto, iniciouse esta andaina, este traballo, o propio 1 de setembro deste ano. É unha obra bastante grande. A ponte, como ben sabedes, está en estado ruinoso, os apoios da ponte prácticamente cederon todos, polo tanto hai que desmantelala e facela de novo. E, por outra banda, o Belvedere, o Cenador, estaba a coberta, tamén un estado moi ruinoso, e se está valorando o deseño dese entramado de madeiras e poder ir con cobre ou con zinc, pero en principio agardemos que a finais de outubro, principios de novembro, poderá estar isto arranxado. Grazas. A seguinte pregunta tamén do BNG sobre a Oficina de Información ao Consumidor. Rubén. Sí, moitas grazas, señor alcalde. A pregunta é moi concreta e creo que todos e todas sabemos a que nos estamos a referir, non? Como saben, a Oficina de Información ao Consumidor dependente do Concello leva 5 meses pechadas por baixa do técnico que atendía, e nos entendemos que a capital de Galicia, unha cidade de casi 100.000 habitantes, non pode estar sin ese servicio de xeito permanente, non? Estes días que estamos vendo, por porse un exemplo, un conflito concreto que hai cunha aerolínea na que se van a ver afectados moitos veciños ou veciñas, non hai esa oficina onde poder obter unha información, ou no debate que tiñamos ao principio do pleno, incluso aínda que o ámbito da plusvalía teña unha actuación moito máis concreta posiblemente nos servicios técnicos económicos do propio Concello, tamén é razonable que pudera haber veciños e veciñas que o primeiro punto de información que buscasen fosen a propia Oficina Municipal de Información, non? Por lo tanto, o que preguntamos é cando ten previsto o Goberno Municipal, se o ten previsto, asignar personal ou buscar outras vías para pôr en funcionamento esta oficina que, como digo, leva prácticamente medio ano pechada. Xan. Ben, é certo, como ben di o voceiro do BNG, desde que está debaixo o funcionario que ten a plaza, o servicio presencial non se presta. As persoas que acuden á oficina derívanse directamente ao Instituto Galego de Consumo, e as reclamacións que se presentan por escrito, esas sí que son tramitadas pola xefa de servicio, porque
realmente tamén hai que remitilas ao propio Instituto Galego de Consumo. Como se pode imaginar, contratar unha persoa para un posto tan singular non é sinxela, xa que sexen uns coñecementos importantes en materias de consumo, non abonda con tirar dunha lista da garda. Contábamos co reingreso do titular no mes de xuño, eso non se produceu, tuvemos conversas con el e estamos agardando que nos confirme a súa posible volta. De retrasarse de novo este ingreso, estamos traballando xa da posibilidade de cubrir temporalmente a función de asesoramento mediante un convenio coa Unión de Consumidores de Galicia no momento que se confirme que non podamos, porque realmente non temos disponible dentro das listas ni dentro do Concello unha persoa con eses coñecementos. A seguinte pregunta é do PSOE sobre o contrato para a posta en marcha dos orzamentos participativos. Gracias, señor alcalde. Boa tarde novamente. A empresa Cidadanía, Rede de Aplicacións Sociais, Sociedade Cooperativa Galega, é adxudicataria da asistencia técnica contratada polo Concello para a posta en marcha dos orzamentos participativos Compostela Decide. Tendo constancia de que alo menos se presentaron 2 denuncias como consecuencia da fuga de datos que conlevou a suplantación de identidade destas persoas que, a pesares de non ter participado no proceso, aparecen apoiando determinados proxectos, e sabendo das obrigas e responsabilidades contractuais da empresa adxudicataria deste servizo e as legais derivadas da protección de datos de carácter persoal, é polo que o Grupo Municipal Socialista presenta ao Pleno da Corporación para a súa contestación a seguinte pregunta. A vista do exposto, o Goberno Municipal procedeu á apertura do correspondente expediente disciplinario á empresa Cidadanía coa fin de transparentar o grave incidente detallado e depurar as responsabilidades que se poideran derivar nas conclusións do mesmo? Grazas. María. Bueno, boa tarde de novo. Creo que primeiro compra aclarar que non existiu ningunha fuga de datos por parte do Concello da empresa adxudicataria, como indica na moción, non? Este é o discurso interesado do Partido Popular. Houve unha denuncia dunha particular dunha parella, pero nin na denuncia da particular nin no requerimento da Axencia de Protección de Datos se fala en ningún momento de fuga de datos, non? O Concello despregou o mecanismo de verificación de identidade das persoas participantes, que é un dos requisitos exixidos no contrato de asistencia técnica dos procesos. Este mecanismo detectou este suposto caso de suplantación de identidade. Foi o propio mecanismo da empresa adxudicataria quen detectou este caso, non? E que tamén serviu para desbotar aqueles votos que non reunían todas as garantías segundo os diferentes controis e procedementos establecidos. Nunca se chegaron a facer firme os apoios destas persoas ás propostas. Recordar que foron, como decía antes, os propios controis da empresa da asistencia técnica que detectaron o suposto fraude entre particulares e que foi precisamente a empresa quen se puso en contacto coa denunciante, coa particular denunciante, e quen lle facilitou os datos para despois denunciar a Axencia de Protección de Datos, non? Polo que a empresa contratada cumpriu perfectamente co cometido recollido no contrato. O que sí, non un expediente disciplinario, pero o que sí, requiriuse ya a empresa un expediente informativo, un informe sobre o acontecido. E dito informe consta no expediente trasladado á Axencia de Protección de Datos que data do 5 de setembro. Por razóns obvias e de respeto ao procedemento e á discreción, pois non debo difundir en público algunhas informacións, non? Están no expediente enviado á Axencia de Protección de Datos. Como creo que vou comparecer para o próximo pleno, pois tamén terei a oportunidade de falar desta cuestión en detalle. Perdón, alcalde, no es para entrar. No, es simplemente aclarar. No, vamos a seguir con las preguntas. Non figuran nas preguntas. Que en una respuesta a ellos no saludan a nosotros. Bueno, están vostedes moi susceptibles hoxe. Non, é dicir, estamos nas preguntas regladas. Hai unha solicitude que se aceptou de comparecencia da concelleira e vamos a seguir cas preguntas. Simplemente para decir que yo nunca dije que hubo fuga de datos. Vamos a seguir. Pregunta oral do Partido Socialista en relación coa empresa concesionaria do contrato de xestión do matadero municipal. Que bulideiros me están hoxe, verdad? Co tranquilos que estamos, por favor. Boa tarde de novo.
A empresa compostelana de carnes é a concesionaria do contrato de xestión do matadoiro municipal, contrato que rematou o 19 de xullo do ano en curso. Con data 22 de febreiro de 2017, a Tesourería Municipal emitiu un informe no que se detalla a existencia dunha débeda por parte da empresa. Así mesmo, indícase que mentras existe esta débeda pendente de cobro en vía executiva, en concepto de tasas por suministros e edificios públicos, polo consumo de luz do matadoiro municipal, ademais dos xuros de mora de vengados, o remate do prazo de pago en período voluntario, así como do canon de ingreso da concesión administrativa correspondente ao cuarto trimestre de 2016, o Concello non poderá tramitar a conseguinte prórroga do contrato solicitada pola empresa. Transcurridos 2 meses dende o remate do contrato, o Grupo Municipal Socialista presenta ao Pleno da Corporación a seguinte pregunta para a súa contestación oral. En que situación se atopa actualmente o contrato que ten o Concello coa empresa compostelana de carnes SL? Existe todavía esa débeda pendente? Cales son as medidas que vai adoptar o Goberno respecto da xestión do matadoiro municipal? Nada máis, moitas gracias. Noa. Bueno, moi boa noite outra vez. Pois, efectivamente, como di Gonzalo, a empresa tivo débedas co que non se puido facer a prórroga do contrato solicitado, non? Está nunha situación, bueno, está en precario. Unha vez que eu teño coñecemento desta situación, danse os pasos necesarios para iniciar digamos, o proceso de licitación novamente este servicio que por outra banda está garantizado e está funcionando con total normalidade, que penso que é o importante. Gracias. En precario se chama, Gonzalo. En precario. Millóns de euros en precario paguei do contrato de electricidade neste Concello. Durante anos se pagaron. Pasamos logo a toma en consideración de mocións presentadas polos grupos municipais, que, como sempre, señor secretario, aproba esa urxencia para debatir o conxunto das mocións por acordo de xunta de portavoces. E empezaríamos ca primeira, que é a moción do BNG para a recuperación, dignificación e divulgación do Panteón Real da Catedral de Santiago de Compostela. Perdón, entendo por unanimidade a urxencia. Sí. Señor Cela, a súa quenda. Moitas grazas, señor alcalde. Vou intentar ser breve para non meternos aquí nunha sesión de historiografía e censirme o que entendo que é políticamente relevante para tratar no pleno. O Museo da Catedral de Santiago, como saben todos e todas vostedes, é un dos museos máis visitados non só de Santiago de Compostela, sino do conxunto de Galiza. En 2016 foron máis de 187.000 persoas as que o visitaron, e de seguro que esa cifra será amplamente superada no ano 2017. Un dos múltiples tesouros que acubilla é o Panteón Real, mal denominado en moitos ámbitos Capela das Reliquias, que acolle nada máis e nada menos que os artegos dos reis Fernando II e Alfonso VIII de Galiza e León, ademais dos artegos de Raimundo de Borgoña, de Berenguela de Barcelona, de Xoana de Castro e de Pedro Froilaz. Aínda que se conseguiu que as portas deste panteón se abriran ao público no ano 2003, logo de décadas pechados tanto a veciñanza como a visitantes, e quero lembrar aquí que se conseguiu eso en grande medida unha campaña social da Asociación Cultural non só máis antiga de Santiago, sino do conxunto de Galiza, que é a Agrupación Cultural O Galo, que fixo unha campaña moi intensa para conseguir a apertura dese panteón. Como digo, a pesar de que se conseguiu a súa apertura ao público no ano 2003, desde o noso grupo entendemos que quedan todavía moitísimas cousas por facer, sobre todo en dous ámbitos. Por unha parte, no que ten que ver ca promoción e a divulgación. É evidente que sigue ser un grandísimo descoñecido este panteón para o conxunto da poboación de Santiago de Galiza, e en segundo lugar no que ten que ver ca mellora do seu tratamento tanto lingüístico como histórico. No ámbito da promoción,
nos facemos tres propostas moi concretas, non? Por unha parte, que Incolsa, a empresa municipal de turismo, pois edite un dítico explicativo do significado histórico do Panteón e que o poña a disposición das e dos visitantes, tanto a través da oficina de turismo da propia Incolsa, como do centro de acollida de peregrinos, como de outros ámbitos que se poidan entender de interese, a empezar como a propia planta hoteleira da cidade, non? En segundo lugar, entendemos que o consorcio, dentro da súa vasta bibliografía sobre Santiago e o seu patrimonio histórico, debería abordar unha publicación específica, científica, rigurosa, sobre o significado histórico deste panteón. E en terceiro lugar, eu creo que en coordinación ao propio Concello, ca propia Fundación Catedral ou co Cabildo, se debería explorar a posibilidade de facer visitas guiadas explicativas especificamente do significado histórico, patrimonial, artístico e tamén político dese panteón, non? Dentro do que ten que ver ca mellora do tratamento, para nós hai tres cuestións que habría que abordar, non? En primeiro lugar, garantir os usos lingüísticos do galego. Todo o que ten que ver co Panteón está exclusivamente en lingua española. Eu creo que a exposición precisamente das estatuas das que falamos ao principio do pleno, pois podía ser un bo referente, donde por suposto que se respeta a lingua galega, a española e a maiores en inglés, pensando pois nos millóns de turistas que as visitan, pero como mínimo evidentemente non pode estar excluído o galego dun elemento patrimonial tan importante. En segundo lugar, desde o noso punto de vista é trascendental tamén correxir os erros historiográficos que se recollen tanto nos nomes como en algunhas das cuestións que se describen nas placas. E en terceiro lugar, creemos que tamén é moi importante pois a dignificación en termos históricos, non? Hai un panteón real moi parecido en San Isidoro de León, e o tratamento que se lle dá ao panteón de Isidoro de León, a divulgación e a dignificación dese espazo, pois non ten absolutamente nada que ver co Panteón Real da Catedral de Santiago, non? Por todo isto, pois traemos esta moción que agardamos que se poida aprobar e, sobre todo, que agardamos que se poida aplicar no corto prazo. Gracias, Rubén. Paco Reyes. Moitas grazas. Pois, moi brevemente, nos imos apoiar esta moción do Bloque Nacionalista Galego, somente facer pois un par de puntualizacións moi breves, non? A primeira das persoas, efectivamente, que están ali enterradas, pois Raimundo de Borgoña é conde de Galicia, Fernando II é rei de León e Galicia, así aparece en todos os tratados de historia e algunhas referencias historiográficas, non? Berenguela de Barcelona, reina consorte de Alfonso VII, cando xa era rei de León e Castela. Por tanto, non foi consorte cando Alfonso VII era rei de Galicia, non? Hai un esquecemento do infante Fernando, é certo que non foi rei, pero tampouco íamos esquecer, non? Pobre infante. E con respecto as complicacións, tanto históricas como historiográficas, da denominación, non, de Alfonso, que si noveno de Castilla, que si octavo, sería de León e de Galicia, pois probablemente se podería establecer así. É dicir, para uns é coñecido como Alfonso IX de Castilla, pero é certo que noutras publicacións aparece como Alfonso VIII de León e de Galicia. Con respecto a Xoana de Castro, home, reina consorte de Castilla e León, porque ademais é a consorte de Pedro I o Cruel, non? Pedro Froilaz, pois, conde de Traba. Por lo tanto, se o facemos neste sentido, respetando as diferentes posicións históricas e historiográficas, nos entendemos que efectivamente é unha difusión interesante do debate, ademais, que existe nestes momentos entre os historiadores e os historiógrafos. Mais nada, moitas gracias. Moitas gracias, Paco, Alejandro, María Antón. Grazas, alcalde. Pois é evidente que todos os recursos que posúe a catedral non están o suficientemente visibilizados. Esta invisibilización implica pois o seu descoñecemento mesmo por parte da veciñanza do propio Santiago de Compostela. Seguramente se preguntamos os que estamos aquí presentes, se visitamos algunha vez o Tesouro, o claustro, o museo, a Capela das Reliquias, as cubertas, a cripta, a sala capitular ou a Capela do Alba, levaríamos unha sorpresa.
Como sorpresa esta moción, e non me resisto, Rubén, a facer unha brincadeira. Non sabemos se esta moción obedece a unha nova liña no ideario político do Bloque Nacionalista Galego, a loita pola nación monárquica, poderíamos titular. Pero brincadeira aparte, concordamos que é necesario pôr en valor todos esos recunchos da catedral. E por iso tamén nos parece unha proposta sesgada, pouco ambiciosa, e porque imos a reducir a acción a divulgar só unha parte, por que non propor artellar unha acción de promoción e coñecemento máis ambiciosa en colaboración coa propia catedral? Tamén sorprende a proposta de que sexa o consorcio quen realice unha publicación científica divulgativa por dúas cuestións. Unha, porque esta proposta podería facela o representante do Bloque Nacionalista Galego no propio seno do consorcio, xa que é membro invitado. Pero a segunda cuestión é máis salientable, é porque, como representante no consorcio, debería saber que o consorcio non encarga investigacións. O Panteón a Capela das Reliquias non está investigado, a non ser que o señor Cela coñeza algunha investigación recente, pero non hai unha investigación seria, rigurosa, que permita que o consorcio publique que é o que realmente fai sobre as investigacións que se presentan por parte de moi distintos investigadores, como todos coñecemos. Estas dúas cuestións evidentemente non son unha crítica, son un comentario pois que intentamos mellorar a proposta, porque, como dicía ao principio, estamos a favor desta moción. Esperamos que de aprobarse e que o Goberno de Compostela Aberta pois efectivamente decida a súa execución, teñamos máis éxito que o convenio do Botafumeiro, que non foi capaz de poñelo en marcha en todo o ano. E agora que as obras anunciadas indican que non estará en funcionamento, pois por un tempo é unha sorte para Compostela Aberta, que non deberá empregar os seus esforzos máis nesta cuestión. Grazas. Marta Loes. Sí, vou intentar ser breve. Ben, dende Compostela Aberta compartimos o fondo da moción plantexado polo BNG no sentido da importancia de recuperar, dignificar e divulgar o Panteón Real da Catedral de Santiago. Compartimos tamén de maneira máis plena tres das propostas que se fan, as que teñen que ver coa organización de visitas guiadas para a veciñanza en colaboración coa Catedral, a elaboración dunha publicación científico-divulgativa polo consorcio e a que insta aos responsables da catedral a garantir o uso do galego na sinaléctica no conxunto do templo e repor os nomes de Panteón Real e Reis de Galicia ou Reis de Galicia e León. En concreto, pensamos que a proposta na que se insta o consorcio de Santiago a realización dunha publicación científico-divulgativa sobre o Panteón Real é moi acertada. Pensamos que esta publicación, elaborada por un grupo de especialistas na materia, tería que ser a base para a información que se preste tanto á veciñanza de Compostela e Galega como ás persoas que nos visiten. Sen embargo, respecto á última solicitude a que se fai referencia á elaboración dun díptico explicativo por parte de Turismo Santiago, sin estar en contra, que por suposto non estamos, a razón principal, digamos, de manifestar algunha obxección, polo menos o formato de díptico frente a outras opcións, é que normalmente dende Turismo de Santiago non se elaboran dípticos informativos sobre elementos concretos da cidade que se atopan nos diferentes contedores culturais da cidade, xa que se considera un pouco que hoxendía coa información que se pode dispoñer vía as redes ou vía documentación, información baixada de internet ou unha propia app sería máis que unha ferramenta con un custe moito menos elevado, tendo en conta o impacto limitado que poden ter os dípticos en papel. O noso voto vai a ser a favor, únicamente con esta pequena puntualización de tal vez este díptico facer un díptico, digamos, en soporte digital, non? Como primeira instancia. Moitas grazas. Gracias, Marta. Rubén, algo que engadir? Sí, bueno, moitas grazas polos votos positivos, porque eu creo que isto é unha cousa que paga a pena e que máis alá das diferencias políticas, pois eu creo que é un bo contributo para o conxunto da cidade. Creo que no seu día foi importante que se abrira ao público ese panteón e eu creo que agora sería importante, pois entre todos e todas, pois conseguimos dignificalo, socializalo e que a comezar pola veciñanza de Santiago pois se coñeza un pouco máis, non? Respondendo a algunhas cuestións que se plantexaron aquí, non se preocupe a señora María Antón, que se non coñece xa lle trairei eu
uns cantos tratados ao respecto, a empezar polos estudios realizados polo propio Anselmo López Carreira, que eu creo que son bastante completos a respecto das figuras soterradas ali dentro, un gran especialista en medieval do noso país e en concreto do termo histórico comprendido do antigo Reino de Galiza. Con respecto ao tema monárquico, nunca fun eu precisamente moi monárquico, xa me gustaría a mí vivir nunha república, pero non me deixan. Pero, bueno, o que creo que é importante é que para mirar cara ao futuro e para vivir o presente é imprescindible coñecer o pasado, recoñecerse no pasado e, polo tanto, eu creo que tamén é importante que non haxa unha amnesia selectiva de determinadas etapas e momentos históricos do noso país, non? E nese sentido as comparacións son odiosas, pero como comentaba na miña intervención, en León hai un tratamento dun espazo de características moi similares absolutamente diferente, non? E, por tanto, nós o que falamos daqui é dunha cuestión mínima que prácticamente non ten custo económico, que simplemente que se explique ben o que ali hai e a partir de aí que cada quen saque as súas conclusións, non? E, por lo tanto, non vai moito máis alá diso. Con respecto ao último que comentaba a concelleira Marta Lois, a ver, eu non vou facer fetiche agora de ningún soporte publicitario concreto, aí se fala de díptico, como se podía falar de polidíptico, de minilibro, de app, do que sexa. Nos o que creemos que é importante é que se divulgue e que se divulgue canto máis mellor. Se os propios técnicos de turismo teñen identificados outros soportes que se consideran mellores, ese non vai ser o problema para o BNG. Do que se trata é de conseguir un fin e é que a poboación de Santiago en primeira instancia saiba que iso existe, porque non o sabe, que a poboación galega o saiba e que nas visitas guiadas, turistas que visitan a catedral, aparte de visitar moitas das cuestións que comentaba a señora María Antón, que comparto que son dunha riqueza en termos artísticos, patrimoniais, históricos, absolutamente indiscutible, e que é unha mágoa que sexan tamén tremendas descoñecidas, pero que cando menos un elemento como este tipo se poida coñecer o máximo posible. Por lo tanto, como decía, agradecer os votos favorables e agardar que non quede isto nun caixón e que se poidan ir dando pasos. Moitas gracias. Rubén, segunda quenda? Non. Segunda quenda? Non. Enténdese que non. Enténdese aprobada por unanimidade a moción, señor secretario. E, de acordo ao falado na Xunta de Portavoces, ahora pasaríamos a un debate único onde se debate tanto a moción de Compostela aberta en respecto ao Pazo de Meirás e as esculturas xa se deu debate previamente, a moción presentada a de Compostela aberta registro de entrada 258, a do PP registro de entrada 283 e a do BNG registro de entrada 288. Co cal comenzamos o debate. Marta, 10 minutos e 5. Bueno, agardo que poda organizar ben o tempo. En primeiro lugar, vou facer defensa dos argumentos centrais da moción presentada por Compostela Aberta e con posterioridade facer algúns comentarios en relación ás mocións presentadas por o Grupo Popular e o BNG. Ben, compre lembrar tamén que o ano pasado, no 2016, o Concello de Santiago lembrou o golpe de Estado 36 en colaboración coa Universidade de Santiago. Houve unha exposición na Fundación Granel que tiña por obxectivo, como lembrades, recuperar a memoria de Compostela daquel fatídico verán, e a exposición levou por título 80 anos, Santiago 1936, que quiso dar as claves para que a cidadanía poidese entender o día a día dunha cidade que disfrutaba aínda nova dunha democracia republicana e de como o réxime democrático foi sustituído en cuestión de semanas por un réxime autoritario e unha dictadura militar. Cando se produce o golpe de Estado, Santiago é unha cidade en festas, precisamente as súas festas grandes, as do Apóstolo, foron interrompidas pola barbarie. A normalidade democrática, nese contexto, por suposto, foi sustituída pola excepcionalidade autoritaria para instar
instalar unha dictadura que durante 40 anos quiso camuflarse de normalidade tamén. Por eso é a nosa responsabilidade como representantes democráticamente electos da cidadanía instaurar tamén políticas públicas de memoria que combatan o relato desa normalidade que o franquismo quiso impor pola vía das armas. Unha normalidade imposta que chega ata os nosos días e que se manifesta con toda a súa crueza no conflicto arredor do Pazo de Meirás. Esta edificación declarada ben de interese cultural pola Xunta foi obsequiada polas autoridades franquistas a Franco xa no ano 1938, cando nin tan siquera a guerra tiña terminado. O Pazo foi un obsequio que tentou vestirse de normalidade, cando o que realmente tiña detrás era o drama dunha Galicia empobrecida na que decenas de familias foron ameazadas para ser expropiadas e nas que moitas persoas foron obrigadas para facer algunha curiosa forma de crowdfunding obrigado de achega para pagar o propio Pazo. O Pazo de Rasoi, antes de unha democracia, que quer ser de calidade, ten que ollar sen temor ao seu pasado e desvestir de normalidade o que nunca foi e o que non pode continuar a ser considerado como tal. Nesta situación en a que se encontra o Pazo de Meirás. No caso do Pazo, a familia ten encomendadas as visitas ao seu interior á Fundación Nacional Francisco Franco, que de acordo cos seus propios estatutos ten como objetivo difundir o legado do dictador, unha entidade que nos seus comunicados se reafirma sen ningún pudor no seu compromiso co ensalzamento da dictadura franquista, negando a represión exercida contra a cidadanía. Un comportamento que non pode ser admitido nin tolerado nunha democracia de calidade, tanto pola extrema gravidade que supón como ofensa ás víctimas da violencia franquista, como polo feito de situarse fora do marco da convivencia democrática desexable. Ademais, existe constancia do incumprimento reiterado do réxime de visitas que obriga a Lei de Patrimonio Cultural de Galicia para bens de interese cultural, feito polos que a Xunta de Galicia, a través da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, abriu un expediente á familia do dictador, propietaria, entre aspas, do Pazo por apercebimento de sanción pola comisión dunha infracción administrativa que será como máximo de 6.000 euros. Diante desta situación, o Concello de Sada ten manifestado formalmente tamén a súa disposición de asumir esas funcións, o cal tamén ten reiterado e manifestado recentemente nun pleno celebrado o 12 de agosto, donde se acordaron 10 puntos e dentro deses 10 puntos tamén se asume o acordo aprobado pola Deputación da Coruña o 9 de agosto, onde se inclúen tamén toda unha serie de puntos que non vou a reiterar aquí, pero que, por suposto, compartimos. Tendo en conta, moi sintéticamente, todo o que anteriormente sinalado, resaltando a necesidade de reparar a honra e a dignidade das persoas que foron roubadas e forzadas a ceder diñeiro e propiedade baixo risco de represalias, así como restaurar o patrimonio histórico compostelán expoliado, a través da presente moción, o Grupo de Goberno de Compostela Aberta propoñemos os seguintes acordos por parte do Pleno Municipal. En primeiro lugar, manifestar públicamente a adhesión do Concello de Santiago ao acordo adoptado polo Pleno da Corporación do Concello de Sada, pasado 12 de agosto, así como respaldar, participar e impulsar as iniciativas que se desenvolvan para garantir ese cumprimento. En segundo lugar, exixir á familia Franco que repoña o patrimonio histórico sustraído á cidade, expoliado de Santiago, das dúas estatuas originariamente parte do pórtico, pero non vou falar agora aquí deso. En terceiro lugar, instar a Xunta, así como ao Goberno do Estado, a que dean efectivo cumprimento ao acordo referenciado no apartado 1 e que sexa o Concello de Sada quen xestione as visitas do BIC. En penúltimo lugar, condenar de xeito solemne toda declaración ou actividade que comporte calquera clase de enaltecemento, trivialización, exculpación ou negación do franquismo e do seu réxime autoritario. Dar, en último lugar, traslado do seguinte acordo á Xunta de Galicia e aos grupos con representación no Parlamento de Galicia, nas Cortes Xerais do Estado, Deputación de Coruña, así como ao Goberno do Estado. Ben, feita esta defensa sintetizada da nosa moción, en relación ás outras dúas mocións, respecto á moción presentada polo Bloque Nacionalista Galega, entendemos que
o contido desta moción e a do contido do BNG teñen unhas similitudes e unhas demandas moi coincidentes, polo tanto vámolas a respaldar e vámolas tamén a apoiar. Gustaríame deter estes últimos minutos a facer unha valoración, unha reflexión tamén sobre a moción presentada por o Grupo Popular sobre a recuperación do Pazo de Meirás. Por unha banda, lendo sobre todo o contido dos acordos, teño dúbidas, non sei por unha banda se deberíamos como grupo de goberno felicitar o Partido Popular por condenar ao réxime franquista e a condena que fai neste escrito a calquera manifestación de apoio e justificación de enaltecimento do réxime franquista. Non sei se estou lendo ben, se realmente o Partido Popular condena o réxime franquista e o golpe militar do 36, ou estou interpretando mal. De ser o caso, eu creo que é un gran avance, un importante salto tamén no vocabulario político do Partido Popular. Referíndome a outros aspectos ou puntos da moción do Partido Popular, eu creo que hai unha redacción tamén intencionada, moi medida en algúns aspectos, das que discrepamos, polo menos, por exemplo, no punto 3, cando o Partido Popular insta a Xunta de Galicia que continúe coa exigencia a propiedade do Pazo de Meirás do réxime de visitas. A min gustaríame tamén que contestase o Partido Popular que fixo realmente a Xunta de Galicia para reclamar a propiedade, que fai en realidade cando moitas veces consinten, amparan ou protexen coa súa permisividade, que esta situación leve tantos e tantos anos así. Por outra banda, se nos paramos un momentiño ao último punto, o quinto punto, tamén simplemente unhas puntualizacións de estilo, desa forma alambicada de intentar, en este caso tamén, tratar de non nomear o que hai que nomear, cando se di incorporar ao patrimonio público a propiedade das Torres Meirás, tamén coñecidas como Pazo de Meirás, actualmente en mans de herdeiros legal de Francisco Franco, xefe do Estado español durante 40 anos da dictadura. Aforraban moita frase subordinada dicindo que era un dictador. E logo, aquí tamén chámame a atención cando se reforza a palabra, tamén coñecidas como Pazo de Meirás, actualmente máis de herdeiros legais. Se son herdeiros, non creo que haxa que reforzar, é un adxetivo innecesario. Son herdeiros do que non foi legal, foi adquisición, foi espolio. Polo tanto, non hai que recalcar tanto a legalidade nese contexto, entendemos nós. Ben, para definir un pouco o sentido de voto en relación a esta última, gustaríame tamén escoitar despois a defensa desta moción por parte do Partido Popular. Eso é todo ata agora. Moitas grazas. Goretti, a túa quenda. Ben, a verdade é que hai hoxe en día moitísimas razóns que nos asustan sobre a calidade da democracia en que vivimos. A algunha xente o que lle mete medo son as urnas, o dereito a decidir, que se poida votar e que a poboación exprese o seu sentir, e mentres tanto hai persoas herdeiras desta ditadura que facía referencia agora Marta Lois, que o que se dedican é a facer comunicados, ameazas, a meter medo, a dar por lexítimo uso das armas e ademais a impedir que a poboación goce desa riqueza patrimonial que temos, e parece que non pasa nada. Hai unha cuestión como esta do Pazo de Meirás unida a outras que hoxe no debate público aberto, que o que demostran é que o réxime en que vivimos non fixo ben os seus deberes. Se fixéramos algo, esta transición pola que pasamos, desde logo, non significou un punto e aparte, non significou, senón que o que fixo moitas veces foi poñer lousas e invisibilizar xustamente todas aquelas cuestións que tiñan que ver coa necesidade de ter memoria e de saber quen foron as vítimas. Así podemos ver hoxe como a illa de San Simón está convertida nun parque de atraccións, esquecido o seu papel fundamental como illa da memoria, como o Pazo de Meirás está convertido nun templo do franquismo, nun espazo para a apoloxía do dictador,
e ademais onde pois justamente a Fundación encargada de xestionar as súas visitas se dedica a negar a existencia do réximen como unha ditadura, onde se dedica a deseñar un panorama que parece que non sabemos en que mundo vivimos. Ás veces cada día, segundo nos fomos levantando cos comunicados e as declaracións das persoas vinculadas á Fundación Francisco Franco, parecía que nos tiñamos que beliscar e dicir se estábamos xa non no 36, senón no medievo. Eu simplemente vamos ler un fragmentiño pequeno dun dos comunicados da Fundación Francisco Franco do que fixo 31 de xullo de 2017, onde decía que este pazo, o Pazo de Meirás, fue donado por el pueblo gallego a Francisco Franco mediante suscripción pública. Gracias a ese generoso donativo, Galicia ha contado con la presencia veraniega de quien fuera jefe del Estado durante la totalidad de su mandato, honor al que ninguna otra región española tuvo acceso, y que demuestra que la Diputación de La Coruña, que gestionó la dotación, fue no solo generosa, sino inteligente. E continúa, además sigue dicindo que el Pazo es uno de los lugares emblemáticos de Galicia, conocido en todo el mundo, y sobre él recae parte de la gloria de quien lo habitó, probablemente el español de mayor relieve mundial desde Felipe II. A verdade é que é unhas cuestións que claro que nos poñen a pel de galiña, non? Por iso, xustamente cando saíron estes comunicados, cando comezou este conflito a nivel público, a nivel social, houve institucións que deron un paso para intentar xustamente sair a facer unha condena enérxica desta situación. Un deles foi o Concello de Sada, como o Concello lóxicamente vinculado por ser o lugar onde está o Pazo de Meirás, o Concello da Coruña, a propia Deputación da Coruña, xustamente tamén por ser nomeada nos comunicados que esta fundación fixo, non? Foron institucións, concretamente o Concello da Coruña, a Deputación da Coruña, que puxeron importantes cantidades de diñeiro, ademais de servir para recadar ou para servir de elemento de contacto e de recadación en outros concellos da provincia, e por iso justamente teñen, eu penso, unha responsabilidade histórica, ética e política para axudar a reverter esta situación, e por iso foi que decidimos facer un chamamento e constituir unha Xunta pro devolución do Pazo de Meirás, que tivo esa primeira xuntanza de distintos organismos e colectivos para intentar ver que se podía facer conxuntamente e pedir distintas cuestións, as que se fixo referencia, que logo tamén o Concello de Sada recolleu no seu pleno a respecto da necesidade de facer esa condena pública da apoloxía do franquismo, a decidir que había que facer unha lei de memoria histórica galega, a modificar a lei de fundacións, a non renunciar a que a legalidade pode ser a que sexa, máis pode modificarse a lei para intentar conseguir e transformar esta sociedade e conseguir que se proíban, que se persigan, que se sancionen os actos de exaltación do franquismo, non? É por iso que é evidente que a nosa moción coincide, expresado de outras maneiras, mas coincide coa moción que presenta Compostela Aberta, a que votaremos a favor, e que a moción que presenta o Partido Popular, que nos parece insuficiente por algunhas cuestións, aínda que partillamos tanto a manifestación da condena do réximen franquista, como facer esa condena pública da apoloxía da ditadura e do ditador que fixo a Fundación Franco, tamén a que se fagan todos os estudos xurídicos que sexan necesarios, a Xunta, por suposto, non só pode, senón que debe facelos. Temos máis dúbidas a estas alturas da película, a estas alturas despois de todo o chovido, temos máis reparos justamente co punto onde se di que se inste a Xunta de Galicia que continúe coa exixencia de que se cumpran o réximen de visitas, porque hoxe mesmo, como comentábamos antes, a Fundación Francisco Franco comenta que xa vai volver a reabrir as visitas, e claro, a nos iso non nos vale a estas alturas. Pode ser que iso sexa a situación nestes momentos, mas nós temos que conseguir, e estamos e apoiamos, conseguir que sexa neste caso o Concello de Sada como institución pública quen se encargue de xestionar estas visitas, e se non intentamos ir cara aí, é un tanto contradictorio, así que ou ben habería que votar por puntos ou así no conxunto de toda a moción, con algunhas das cuestións que non coinciden.
coincidimos, non? No fondo, porque sabemos que nos xogamos moito máis do que pode parecer, non, nestes momentos facer unhas declaracións contra o fascismo e tal, xogámonos algo que é moi simple pero ao mesmo tempo que é moi forte, non? Xogamos con lume, porque só podemos edificar un futuro diferente, un futuro distinto se construímos sobre a paz e sobre a verdade e a reparación. E as víctimas é o que levan pedindo durante moitísimo tempo, que poidamos facer que lugares, espazos como a Casa de Cornide, o Pazo de Meirás sexan públicos e que sirvan para construir valores democráticos, hoxe en perigo por pasividade, por inacción, por imposibilidade, e porque este é o momento. Penso que neste momento temos que estar á altura histórica que nos demanda a sociedade, escandalizada por este esperpento que vivimos durante estes últimos meses, e, por tanto, o que queremos pedir, o que nos parece lóxico, é que unamos todas as forzas para que, xustamente, todo o mundo consigamos que o Pazo de Meirás volva a ser patrimonio público, que reclamemos que non sexa posible que haxa ninguna posibilidade, ningún intento de facer apoloxía do franquismo que non sexa condenado de maneira enérxica. Desde logo isto non o vemos que aconteza noutros lugares onde pasaron e sufriron unha guerra e onde ben se coidan, non, de que non poida haber unha apoloxía do franquismo como esta que estamos a vivir. Por tanto, xa digo que estando de acordo coa moción que presenta Compostela Aberta, coa moción do Partido Popular en liñas xerais, aínda que con algunhas cuestións que nós, por suposto, mudaríamos, que non se corresponde coa descripción que nós preferiríamos facer, mas entendemos que en xeral moitas das cousas que aparecen nos acordos nos parecen aprobáveis, pero temos esas dúbidas a respecto sobre todo do apartado número 3. A estas alturas, penso que non nos pode valer que sexa a Fundación Francisco Franco quen se encargue de xestionar, porque xa dixo, xa se manifestou, xa comunicou, e o único que leva facendo é ameazas, o único que leva facendo é continuar unha e outra vez nesa escalada de apoloxía do fascismo. Por tanto, esa sería un pouco a situación como vemos nós as mocións, e facemos esa petición para que todo o mundo, se fose posible que todas as forzas políticas que estamos neste Concello puidésemos apoiar unhas mocións que na práctica non din o mesmo, pero unen moito máis se unimos institucións con tecido social e con colectivos a respecto do que no seu momento, nun primeiro momento, xa fixeron esas institucións, repito, Concello de Sada, Concello da Coruña, Real Academia Galega, Universidade da Coruña, Casa Emilio Pardo Bazán, Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica da Coruña, Iniciativa Galega pola Memoria, e a que se van unir distintos concellos e outros colectivos e asociacións pola memoria da provincia. Gracias, Goretti. Mila. Moitas gracias, señor alcalde, e boa noite de novo a todas e a todos. Ben, teño que comenzar dicindo que o tema do Pazo de Meirás é unha vergonza que este país todavía ten sen resolver. Olvidar, claro que é necesario, pero para olvidar, primeiro hai que resolver os temas, e isto non está resolto a día de hoxe. A orixe do asunto remontase a agosto de 2007, cando nun pleno do Concello de Sada, gobernado pola coalición PSOE-BNG, acordan enviar unha inspección técnica para comprobar o estado de conservación do Pazo coa intención de que o conxunto sea declarado BIC, tal e como solicitara a Xunta de Galicia. Nese mesmo pleno, tamén se comisiona o seu alcalde para que leve a cabo as xestións pertinentes diante da Deputación Provincial e a propia Xunta para a búsqueda de fórmulas que permitan recuperar o Pazo para o pobo galego. Aínda que nun principio a familia do dictador contestaba afirmativamente aos requerimentos para permitir a entrada dos técnicos da Consellería de Cultura, finalmente, como non podería ser de outro xeito, negaba a entrada a estes ao recinto. Opóñense a que o Pazo de Meirás sexa declarado BIC, porque, entre outras cousas, esa consideración obligaría, por lei,
a que se habilitasen alo menos 4 días ao mes para visitas públicas. A historia real de como se conseguiu este pazo está chea de ventas forzosas das propiedades colindantes e dunha colecta popular obligada polo réxime franquista na que se sabía que e quen doaba. Xentes sometidas a todo tipo de presións ás que resultaba imposible resistirse. O Pazo de Meirás, un luxoso inmoble de estilo medieval, construído entre os séculos XIX e XX pola intelectual galega Emilio Pardo Bazán nunha finca desada de 6 hectáreas, en 1938 foi adquirido polas autoridades franquistas mediante a expropiación de terreos a varias familias, descontos obrigados nas nóminas de funcionarios públicos e doazóns forzadas para agasallo do dictador. No ano 2008, a Xunta en tempos do goberno bipartito do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego declarou o Pazo de Meirás BIC, declaración avalada por unha sentenza xudicial firme no ano 2011, según a cal os herdeiros do dictador debían permitir o acceso público alo menos eses 4 días dos que falei hai un momento. Ao principio, as visitas eran xestionadas pola Xunta de Galicia, pero o goberno do señor Feijóo acabou delegándoas nos Franco e estes, posteriormente, na Fundación Nacional Francisco Franco. Unha entidade fundada un ano despois da morte do xeneral golpista e que para insulto e provocación ten como obxectivo prioritario, tal como se describe na súa páxina web, a difusión da memoria e obra do dictador facendo públicamente, por medio dos seus portavoces, declaracións tales como, abro comillas, as visitas públicas ao Pazo de Meirás utilizaránse para ensalzar a grandeza da figura de Franco, ou xestionaremos as visitas porque é unha excelente oportunidade para amosar ao público a grandeza da figura de Francisco Franco, para potenciar o turismo e para difundir o patrimonio galego no mundo, e bla, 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 bla. É nese punto onde temos que recordar que a Comisión por la Recuperación da Memoria Histórica de A Coruña critica e denuncia o que está acontecendo coa xestión das visitas ao Pazo agora en mans da Fundación antes mencionada. Por lo tanto, ata aquí poderíamos chegar. As institucións e a nosa sociedade non pode consentir este comportamento. En ningún réxime democrático se consentiría unha fundación que levase, primeiro, o nombre do dictador e, segundo, que se adique a loar o seu legado. Ben, por todo manifestado ata agora, sobran razóns para que iniciativas de calquera tipo, e veñan de quen veñan, que intenten recuperar e incorporar ao patrimonio público a propiedade do Pazo de Meirás sexan aceptadas por este grupo municipal. Para nós, instar a Xunta de Galicia a velar para que as visitas ao Pazo de Meirás non se utilicen para contar unha versión manipulada da historia non está en contraposición con que sexa o Concello de Sada o encargado destas visitas guiadas. Concello que, gobernado por unha formación local e que co apoio do PSOE e do BNG tamén reclama a devolución ao patrimonio público sin coste do Pazo de Meirás. Polo tanto, eu con máis humildade, por exemplo, non me atrevería a dicir que hai unha proliferación de propostas que se están a expoñer e que son caóticas, como se recolle na exposición de motivos na moción do Partido Popular. Para o meu grupo isto é máis sinxelo que todo eso. Claro que lle podemos dar todas as voltas que cada un lle queira dar, pero o certo é que hai un ben de interés cultural que o Pazo de Meirás, obtido por un dictador que se chamaba Francisco Franco mediante espolio e extorsión ao pobo galego e xestionado por unha fundación que non só leva o nome do dictador, senón que ensalza a súa figura. De verdade,
Alguén quere que esta situación persista no tempo? Home, ao fío das mocións e proposicións presentadas neste pleno, a resposta é clara. Dende logo, o Grupo Municipal Socialista quere mudar esta situación. Mais nada, moitas gracias. Gracias, Mila. Agustín, a súa quenda. Moitas grazas, boas noites, compañeiros. Ben, imos a centrar este debate e non perder o fío do importante e o rigor no mesmo, non? Está claro que como calquera debate podemos ter opinións diversas sobre a oportunidade, sobre as razóns, pero creo que non existe ninguna dúbida, polo menos no noso grupo non existe o respecto do fondo desta cuestión co que concordamos totalmente. Pero sí que é importante as formas, tamén é importante a legalidade, poderíamos falar de cambiar a legalidade, pero é que a Lei de Patrimonio de Galicia determina que é o propietario quen ten a obriga e ten que xestionar as visitas. E o propietario non é o Concello de Sada. Por lo tanto, temos un problema. Poderíamos mudar a lei, pero non esquezamos que a lei din claramente esa cuestión. En todo caso, non perdamos o fío do que tiñamos que reflexionar ao respecto, deixando claro, volvo a repetir, o noso conformidade, o noso acordo para o obxectivo final. Sí que creemos que Santiago, como capital de Galicia, lóxicamente non pode quedar ao marxe deste debate, con independencia da oportunidade e das razóns. Temos que ter, na nosa opinión, unha posición propia, faltaría máis, gustaríanos a nós que fora con consenso dos diferentes grupos e non facer seguidismo ou deixarse levar por acordos de outros concellos, con máximo respeto ao resto dos concellos, posicións claras que non sexan confusas ni caóticas. E a verdade é que neste sentido, con máximo respeto, sí que teño que facer alguna reflexión respecto da moción do Compostela Aberta. Podo entender que se esa confusa, lóxicamente baixaba a señora Pontón polo preguntoiro dende a sede do BNG, ou viña a señora Pontón pola Rúa do Franco dende o Parlamento de Galicia, e a señora Lois tiña presa por preparar unha moción para adiantarse no tema das esculturas, que xa está debatido e aprobado por unanimidade, e tamén meter de rondó o Pazo de Meirás. Nos creemos que son cuestións diferentes. Sinceramente, creemos que debería, ao menos, mudar o texto, porque probablemente, non sei o resultado da votación, pero o que acordemos aquí pode ser matizar o que acordamos fai uns minutos. E, por certo, tamén teño unha dúbida ao respecto. Parece ser que, de acordo co que falamos na Xunta de Voceiros, o BNG mudou a súa moción como consecuencia da necesidade de eliminar o primeiro punto da mesma no respecto a declarar persona non grata a familia Franco. Na moción de Compostela Aberta, tal e como está redactada, o Concello adhírese ao acordo do Concello de Sada, que no punto 9 declara non grata a familia Franco. Non sei se iso é posible ou non é posible, non sei se sería convinte que o secretario se pronunciara ao respecto, pero en todo caso nos temos alguna dúbida en relación con esa cuestión. Por lo tanto, sinceramente, voltando ao importante, nos creemos que compre facer un esforzo de concreción e de claridade. Creemos, obviamente, que este non é o momento ni unha moción para facer crítica ao respecto da incapacidade do sistema político español ou a permisividade das institucións do Estado, da Xunta de Galicia, que consiste en amparan e protexen a impunidade. Lembro, de acordo coas miñas informacións, que a Xunta de Galicia ten abertos ao menos 2 expedientes ao respecto do réxime de visitas ao BIC, polo tanto está aplicando a Lei de Patrimonio de Galicia. Tamén creemos que non é o lugar axeitado para cuestionar figuras como Pedro Barrie de la Maza, como fai Compostela Aberta na súa moción, sin entrar na súa influencia no desenvolvemento económico e social de don Pedro. Gustaríame lembrar que ten obviamente unha importancia en relación coa creación da fundación que leva o seu nome, que durante décadas, puesto que no ano pasado, o ano 2016, celebrou o seu 50 aniversario, financiou becas, actividades culturais e, por certo, creo que algo tivo que ver, por exemplo, coa Escola de Arquitectura onde creo que estudou o señor Duarte, non? Por lo tanto, me creo que tanto Pedro Barrie como moitos outros
persoeiros desa época, Montero Ríos, Vicente Risco, Álvaro Cunqueiro, Filgueira Valverde, por citar algúns, foron fillos do seu tempo, obviamente, e a súa trayectoria debe ser analizada e valorada en relación coa situación e os acontecimentos cos que tiveron que convivir. Por lo tanto, creo que eso é innecesario nunha moción desta natureza. O respecto da moción do BNG, fai causa da incorporación do Concello ao que denominan Xunta pro devolución do Pazo de Meirás, por certo, algo que non está constituído ainda nestes momentos. Por certo, eu, con todos os respectos, se a Xunta pro devolución do Pazo de Meirás o que pretendía era acadar un consenso, o lóxico é que nesa xuntanza que tiveron o 9 de agosto na Deputación da Coruña, pois que chamaran aos portavoces de todos os grupos. Eso é o normal. A min non me chamaron e a ningún compañeiro da Diputación. Por lo tanto, hombre, creo que cando pretendes obter un consenso, o lóxico é plantexar iso dende o primeiro momento. Incluir unha modificación ou unha redacción dunha lei galega da memoria histórica, nos creemos que o que hai que facer é cumprir a lei da memoria histórica, ou, por exemplo, instar aos grupos do Parlamento de España para modificar a lei de fundacións. Nos creemos e mantemos que a aplicación do artigo 3 da actual lei de fundacións permitiría ao menos tentar instar unha actuación contra o que fai e o que di a Fundación Francisco Franco. Por lo tanto, o que hai que facer é utilizar os canles legais para tentar evitar ese tipo de comportamentos absolutamente inaceptables. Entón, nos o que fixemos foi, o digo con sinceridade, unha proposta realista, unha proposta axustada aos obxectivos que se pretenden, donde tratamos de recoller no sustancial boa parte das propostas tanto de Compostela Aberta como do BNG daqui e tamén do Parlamento de Galicia. A nosa proposta comeza expresando o rexeitamento e repulsa de calquera manifestación de apoio, justificación ou enaltezamento do réxime franquista. Sí, señora Lois, parece mentira o apriorismo que ten vostede, que xa, hombre, empeza a parecerme mal, a sentarme algo mal, non? Ao respecto da miña persoa e dos meus compañeiros, claro que nos non justificamos e condenamos ese tipo de actuacións, faltaría máis, e calquera réxime autoritario, non sei se vostedes poden decir o mesmo. Nun segundo punto, facemos unha condena pública, firme e rotunda do uso do Pazo de Meirás por parte da Fundación Franco para facer apoloxía da dictadura e do dictador. É o que pon a nosa, o digo para que non busque vostede tamén os puntos sobre así, es porque as expresións utilizadas na nosa moción son as utilizadas polo BNG na declaración de Vic do Pazo de Meirás, señora Lois, infórmese vostede. En terceiro lugar, na nosa proposta instamos ao Goberno galego a que continúe, porque ten abertos expedientes coa exixencia a propiedade do Pazo de Meirás do réxime de visitas establecido na normativa vixente, aplicando, de ser necesario, coa máxima rigurosidade normativa. En cuarto lugar, solicitamos a Xunta de Galicia que vele para que as visitas ao Pazo de Meirás non se utilicen para contar unha versión manipulada da historia e ofensiva para as vítimas do franquismo. E, por último, instamos a Xunta de Galicia algo que consideramos importante, que é realizar un estudo, porque, señora Lois e señores concelleiros, creo que este proceso require un esclarecemento, porque parte da propiedade do Pazo de Meirás foi expropiada no seu tempo, e pode haber algún herdeiro ou alguna persoa expropiada no seu día que poida reclamar algún tipo de dereito, e probablemente, home, creo que sería de xustiza devolver esas propiedades que no seu día foron expropiadas de xeito absolutamente injusto, por non decir esquilmadas ou furtadas dunha forma absolutamente inaceptable. Por lo tanto, sinceramente, nos creemos que a nosa moción recolle os obxectivos para acadar o que se pretende. E, lóxicamente, por iso, agardamos o apoio do resto dos grupos. Moitas grazas e máis nada. Segunda quenda de intervencións, Marta Lois. Bueno, a luz das intervencións dos grupos, en particular do Partido Popular, que non contestou, entendo eu tampouco, a solicitude que facía Goretti San Martín en relación a quenes teñen que ser responsables das visitas guiadas, e tendo en conta que, con independencia de que compartamos o fondo, tamén as formas e a valentía das mocións importan, o Grupo de Goberno de Compostela Aberta vai a votar a favor da moción do Bloque Nacionalista Galego e vai se abster da do Partido Popular. Gracias, Marta. Goretti. Sí, a ver, algunhas aclaracións, non, sobre as cuestións que aquí foron ditas, non?
por un lado, o que acontece non a respecto do que ven facendo non tanto o Ministerio como a Xunta, como lembrou a compañeira do Partido Socialista, nun momento con a alcaldía do BNG en Sada solicitas esa declaración de Vic, a Xunta neses momentos fai, coa intención, estaba claro, de poñerlle límites á familia Franco para poder camiñar a reverter o ben o dominio público. Probablemente, pois naqueles momentos non deu tempo para facer todo o proceso, está claro que agora isto é unha urxencia política total, non? Pero é certo que esgotada a vía xudicial aberta pola familia de Franco, porque o que intentaron facer é evitar abrir as portas do Pazo Público unha e outra vez, finalmente foi obrigada a abrir e tal, e para facelo, como no seu momento tamén foi admitido públicamente, houbo pois un pagamento da Xunta, non? Foi a Xunta que sufragou nestes momentos xa con Feijóo en San Caetano os gastos das visitas mediante 2 convenios e unha engádega pois que chegaron a sumar pois máis de 50.000 euros, non? Así que é certo, non, digamos que nestas alturas, que pode haber nunhas alturas en que igual se podía entender, non, que isto non levaba estas trazas, e houbo aí unha permisividade e unha inacción nuns anos que foron absolutamente fundamentais para impedir que chegásemos até aquí, non? En momentos en que é evidente que o BNG sempre estivo non ali onde fixo falta para intentar oporse, non, a este tipo de cuestións, para intentar oporse que se fixese apoloxía do franquismo. Eu creo que ningunha persoa cunha mínima conciencia democrática pode deixar de reaccionar nestes momentos e dicir que agora non, xa non pode ser, hai que traballar por todas as vías para retirarlle a propiedade aos Franco. É por iso que a estas alturas, xa digo, a nós xa non nos pode valer, poden nos valer calquera dos outros puntos de acordo da moción do Partido Popular, agás o terceiro, non? Porque nós a estas alturas que se pense, non, que vai ir a vía Fundación Francisco Franco a cumprir estupulosamente e a non facer apoloxía do franquismo é algo que non hai quen acredite niso despois de todas as súas declaracións. Por tanto, o único que nos valería é dicir ten que ser neste caso, xa sei que non é nestes momentos, pero nós temos que ser capaces, a política tamén a arte, de facer posible o que se ve difícil e, por tanto, temos que remar todo o mundo para dicir ten que ser o Concello de Sada quen xestione estas visitas. Esa declaración sería moi importante que estivese disposta a facer o Partido Popular. Eu, se non a quere meter, entendo que non, pero pídolle entón unha de dúas, ou que deixe votar por puntos, se non fose, pois retirar ese punto terceiro que non ten sentido aí. Tamén, claro, se están tan convencidos, eu tamén quero lembrar que na Deputación da Coruña houve un intento de chegar a un acordo sobre este tema e na Xunta de Portavoces parecía que había acordo total e mesmo estivemos dispostos a retirar unha das cuestións que agora o portavoz do Partido Popular tamén dixemos, retiramos o de facer unha lei galega de memoria histórica que nós entendemos que é fundamental, pero podemos retirar iso a cambio de que houvese unidade. Aínda así non tivemos esa unidade, o Partido Popular non se sumou a esa unidade e no último pleno da Deputación da Coruña todos os grupos dos 6 que conforman unha corporación moi plural, todos os grupos agás o PP apoiaron unha moción de maneira unánime desa para justamente, entre outras cuestións, constituir esa xunta pro devolución do Pazo de Meirás, que tivo xa 2 reunións de traballo e esa xunta que vai pois continuar intentando pois eso, conseguir esa unidade que a nos parece fundamental, institucións e colectivos, tecido social e máis persoas do mundo institucional traballando, remando todo o mundo na mesma dirección. Por suposto, xa comentei que non temos ningún problema en que se fagan todos os estudos necesarios, seguramente que han de ver a luz moitos, que serán necesarios, e xa digo que co resto da moción podemos concordar cos acordos que aparecen aquí, pero non co apartado número 3, así que en caso, por suposto, de que non se retirase, pois tamén nos absteríamos nese e votaríamos a favor do presentado da moción presentada por Compostela Aberta. Mila. Agustín. Simplemente recordar a señora Goretti San Martín que na Deputación votaron todos os grupos a favor da nosa moción, que tiña 2 puntos, non? Ainda era menos agresiva según a linguaxe da señora Lois, non? Pero bueno, en todo caso xa estamos afeitos a recibir leccións de superioridade moral de vostedes. En todo caso, lóxicamente, nos non imos aceptar a votación por puntos.
Non, simplemente polo comentario que fixo Agustín, donde nos derivábamos no acordo do Concello de Sada, donde os puntos... Me gustaría que o tiveras feito na xunta de portavoces, pero dito isto... Que sí. Bueno, pero quero dicir, un pouco por manter a coherencia do asesoramento do secretario na advertencia que lle fixo o BNG, nos inboche, non temos ningún problema facer constar que nos derivamos nos acordos do Concello de Sada agás no tema da declaración de persoa non grata, que conste en acta para manter a coherencia. É dicir, máis que nada porque ao derivarse nos acordos, esa puntualización que aquí se interpreta de unha maneira diferente, non observamos. Teño interese, incluso persoal, eu non me decatei ata fai uns intres, porque, sinceramente, que non se tome a mal a señora Lois, a redacción da moción é caótica, con todos os respetos. Bueno, pero non fai falta, o debate xa está rematado, e dito isto, señor secretario, que conste en acta que sometemos a votación con esa variación despois da advertencia do vocero do Partido Popular, para que non haxa suspicacias. Entón pasaríamos a votar a moción de Compostela Aberta con esa variación, en primer lugar, de rexistro de entrada 258 con data 6/9/2017. Señor secretario. Ben, votos a favor desta moción de Compostela Aberta, que é a 258 con esa supresión de declaración de persona non grata. Votos a favor, Compostela Aberta, BNG e PSOE. Votos en contra, ningún. Abstención, PP. A seguinte moción en someter a votación, sería aprobada, é a moción do Partido Popular con rexistro de entrada 283 con data 18/9/2017 sobre a recuperación do Pazo de Meirás para o patrimonio público en Galicia. Moi ben, votos a favor desta moción 283, PP, PSOE. Votos en contra, ningún. Abstencións, Compostela Aberta, BNG. Aquí prodúcese, se non me equivoco, un empate. Non, nos estivemos. Queda aprobada. Perdón, sí. A estas horas non me extraña que estemos xa con... Perdón, quedaría tamén aprobada. E a terceira moción en someterse a votación, señor secretario, é a moción do BNG con rexistro de entrada 288 con data 21/9/2017 sobre o Pazo de Meirás, que sustituía a moción retirada con rexistro. Efectivamente, sí. Votos a favor desta moción que sustituye a 288. Votos a favor, Compostela Aberta, PSOE, BNG. Votos en contra, ningún. Abstencións, PP. Co que quedaría así mesmo aprobada. Quedaron as tres aprobadas. Seguindo cas mocións presentadas polos grupos municipais, tocaría agora a moción do Partido Socialista sobre o novo modelo salarial e o novo pacto de rendas para España. Señor Paco Reyes. Grazas, señor alcalde. A verdade é que xa son horas avanzadas. Vou tentar de ser breve, pero non é sinxelo precisamente neste tema. Bueno, ca crisis que se fai claramente evidente na maior parte dos países no 2008, pois cando o Partido Popular gana as eleccións a finais de 2011 e conforma o novo goberno, plantexa unha posibilidade de saída á crisis económica que se basea fundamentalmente en unha mellora de productividade, tendo en conta que moitos dos sectores productivos do noso país pois están baseados nunha man de obra intensiva e, polo tanto, entende que a solución é minorar por unha banda rentas salariais dos traballadores, por outra banda minorar os dereitos laborais que a reforma laboral que fixo e apostar por unha precariedade para facilitar con esa mellora da productividade as exportacións do país.
É evidente que para que poidera ter resultado esa política, pois era necesario durante un tempo longo pois manter unha bolsa de parado suficiente que permitira precisamente a aceptación por parte daqueles traballadores que non perdían o posto de traballo, a aceptación desa diminución tanto de rentas de traballo como de dereitos laborais. Cales foron as consecuencias desa política para os traballadores, para as rentas do traballo? Pois, por exemplo, que o 40% da poboación con menores soldos ten diminuído, particularmente nos traballadores con contrato temporal, e nas edades entre 25 e 34 anos, que os traballadores en risco de pobreza, é dicir, aqueles traballadores cunha renda inferior ao 60% da media nos ingresos, pois ten pasado do 10,8% no 2012 ao 13,1% no 2015, un ratio que soamente superado por países, por Grecia e Rumanía na Unión Europea, que no 2017 a productividade plantexa que se vai situar en 63.700 euros brutos por asalariado, mentres que a remuneración media vai ser de 29.000 euros por asalariado, que o incremento da productividade claramente non se ten repartido de modo xusto entre traballadores e empleadores. Un exemplo, a productividade ten medrado entre 2012 e 2016 nun 4,7%, pero os salarios teñen diminuído nun 2%. Dito noutras palabras, a productividade ten medrado en 2.800 euros por asalariado e o salario ten disminuído de media 560 euros por asalariado. Por lo tanto, en base a esta situación, nos entendemos ademais que se apostou por incrementar as exportacións, pero ademais claramente co número de persoas que perderon o seu emprego, co número de persoas forzadas a ter un traballo a tempo parcial, co número de persoas cuns traballos temporais e ca diminución tan importante das rentas salariais, claramente se veu afectada o consumo interno. Por lo tanto, nos plantexamos que se inste o Goberno de España para acadar os seguintes acordos. Primeiro, favorecer os incrementos salariais anuais nos acordos entre patronal e sindicatos para acadar que no 2021 os salarios recuperen o peso que tiñan na repartición da renda nacional no período previo á crise, especificamente propoñer un incremento salarial entre un 2 e un 3% en 2018, entre un 2,5 e un 3,5 nos anos sucesivos 2019, 2020 e 2021. Acordar cos sindicatos un incremento gradual do salario mínimo interprofesional ata alcanzar os 1.000 euros mensuais en 2020, derogar a reforma laboral co fin de poder recuperar o poder de negociación dos traballadores, reforzar o principio de causalidade e única xustificación dos contratos temporais xunto cun reforzo da inspección de traballo para que os devanditos contratos sexan realmente unha ferramenta transitoria e excepcional, equiparar a subida salarial dos empregados públicos para o 2018 co aumento de inflación, incorporando complementos adicionais que permiten ir recuperando o poder adquisitivo perdido, así como generalizar a implantación da xornada de 35 horas semanais no sector público sen diminución das retribucións económicas. Poñer en marcha un plan de choque para os mozos con medidas específicas como a promoción do contrato de sustitución e do contrato en prácticas, así como unha nova regulación nas prácticas non laborais, e tomar medidas concretas contra a brecha salarial de xénero, como a aprobación da Lei de Igualdade Laboral, que, entre outras cousas, establece a obrigatoriedade de que os salarios de todos os empregados, así como a súa modalidade de contrato, sexan de coñecemento público, e, por último, tomar medidas para eliminar os fenómenos de precarización dos falsos autónomos e todas as novas formas de superexplotación laboral. Moitas grazas. Gracias, Paco. Rubén. Sí, grazas, señor alcalde. Brevemente, non, o bloque comparte a esencia desta moción para favorecer a creación de emprego e condicións laborais favoráveis no mercado de traballo, mas eu creo que é convinte lembrar algo, non? O Partido Popular non ten maioría absoluta no Congreso dos Diputados e poderíanse facer moitas cousas no marco actual, incluso a comezar pola derogación da reforma laboral e corrixir moitas das cuestións, polo menos mitigar algunhas das que se comentan nesta moción do Partido Socialista, non? Consideramos tamén que as propostas que se fan en algúns aspectos que non son facilmente asumíveis ou realistas nun período temporal tan a curto prazo, no relativo ás propostas dos incrementos salariais anuais por introducir nos acordos entre patronal e sindicatos, así como o acordo cos sindicatos dun incremento salarial gradual do salario mínimo interprofesional ata alcanzar os 1.000 euros mensuais en 2020. A realidade é que en Galiza estamos aínda anos luz
das condicións laborais existentes en España. Levamos un atraso considerável no que ten que ver ca saída da crise, tanto baixos salarios como precarización, como aparición de traballadores e traballadoras pobres, como recolle o texto da propia moción referíndose a España, pois agrávanse moito máis no caso galego. Existe, polo tanto, pois unha fenda que nos votamos en falta tamén na dación de contas desta moción. Tamén votamos en falta a inclusión de algunhas das especificidades económicas do noso país, sobre todo en sectores estratégicos da economía, como pode ser o lácteo, o marisqueo, o pesqueiro ou forestal, nos que nós como país somos punteiros e siguen a estar na cola do Estado de Europa en cobro de salarios. Entendemos tamén que o feito de vincular ao PIB os incrementos salariais non permitiría recuperar os dereitos laborais suprimidos nin as condicións salariais recurtadas, recortes que por outra parte que se procederon aos mesmos con gobernos de todas as cores políticas no goberno español e que as políticas no goberno galego teñen agravado considerablemente. Por ese motivo o noso voto nesta moción neste caso será de abstención. Gracias, Rubén. Maite, entendo. Sí. Boas noites. Novamente debatemos agora mesmo 10:20 da noite unha moción que ten máis sentido que sexa tratada no Congreso dos Deputados, onde hai capacidade real de ser implementada ou non, dado que aquí o único que podemos facer é instar ao Goberno de España que se debata no Congreso dos Deputados. Por lo tanto, dado que o Grupo Municipal Socialista ainda ten grupo parlamentario no Congreso dos Deputados, pois pensamos que a canle máis sinxela sería levarlo directamente ali. En calquera caso, farei algún comentario. Non vou entrar en detalle de datos, e sobre todo cando se dan datos sin mencionar a fonte utilizada, dado que hai varias enquisas de salarios, moitas veces os datos que se plantexan ou as conclusións non coinciden con outras estadísticas oficiais publicadas polo INE. En calquera caso, sí que nos alegramos moito de que por fin recoñezan que estes últimos anos son de recuperación da actividade económica e de descenso da tasa de paro. Algo terá que ver os gobernos do Partido Popular, sí, ao principio do texto. Porén, o reto da economía española segue a ser a creación de emprego, e dun emprego que sexa cada vez de máis calidade. En canto, por unha banda, o tipo de contrato e por outra banda, a remuneración. Pero isto se está empezando a producir, medra máis a contratación indefinida que a temporal, un 70% xa estamos falando de un contrato indefinido, recupérase tamén máis o emprego indefinido que o temporal, e o incremento da cotización anual media por afiliado a Seguridade Social está a medrar tamén, o que amosa tamén un aumento da remuneración media. Non esquezamos que a gran destrucción de emprego produciuse nos primeiros anos da crise, anos nos que aínda aumentaban os salarios, nalgúnas ocasións mesmo por riba da inflación e, por suposto, por riba da productividade. O axuste, neses primeiros momentos da crise, prodúcese na economía gracias ás súas políticas, ou seja, vía as grandes perdas de emprego que sufrimos nesa época. Sobre os funcionarios, non sei se se esqueceron que o gran recorte dos salarios públicos prodúcese no ano 2010, cando o goberno do señor Zapatero aproba a reducción do 5% dos salarios públicos. Agora se están a recuperar os soldos dos funcionarios, primeiro coa recuperación da paga extra do ano 2012, este ano aumenta o salario e se está a negociar o aumento que se vai a producir no exercicio do ano no vindeiro exercicio. Reforma laboral. Xa debatimos este tema nun pleno e además penso que hai unha moción que xa está aprobada e non sei se estará xa riba da mesa do presidente do Goberno de España. Pero que comentamos? Que hai estudios económicos solventes que utilizan modelos, non só fai unha simple análise estatística dos datos, que conclúen que a reforma do mercado laboral foi unha das claves da recuperación do mercado laboral e do emprego, unha vez que se reactivou a actividade económica. Nalgún destes estudos, ademais, sinálase que se en lugar de a tan progresiva lei de emprego que tiñamos no ano 2008 estivese en vigor actual, haberíamos evitado a destrucción de preto de 2 millóns de postos de traballo en España. En calquera caso, é posible que a lei necesite ser mellorada, pero non para volver ao modelo anterior, que o único que fai é poner trabas á creación de emprego. Propor, ademais, subidas salariais
con cifras, non sei se ao azar, sin ter en conta a negociación colectiva, a productividade e a propia evolución da inflación, é unha temeridade económica que de aprobarse podería ter consecuencias negativas sobre a evolución do emprego e a súa recuperación. Como economista, estou a favor da mellora das rendas salariais, pero este crecemento ten que ser estudiado, non todos os salarios poden medrar por igual, nin o precisan, e, sobre todo, negociado por todas as partes implicadas e non establecido por unha moción dun partido político. Sobre o salario mínimo interprofesional, este ano se amedrou un 8%, unha subida bastante elevada. Foi fruto dun acordo político e seguirá subindo de forma progresiva, porque a subida do salario mínimo, aínda que pode ter efectos positivos sobre o consumo, tamén pode ter efectos negativos sobre a recuperación e sobre o emprego, tal e como tamén demostran moitos economistas, cando a súa subida é moi elevada e moi brusca. A fixación dos salarios, o seu incremento ten, volvo a insistir, que ver coa evolución de outras variables económicas, máis concretamente coa productividade. E para rematar, hai salarios que se están a recuperar no país, pero esta recuperación non é igual se analizamos os sectores onde se produce. As maiores recuperaciones produces en aqueles sectores de actividade que requiren persoas con maior formación e onde a productividade tamén é maior. O que hai que reforzar é a formación dos nosos xoves, pero tamén a formación e a capacitación dos empregados de longa duración de maior idade, e isto fará que sexa máis doado que atopen un posto de traballo con máis estabilidade e con maior retribución. Estas son as liñas nas que se está a traballar neste intre por parte do Goberno de España. Bueno, por todo esporto, evidentemente votaremos en contra desta moción. Mais nada, moitas grazas. Marta Lois. Sí, intentando tamén abreviar respecto a moción do Grupo Socialista. Vamos a facer unha serie de consideracións en relación aos puntos expresados na mesma. Respecto ao primeiro punto sobre os incrementos salariais, propomos que en vez de falar de porcentaxes fixas ou dun trienio, propomos que a suba dos salarios sexa igual ao incremento do PIB real máis un punto durante os anos que sexan necesarios para recuperar a hexemonía da masa salarial na distribución da renda nacional. Pero, sobre todo, dende Compostela Aberta, propomos tamén que esa suba sexa lineal en termos absolutos, pois non nos parece xusto que medre a mesma porcentaxe o salario mínimo interprofesional e o salario dos altos cargos directivos. Respecto ao segundo punto sobre o salario mínimo interprofesional, creemos que resultaba máis interesante marcar unha graduación, por exemplo, de 800 euros en 2018, 900 en 2019 e 1.000 euros en 2020. Respecto ao punto 3, da derogación da reforma laboral, queremos que se derogue a reforma laboral de Mariano Rajoy, pero tamén que se recuperen os efectos nocivos sobre o emprego, os salarios e os dereitos laborais que tivo a reforma tamén de José Luis Rodríguez Zapatero en 2010. Respecto ao punto 4, sobre o principio de causalidade, consideramos que non abonda co reforzamento legal de dito principio, senón limitando por lei a contratación temporal a unha porcentaxe máxima en función do sector e aumentando os recursos de inspección laboral. Respecto ao punto 5, sobre a suba salarial dos empregados públicos para 2018, a recuperación do poder adquisitivo e a implantación da xornada de 35 horas, estando de acordo, non podemos máis que exixir que ditas condicións se cumpran tamén para a totalidade dos empregados e empregadas, sexan públicos ou non, pois do contrario estaríamos asistindo a un reforzamento da distancia no poder adquisitivo e nas condicións laborais que actualmente separa aos traballadores e traballadoras públicas dos privados. No punto 6, sobre un plan de choque para a xuventude, estamos de acordo co proposto, pero coidamos que é insuficiente para provocar unha redistribución interxeneracional das rendas e do gasto público e que cumpriría tamén un debate político e social fondo para arbitrar medidas legais e mecanismos fiscais e de gasto público que dirixan recursos cara ás novas xeracións de mozos e mozas desposuídos do futuro do que gozaron os seus antecesores ou directamente que foron obrigados a emigrar. Respecto ao punto 7, xa estou prácticamente rematando, sobre a fenda salarial de xénero, parécenos ben a aprobación dunha lei que obriga a igualdade salarial, mas a fenda de xénero non se restrinxe únicamente aos salarios, senón a todo o demais, condicións que posibilitan un trato equitativo ás mulleres, tamén ás baixas, os permisos, a conciliación, o teletraballo, etc. Respecto ao último punto, sobre evitar a precarización dos falsos autónomos, a mellor medida é a inspección laboral e fiscal para que compre aumentar os medios que o Estado e as comunidades autónomas adican. Ben, malia todo isto, dende o Grupo
de Compostela Aberta imos apoiar a moción do Partido Socialista porque saudamos que, cando menos, sobre o papel, o Partido Socialista defenda posicións de xustiza social e agardamos que estas lles duren e continúen na práctica. Moitas grazas. Gracias, Marta. Paco. Gracias, señor alcalde. Pois moitas grazas, respostar algunhas das cuestións que se dixeron, non? No Benega falaba de que tiñan que ser realistas as propostas. Nos entendemos que son realistas, entre outras cousas, porque evidentemente a maneira de facelo é devolverlle aos traballadores o poder de negociación. Iso claramente leva a unha derogación da reforma laboral do Partido Popular, non? Iso leva a, por exemplo, eliminar o artigo 84.2 do Estatuto dos Traballadores para que non primen os convenios de empresa por enriba dos convenios do sector, ou reformar o artigo 41 do Estatuto dos Traballadores que permite modificar as condicións de traballo, ou reformar o artigo 82.3 do Estatuto dos Traballadores que permite inaplicar os convenios colectivos, e claramente reforzar o principio de causalidade como única xustificación dos contratos temporais, aumentando, efectivamente, aí xa respondo a Compostela Aberta, tanto a inspección como as sancións por fraude, non? Nos entendemos que a recuperación do salario mínimo interprofesional, o plantexamento que fai o Partido Socialista é que agora é un salario de 707 euros, pois cada ano incrementaría 98 euros. Esa é a proposta que se plantexa. Con respecto ao Partido Popular, dicir dúas cousas. Isto se leva tamén ao Congreso dos Deputados, polo tanto non é soamente unha cuestión de Santiago, tamén se leva ao Congreso dos Deputados, pero queremos o posicionamento dos diferentes grupos tamén nos concellos de toda España. Segundo, nos non falamos en ningún momento da recuperación económica grazas ás medidas do goberno do Partido Popular. Falamos xenéricamente de que o modelo salarial consolidouse e que está a impedir que o progreso económico e social se estenda a maioría dos españois dunha maneira xenérica, non soamente a situación actual que, dende logo, pois non é moi doada, non? Cando fala das bondades do modelo que eles están a aplicar, pois esquece o emprego precario, esquece o incremento dos traballadores a tempo parcial obrigados, é dicir, non unha elección do traballador, esquece o incremento do traballo temporal, preto xa do 30% de todos os traballadores. Polo tanto, pois a verdade é que nos entendemos que o Partido Popular teña que defender o desastre da súa reforma laboral e particularmente o custe exagerado para os traballadores. Claro que o que sí existe é un incremento da productividade a costa dos traballadores. Eso tamén está claramente mostrado e publicado. A nosa proposta claramente é realista porque coincide ca dos sindicatos e quero dicir que supón un punto máis que a proposta que fai a COE. Un punto máis que a proposta da COE. O Banco de España non estaría tan de acordo en que isto vai producir desemprego. O Banco de España acaba de publicar que neste momento un incremento do 1% do salario daría lugar a unha afectación do emprego do 0,1% e que ademais vai desaparecer co tempo, non? Polo tanto, nós o que entendemos é que hai que incrementar a productividade por melloras da produción, por melloras da tecnoloxía, por investimento en I+D+I e non precisamente por cargar ese incremento de productividade nas rentas salariais, non? Polo tanto, nos o que plantexamos é que o que non estamos dispostos é a esa reducción das rentas salariais dese 2%, mentras que os dividendos distribuídos entre 2008 e 2016 se incrementaron case un 30%. Máis nada, moitas gracias. Gracias, Paco. Segunda quenda, alguén? Un segundo. Final de la primera línea da moción e segunda liña, mesmo nos anos recentes de recuperación da actividade e descenso da tasa de paro. Estaba a referir exactamente a esta expresión. E simplemente, agora de analizar salarios, eu recomendolle que faga un análisis máis sectorial. Entón, veremos onde está a productividade, onde non, onde hai capacidade ou non, para facer propostas con respecto aos mesmos. Nada máis. Pasamos a votar, señor secretario. Votos a favor desta moción del PSOE, registro entrado 7-8, sí, voto 6. Compostela Aberta e PSOE.
No? PP. Abstención, entendo que BNG. Quedaría aprobada. Pasaríamos á seguinte moción, que tamén é do Grupo Municipal Socialista, ao respecto de incorporar medidas nas bases de execución do 2018 dirixidas a limitar e controlar os contratos menores. Hai unha emenda presentada. Vai primeiro a de Brandía. Creemos que estaba antes. Estaba anterior, pero eu, se non teñen problema, debatimos a de Brandía antes. Entendes o que quero dicir? É que ao retirar unha e poñer outra, vou por orden de rexistro. Se non teñen problema, pois vamos logo á moción que se presentou o 19 de setembro con número 286, que é para non autorizar a instalación dunha gasolineira en Brandía, tendo en conta que existen motivos para poder denegalas. Facemos debate desa moción, señor Comancela. Sí, que foi sustituída por la 280. Sí, moitas grazas. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Sei que en rigor non lle correspondía xusto agora o debate da moción, pero creo que ainda que sea por deferencia os veciños e as veciñas que levan estoicamente bastantes horas agardando por este debate, pois eu creo que podemos facer esta salvedade, non? Bueno, eu quixera comezar agradecendo e felicitando a María Rodríguez pola súa intervención e o resto dos veciños e das veciñas, porque realmente facilita moito o noso traballo hoxe no pleno, non? Porque pouco máis habría que engadir a exposición que se fixo por parte dos propios veciños e veciñas de por que non se debe instalar esa gasolineira no entorno da urbanización de Brandía, non? Para o BNG é evidente que esa ubicación é absolutamente incorrecta e creemos que non se tiveron en conta por parte da Xunta de Galiza a hora de emitir o informe favorável de incidencia ambiental toda unha serie de factores aos que se fixeron referencia que nos creemos que son absolutamente trascendentais. En primeiro lugar, o que ten que ver coa cercanía ás propias vivendas, non? Como comentaban os veciños e veciñas, estamos a falar dunha urbanización de 132 vivendas unifamiliares, con todo o que iso implica pois no perigo intrínseco de ter unha gasolineira ao carón das mesmas, con todo o que significa en materia de mobilidade e con todo o que significa tamén en materia de contaminación acústica, non? Que esta gasolineira leva 3 boxes de lavado 24 horas ao día, e ainda que moitos de nós podemos pensar que a ninguén se lle ocurre ir ás 3 da mañá a lavar o coche, a realidade teimuda e nos di que hai xente que vai ás 3, ás 4 e ás 5 da mañá pois a lavar o seu coche, non? En segundo lugar, todo o que ten que ver ca mobilidade, non? Antes tamén se facía referencia no entorno de esa parcela onde hai o remate dunha das liñas de buses importantes da rede do transporte público municipal, incluso pola vía dos feitos se foi facendo tamén incluso unha especie de aparcadoiro disuasorio improvisado, no sentido de que hai persoas dos concellos limítrofes da zona sur con Santiago que van co seu vehículo privado ata ali, deixan ali e a partir de aí fan uso do transporte público, e o que é evidente que é un entorno que non está preparado para coller esa nova densidade de tráfico. É unha rotonda con moitísimo tránsito, en horas punta con excesivo tránsito, e despois que está en costa e detrás inmediatamente anterior a unha curva bastante pechada. Por lo tanto, en materia de mobilidade pois tamén o vemos tremendamente complexo, non? Hai outro elemento que tamén se facía referencia que non é menor, que é o parque infantil, quero dicir, sería colindante con un parque infantil, e outra cuestión que ten que ver ca perigosidade, non? A maiores da intrínseca que ten unha instalación deste tipo, hai que ter en conta, como se comentaba, pois que o equipamento que hai xusto enfrente pois é unha papeleira que ten depósitos de celulosa que non son precisamente pequenos, e como todos e todas sabemos, non é precisamente un material pouco inflamable, non? Por lo tanto, creemos que tampouco é o mellor sitio, pero por unha cuestión que tampouco é menor, e é o gaseducto que pasa por unha das
das rúas superiores da urbanización, non? É unha canalización de gas que non é a canle de gas cidade, sino que é un ramal, non? Da bifurcación da distribución de gas para o conxunto da cidade, non? Por lo tanto, é evidente que tampouco é precisamente o mellor sitio para poner, non? Nos, o que creemos en todo este caso é que evidentemente quen terá que tomar unha decisión son os propios técnicos do Concello, os técnicos municipais, pero creíamos que era importante sustanciar este debate e que tamén os veciños e as veciñas puderan coñecer e ter o respaldo dos grupos políticos desta corporación as súas demandas. Por qué? Porque creemos que se está a retorcer, non? A normativa vixente para darlle cabida a unha gasolineira que realmente nos entendemos que non se pode instalar ali, non? Porque é certo que a parcela ten un uso, como se comentaba, comercial e de oficinas no planeamento urbanístico, e é certo que existiu unha modificación da normativa no ano 2013 que facilita a instalación deste tipo de gasolineras en áreas comerciais. Pero non é menos certo que esa modificación se fai pensando nun uso secundario. É dicir, eso está pensado para dicir, hai unha gran área comercial e esa gran área comercial leva anexo unha gasolineira. É unha actividade secundaria dunha actividade principal que é a comercial. Pero neste caso non é a actividade subsidiaria, sino que é a actividade primaria e única. Quer dizer, o único que se vai instalar ali é unha gasolineira, non? Por lo tanto, nós creemos que se está facendo un uso, como digo, torticeiro desa normativa e que non se corresponde coa realidade, non? E no tema do perigo hai unha cuestión que tampouco é menor, non? A parte de que esta instalación non vai a crear ningún posto de traballo, porque é unha estación que está prevista totalmente automatizada. Eso, desde o meu punto de vista, tamén é un perigo engadido o feito de que non haxa traballadores nin traballadoras na supervisión da mesma, non? Bueno, polo tanto, como vemos nos a cuestión? Bueno, pois nos o que creemos é que ata o momento o único que hai é un informe de impacto ambiental da Xunta de Galiza, que é certo que un informe de impacto ambiental favorável pero recurrível e que actualmente existen recursos. Creemos que non é casual que se tramitara no mes de agosto e creemos que tampouco é casual que non se aceptasen as alegacións dos veciños por cuestións de forma que son absolutamente discutíveis, non? Para ese informe da Xunta de Galiza, a Xunta pediu ao Concello unha información a respecto dos usos compatíveis con esa parcela, non? O Concello de Santiago contesta, desde o meu punto de vista de xeito desafortunado, que o uso é compatível, pero bueno, eu podo entender que é unha contestación de laboratorio, non? Que en termos de laboratorio, se ti me preguntas cal é a calificación desa parcela, pois eu respondo que a calificación da parcela é comercial de oficinas e respondo que o uso comercial de oficinas é compatível con unha gasolineira. Eu creo que nesa contestación o que non se tivo en conta toda unha serie de elementos como os que acabamos de comentar, e agora que desde o 4 de agosto se solicitou licencia ao Concello para a realización desa gasolineira, é agora cando o Concello novamente terá que emitir os informes pertinentes, non? E nós o que agardamos é que neses informes pertinentes se teñan en consideración todos os aspectos que están a pôr en riba da mesa os veciños e as veciñas, non? Gracias, Rubén. Paco. Bueno, primeiro gustaríame dar a benvida e agradecer aos veciños e veciñas do polígono de Brandía que teñan a paciencia de estar aquí esperando para coñecer o debate dun problema que claramente lles afecta e ademais que foi perfectísimamente ben exposto pola súa representante, que felicito precisamente por la síntesis que foi quen de facer dun problema que claramente complexo. Problema complexo porque o plan parcial deste polígono recolle tres parcelas que teñen tres usos diferentes. Vou referirme a dous deles. Un deles onde se quere instalar esta gasolinera que é para uso comercial e de oficinas, e curiosamente existe outra parcela, a Z2C, que é para estación de servizo. Esta parcela está precisamente o carón dunha vía de tráfico rodado que parece, en calqueira caso, moito máis axeitada se o que se quere instalar unha gasolineira. O digo porque
Claro, non é xa unha opinión nin do voceiro do BNG nin do voceiro do Partido Socialista cal é a interpretación que se ten que facer desa normativa a que fixo referencia o voceiro do Bloque Nacionalista Galego. É dicir, existe unha sentenza do Tribunal Constitucional con respecto a unha cuestión de inconstitucionalidade presentada pola Generalitat de Cataluña, na que explica exactamente e di moi claramente que a estación de servicio ten que ser complementaria ao uso comercial, e fala do uso comercial, fala precisamente de centros comerciais e de polígonos industriais. Polo tanto, é necesario un centro comercial ou un polígono industrial instalado para que se poda instalar unha estación de servizo neste caso. Insisto, non o digo nin unha interpretación miña, é da sentenza do Tribunal Constitucional. De maneira que, si o uso desa parcela que comercial de oficinas se decidira un uso de oficinas, xa non se podería poñer, perdón, en ningún caso esa gasolineira. Iso é o primeiro. O segundo, pois facer unha referencia, eu quero facela breve, aos problemas que precisamente plantexa a comunidade de veciños e que ademais foron a base dunhas alegacións. Clarísimamente, o colapso de tráfico que se vai provocar pola densidade de tráfico, ademais engadida non soamente pola situación da rotonda, sino ademais pola actividade industrial da papelera da Brandía, tamén polos aparcamentos públicos que dan servizo ás vivendas, a esa factoría e tamén ao hotel, obviamente o que van facer vai ser un colapso que non se justifica baixo ningún concepto. Evidentemente, a existencia dun parque infantil colindante é un factor engadido de risco para a seguridade, non hai máis que decir neste caso. A instalación de depósitos de combustible contiguos á papelera de Brandía tampouco é necesario facer ningún tipo de comentario con respecto á falta de seguridade que iso pode aportar. Certamente a actividade de lavado desatendida, e falaremos diso agora, lindando cas vivendas, obviamente unha fonte de contaminación acústica, que é algo que hai que ter en conta. Me gustaríame facer tamén unha referencia concretamente ao tipo de gasolinera que se pode poñer. As gasolineras que se coñecen popularmente como gasolineras fantasmas. Fantasmas porque non teñen persoal, quero dicir que 10 comunidades autónomas teñen regulado precisamente que non se podan implantar estacións de servizo sen persoal. Iso ademais justificado por as propias asociacións de defensa dos consumidores, nas que din que a ausencia de persoal nas gasolineras provoca a imposibilidade de verificar que as cantidades de combustible surtidas son as correctas, que os surtidores funcionen correctamente, a imposibilidade de presentar unha folla de reclamacións ou de solicitar unha factura, que as estacións de servizo desatendidas supoñen un problema de seguridade xa que a vixiancia dos establecementos non está garantida e non hai capacidade alguna para intervenir en casos de incidentes ou de accidentes, e ademais que se a gasolinera non conta co persoal se estaría a vulnerar especialmente a protección das persoas con algún grado de discapacidade física. Por lo tanto, por unha banda, o problema é unha gasolineira nesta parcela con todos os inconvenientes que manifesta a Asociación de Veciños nas súas alegacións, por outra banda a interpretación clara que fai o Tribunal Constitucional da normativa, e por outra banda que non estamos falando precisamente dunha estación de servizo que teña ventaxas para os consumidores. Por lo tanto, o noso voto dende logo vai ser favorable á moción que presenta o Bloque Nacionalista Galego. Gracias, don Paco Reyes. Por parte do Partido Popular, señor Brunete. Gracias, alcalde. Permítame, alcalde, que en primer lugar salude en nombre propio del Grupo Municipal a los vecinos afectados. Muy brevemente y muy claramente, aunque es el Gobierno municipal y no el Pleno el que tiene que resolver este asunto, el Grupo Popular quiere dejar claro que no ve razonable la instalación de la gasolinera donde se pretende. Y aunque el otorgamiento de una licencia responde al ejercicio de una potestad reglada, una potestad reglada que no concede apenas margen de discrecionalidad administrativa, ni mucho menos de discrecionalidad política, sí es cierto que la resolución o el ejercicio de una potestad reglada ha de atender a un proceso intelectivo, a un razonamiento y a una interpretación de las normas, a fin de asegurar que el proyecto técnico encaja en las previsiones normativas y particularmente en el planeamiento. Pues bien, lo que le pedimos al Gobierno municipal es que en este proceso no se pierda la referencia de los argumentos ofrecidos por la comunidad vecinal. Le pedimos que se analice con una especial atención la cuestionable compatibilidad entre la gasolinera proyectada y los razonables usos del suelo, y que incluso, en el margen, por supuesto, de la ley, se exploren las posibilidades a fin de resolver esta cuestión de la manera socialmente más razonable, ¿no?
Lo que sucede es que es un gobierno, el de Compostela Berta, que a veces utiliza unas técnicas alternativas de tramitación de expedientes urbanísticos poco recomendable. En unos casos, como se sabe, el concejal coge el expediente de los técnicos, lo mete en un cajón y hasta nunca. Y en otros casos, el concejal sustituto dice que es todo cosa de los técnicos, se desentiende del expediente y firma sin saber lo que firma. Entre esas dos maneras extremas e inadecuadas existe una tercera vía, que es la de que un gobierno actúe como tal y que sin forzar la legalidad se preocupe de los asuntos más delicados, este lo es, y busque el aseguramiento de la legalidad y el aseguramiento de la razonabilidad a la hora de resolver un asunto. Eso es lo que tiene que hacer el gobierno. Como digo, el Grupo Popular no ve razonable el emplazamiento de la gasolinera y es partidario de que este asunto sea considerado por la Administración sin perder la referencia de los argumentos que hoy han ofrecido los vecinos, que son unos argumentos perfectamente entendibles. Apoyamos, por lo tanto, la moción. Señor Jorge Duarte. Bueno, moi boas noites a todos, boas noites a María e ao resto de veciños da urbanización de Brandía, cos que tuven a fortuna e tamén a obrigación de poder falar de todo este tema este luns e poder expoñer claramente cal é a opinión deste grupo de goberno. O acto de concesión de licencia é un trámite administrativo, un trámite reglado. Nos compartimos as preocupacións que expuseron tanto Rubén Cela como Paco Reyes e os veciños moi claramente na exposición que se fixo María acerca da idoneidade ou non de instalación de unha gasolinera nesa parcela. Tal e como lles transmitín o luns aos veciños, hai unha interpretación todavía posible en esa modificación da lei de emprendemento que fai o goberno para a liberalización da implantación de gasolineras donde exista un uso comercial que na súa redacción, na redacción desa modificación, enténdese que é un uso complementario. A través da xurisprudencia do tempo parece que se decanta que ese uso non sexa só complementario, pero, sin embargo, esa é unha discusión xurídica non exenta de matices, o compromiso que temos como goberno é intentar todas as posibilidades de interpretación, porque entendemos que debería ser sempre un uso complementario. Creo que tamén o expresaba ben Paco Reyes. Esa parcela ten dous usos posibles, comercial e terciario de oficinas, polo tanto, temos que aclarar, definir, chegar ata as últimas consecuencias na interpretación xurídica do uso. Pero ademais da interpretación dos usos na concesión desa licencia, hai que ter outros informes que creo que poden axudar a velar pola seguridade dos veciños e que teñen que ver esos informes, tal e como expresamos aquel día, con temas de tráfico. É un viario residencial diseñado para unha utilización residencial, non para a entrada do camión cisterna nin para ese número de vehículos que entrarán alá. Por lo tanto, é necesario ese informe de tráfico, é necesario un informe de ruidos pola apertura en 24 horas de instalacións que xeneran ruido. Por lo tanto, é necesario un informe de ruidos. É necesario analizar o consumo de auga e as necesidades de depuración de auga por ese lavado instalado nesa parcela, a afección cas distintas instalacións existentes como ese gasoducto. Por lo tanto, son necesarios esos informes sectoriais para poder completar todos os informes xurídicos da licenza. E ao marxen da concesión ou non desa licencia que, como decíamos, é un informe reglado e que nós intentaremos poñernos do lado dos veciños e velar por las garantías que se respeten todos os seus dereitos neses informes que teñen que estar claramente defendendo os dereitos dos veciños. Desde o goberno municipal preocúpanos a interpretación que se ten feito desta normativa a nivel estatal que bota por terra as calificacións de solo que fai un plan xeral. O plan xeral de todos os municipios do Estado vense sometidas a unha modificación de facto por unha modificación dunha lei estatal. A nós o que nos impulsa neste momento, e así o transmitimos, é a iniciar de oficio, ao marxen da resolución, como decía, desta licencia, a iniciar de oficio unha revisión, modificación do plan xeral para poder determinar que non en todos
as parcelas que teñan un uso comercial será aceitada a instalación dunha gasolinera. Igual que podería ser nesa parcela, podería estar pasando pois na parcela do peleteiro ou en outras moitas parcelas na nosa cidade e, polo tanto, creemos que esa invasión de competencias municipais que fai unha normativa estatal, creemos que temos que volver a aportar o sentido común que se fai desde o planeamento dun concello, dicindo onde é posible unha gasolinera e onde non é posible, porque entendemos que esa é unha competencia municipal e non debe ser abolida por unha determinación de rango estatal. O noso apoio as reivindicacións dos veciños, apoiaremos a moción hoxe e tal e como lles expresamos na reunión do luns, velaremos porque todos os informes técnicos que avalan a concesión ou denegación desa licencia garantan a seguridade e o benestar e a calidade de vida dos veciños. E ademais deso, anuncio xa o inicio da tramitación dunha modificación puntual do planeamento para a diferenciación dentro do uso comercial daquelas parcelas que poden ter un uso comercial e especificar claramente cales desas poderían ter un uso de gasolinera que entendemos que non deberían ser moitas máis das que hai na actualidade catalogadas como tal no Plan Xeral. Por lo tanto, apoiamos esta moción e estaremos ao lado dos veciños con toda a información que se precisa en cada momento. Gracias, Jorge. Algo que engadir, Rubén? Sí, eu moi brevemente, simplemente para agradecer o voto positivo do resto dos grupos, porque eu creo que hoxe os veciños e as veciñas polo menos poden dormir máis tranquilos, no sentido que saben que teñen a toda unha corporación nesto como unha piña intentando que ali non se faga unha gasolinera. A partir de aí, como comentaban tanto Jorge como Brunete, teñen que ser os técnicos, pero eu creo que o que sí que pode impulsar o goberno, e creo que polo que acaba de dicir o propio concelleiro así será, pedir todos os informes e todas as garantías. Eu estou convencido de que se hai un informe correcto sobre a afección de ruidos, se hai un informe correcto sobre as repercusións que vai ter no tráfico rodado, se hai un informe correcto sobre todo o que ten que ver do paso dese gaseaducto, da afección de augas que comentaba tamén Jorge, ou incluso da normativa a respecto do tema tamén dos parques infantis e demais. Eu estou convencido de que esa gasolinera non o terá licencia e que non se chegará a facer, e desde logo nos tamén contará o goberno con o noso apoio nesa modificación para que noutras parcelas similares a de vostedes, que tampouco se poden instalar gasolineras deste tipo. Gracias, Rubén. Algo que engadir, Paco? Algo que engadir, Alejandro? Non se abanda nada. Entendemos que, señor secretario, que aprobada por unanimidade. Moi ben. Moitas gracias pola vosa asistencia ao pleno e seguimos cas mocións pola orden que estaba establecido. A seguinte moción do Grupo Municipal Socialista respecto da incorporación de medidas nas bases de execución do 2018 dirixidas a limitar e controlar os contratos, que ten unha emenda presentada tamén polo Partido Popular que teñen que clarear se aceptan ou non aceptan. Señor Paco Reyes, a súa quenda. Pois, moitas gracias, señor alcalde. O certo que non imos aceptar esta emenda do Partido Popular por tres motivos, non? O primeiro, porque non entendemos por que, como é unha emenda de sustitución, non entendemos por que exclúe a posibilidade pois tamén de incorporar a licitación e a publicidade no caso das obras menores. Non entendemos por qué, excluen. Segundo, no que fai referencia á plataforma de licitación electrónica da administración local, bueno, certo que nos falamos do perfil do contratante, pero entendemos que é unha decisión de xestión, é dicir, se o goberno, se esta moción resulta aprobada e o goberno decide levala adiante e aplicala, pois se eles deciden facelo coa plataforma de licitación electrónica, nos consideraremos que está cumprida tamén, exactamente igual. E terceiro, tampouco entendemos por que se elimina un plantexamento que, ainda que non é un contrato menor, pero si falamos neste caso de un procedimento sen publicidade como os negociados, porque non se pode coñecer os nomes das empresas convidadas e cales foron as que renunciaron, porque é unha maneira de saber pois cal é o nivel de transparencia que se está a seguir neses contratos en publicidade. Por lo tanto, por eses tres motivos non imos aceptar esta emenda. E vou tentar de ser o máis breve que poida, non?
Evidentemente, a Lei de Contratos do Sector Público recolle a posibilidade, en aras dunha flexibilidade na xestión, pois de poder acudir o que o proceso dos contratos menores, en caso de suministros e de servizos ata 18.000 euros, en caso de obras ata 50.000 euros. O que pasa é que hai que dicir moi claramente que isto é unha posibilidade, pero a lei non obriga a ter que facelo sí ou sí. É dicir, esa simplemente unha posibilidade. Nos, a verdade é que o que plantexamos non é outra cousa que o que ten dito, por exemplo, a Comisión da Unión Europea, non? Que considera necesario para fortalecer as pymes que se mellore o acceso das pymes aos mercados, en concreto aos contratos públicos. Existen sentenzas do Tribunal Superior de Xustiza da Unión Europea que obligan a respetar os principios xerais de contratación administrativa, de libre concurrencia, de igualdade e de non discriminación. Existen sentenzas da Unión Europea, do Superior de Xustiza da Unión Europea, onde di que os contratos menores, leo textualmente, son un dos problemas máis graves da contratación pública en España, e que para moitos concellos, o que sigue dicindo a sentenza, o realmente excepcional vai resultar a adxudicar algún contrato de obras e servizos por un procedimento diferente do contrato menor. Nos entendemos que neste momento estamos xa nuns niveis que a verdade é que xustifican un maior control, neste caso dos contratos menores, e por outra banda unha promoción do que é unha licitación pública. Por iso nos facemos unha serie de propostas que tamén teño que decir que non son orixinais en absoluto, porque son exactamente as recomendacións da Comisión da Unión Europea adaptada na comunicación 2006 interpretativa da Comisión sobre o Dereito Comunitario aplicable á adxudicación de contratos non cubertos ou solo parcialmente cubertos polas directivas de contratación pública. Polo tanto, nos o que plantexamos é que o Pleno desta Corporación aprobe que os contratos menores de servizos e suministros superiores a 3.000 euros e os de obras superiores a 10.000 euros se publiquen no perfil do contratante con información relativa ao proceso de licitación antes da adxudicación, co obxecto de que as empresas que o estimen oportuno poden acceder a presentar a súa oferta. A continuación, que se faga pública a resolución de adxudicación motivada, dando opción sempre a presentar recurso a aqueles que o estimen oportuno, e segundo, que nos procedementos negociados sen publicidade o Goberno traslade aos grupos de oposición os nomes das empresas convidadas xunto co daquelas que renuncian a participar no proceso, entendendo obviamente que como concelleiros temos a obriga da discreción e de guardar o secreto dos datos. Moitas grazas. Gracias, Paco. Rubén ou Goretti? Rubén. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Nos compartimos o fondo da iniciativa do Grupo Socialista. Nos, desde logo, sempre defenderemos calquer medida razonable que vaya encamiñada a garantir unha maior transparencia no funcionamento das administracións públicas, e nomeadamente en todo o que ten que ver ca contratación pública por razóns obvias, non? Sin embargo, no que discrepamos é na concreción. Quer dicir, eu desde logo creo que hai que buscar un equilibrio razonable entre a transparencia e a operatividade, non? Eu creo que o límite que se plantexa é un límite demasiado baixo a respecto da mellora que suporía en transparencia con respecto o retraso e os problemas que poderías orixinar na xestión ordinaria, non? Eu creo que ten que facer o Goberno é cumplir co que xa hai. Con eso pois habería un avance moi sustancial, a empezar porque non haxa fraccionamentos, porque non haxa servizos sin contrato, porque non haxa organismos autónomos, sociedades ou demais que non publican no perfil do contratante, porque periódicamente se accedan a todos os contratos menores en un tempo e forma razonables, ou por cuestións de mínimos que xa veñen exigidos na lei de contratos do sector público e que por desgraza non se cumplen sempre neste concello, non? Por lo tanto, o noso voto vai ser de abstención. Por parte do Partido Popular, Manuel, a súa quenda. Sí, brevemente, para explicar a postura do noso grupo,
En primeiro lugar, como xa manifestou o voceiro do Grupo Socialista, o tema dos contratos menores é algo que ven regulado legalmente. Entón, con respecto a eso, é un mecanismo que a propia lei prevé, un mecanismo de carácter áxil para solucionar, digamos, actuacións de carácter inmediato, e todos os grupos de goberno empregáronos e van a seguir empregando. Que pasa? Que tamén estánse a introducir novas tecnoloxías que en ocasións é preciso tamén incorporar para garantizar este tipo de axilidade. En todo caso, sí que con respecto ao que é o emprego dos contratos menores por parte de Compostela Aberta, sí que nos preocupanos o feito de que está a empregar este tipo de adxudicacións cada vez dun xeito maior. Isto cada vez vai a máis, entón por eso xa no ano anterior chegou 4,7 millóns, que era o 40,5%, segundo os datos que están colgados na página web de todas as adxudicacións que fixo este Concello, e o ritmo que levan este ano, pois moito nos tememos que incluso pode superar o que serían os procedementos abertos. Entón, desde ese punto de vista, sí que entendemos o que o fondo, o que se pretende por parte do Partido Socialista, establecer algún tipo de criterio de control. E a nos preocupanos sobre todo tamén o que sería en materia de servizos. Por eso presentamos a emenda a esta moción do Grupo Socialista, porque en servizos, por unha banda, estamos vendo que se abusa con respecto a este tipo de contratos para suplir os técnicos municipais e tamén para suplir as funcións dos concelleiros. Simplemente fai falta mirar as relacións que se colgan na página web para ver estánse a suplir os técnicos municipais, que cando hai que elaborar calquer tipo de estudio ou calquer tipo de actuación deste estilo, sempre na maior parte dos casos, encárgase a unha empresa e sempre por unhas cuantías moi elevadas. Hai que executar, por exemplo, o plan entregado a persoas sin fogar, máis de 18.000 euros. Un estudio sobre a situación das persoas maiores en Compostela, tamén maior de 18.000 euros. E estes non só algúns, porque hai moitos máis. Nós non estamos en contra de que se acuda ás empresas privadas, pero sí en contra de que se abuse deste tipo de actuacións. E logo, en segundo lugar, estánse a suplir os técnicos, as funcións dos propios concelleiros, porque que cando hai calquer tipo de campaña que se fai por parte do Goberno de Compostela Aberta, Compostela en Negro, Compostela Móvese ou Compostela Actúa, esta última encárgase sempre a empresas privadas. Esta última, por exemplo, de 17.000 euros. Entonces, nos vemos que se están a empregar este tipo de contratos tamén, como xa puxen de manifesto outras veces neste pleno, teño que volver a repetilo outras veces, non sei como calificalo xa, se un certo descontrol ou incapacidade, non o sei, porque que basta simplemente combinar o perfil do contratante e vemos que para tramitar os procedementos de contratacións abertos, os tempos que se manexan son totalmente inaceptables. É que, se mira o que son os 5 primeiros que salen, o Servicio de Consellería e Limpieza en varias instalacións deportivas municipais. Os pregos elaboráronse o 18 de agosto de 2016 e o anuncio no Boletín Oficial da Provincia publicouse o 3 de xullo de 2017. É que, cando falamos da solución da administración electrónica, os pregos fixéronse o 29 de novembro de 2016 e aprobáronse en Xunta de Goberno Local o 30 de xunio de 2017. E entón, antes falei tamén que non sei se calificado de descontrol, pero é que, por exemplo, a iluminación do pabellón de Monte dos Postes consta que os pregos están elaborados o 10 de maio de 2017, pero, sin embargo, aprobados en Xunta de Goberno Local o 9 de maio de 2017. A mí isto que me explique o que o fixo, porque eu non o entendo. Sinceramente, como técnico, pois non o entendo. Entón, o que entendemos tamén, xa adiantou o voceiro do BNG, é que unha cousa é tratar de establecer un control sobre o que serían os medios e o abuso que se pode estar a facer dun determinado procedimento de licitación, como neste caso os contratos menores, e outra é establecer algún tipo de propostas que vayan a levar a cabo que a paralización da actividade municipal. No caso das obras e no caso dos suministros, pois está claro que si nos concellos traballase moito ca inmediatividade cos propios veciños, e si, por exemplo, a un concelleiro lle ven un veciño porque fan falta determinado tipo de obras, pois, andar retrasando este tipo de actuación, rebaixando os límites que se propoñen por parte do Partido Socialista, pois non nos parecería totalmente axeitado. Creemos que os efectos non serían xa de control, sino que serían perjudiciais para os propios veciños, con independencia de que a medida que vayan avanzando as novas tecnoloxías, pois se podan implantar este tipo de mecanismos. E o que é a plataforma de licitación electrónica da administración local,
propuxémola simplemente polo feito de que xa se empregou por este Concello, xa se fixeron a principios de 2015 3 procedimentos de licitación a través desa plataforma. Esa plataforma estáse a empregar agora por concellos, entre eles o Concello de Vila García e o Concello de Burela, que non son do Partido Popular, e funciona perfectamente, e xa poñemos aí tamén sin perjuicio de calquera outra que se desexe empregar, porque é certo que se está licitando o que é un procedimento de administración electrónica para o Concello, pero revisando os pregos, eu non vexo que se prevé aí ningún tipo de procedimento para a licitación electrónica, porque un procedimento de licitación electrónica require o que é un selo do tempo das ofertas, que eso podería se sustituir polo tema do rexistro, que si se recolle, pero tamén un encriptado das mismas para garantizar a confidencialidade, e aí non está previsto para nada. Entonces non sei se é algo que se vai presentar polas empresas como mellora, é algo que se tivo en conta ou algo que se pasou, pero home, creemos que Santiago, que é a capital de Galicia, debería ter previsto este tipo de actuacións. E logo hai outra cousa tamén no que era a proposta que fai o Partido Socialista, que pide que se inclúen as bases de execución do Orzamento 2018. As bases de execución do Orzamento 2018 pois debatiránse neste pleno, previamente negociaránse cos grupos políticos correspondentes, seguramente con nos non, pero xa é unha cousa que si se ten tanto interés en implantar esa medida concreta e determinada, pois debatirase nese pleno e previamente nas negociacións cada grupo político pois terá que facer valer ese criterio. Nos o que temos claro é que a proposta que nos presentábamos a través dunha emenda iba encamiñada a incrementar o control sobre este tipo de contratos, non tiña ningún tipo de carácter paralizador, porque xa poñíamos que se implantaría progresivamente solo para os contratos de servizos, e que debería estar aplicada na súa totalidade para ese tipo de contratos e que superen unha determinada cuantía a finales do 2018, melloraría a transparencia, melloraría a concorrencia na licitación de empresas, empregaríase un mecanismo totalmente áxil, porque é totalmente electrónico e moi sinxelo de empregar, porque a verdade é que cando estaba aquí de concelleiro, pois empregámolo en coordinación ca Concellería de Urbanismo, non ten ningún tipo de inconveniente nin para as empresas, nin para a administración, nin require maior persoal. E, por tanto, ese era o sentido da nosa emenda. Xa manifestamos que podemos estar de acordo co que é o fondo de que hai que establecer algún tipo de control, dado que si todo parece indicar que este ano se vai incrementar o que son o volumen dos contratos menores e que incluso poden chegar a superar o que serían os procedementos abertos, sí que tampouco somos partidarios de introducir medidas que máis que controlar supoñan o que a paralización e teñan unha repercusión negativa para os veciños dende o punto de vista das obras de suministros e desde o punto de vista da inmediatividade e a veces da necesidade de dar unha resposta moi inmediata. Mais nada. Gracias, Manuel. María. Bueno, boa noite a todos. De forma breve, aínda que creo que este debate sí que merece unha valoración sosegada e reflexionada das implicacións que ten na administración, non? Eu podo compartir o espírito, comparto o espírito de feito da proposta do Partido Socialista, pero creo que cando se fan propostas deste calado hai que ter en conta tamén a viabilidade das propostas, os recursos, os medios e os recursos humanos, non? Que non por traer unha proposta acabemos paralizando ou retrasando procedimentos que ao final somos unha administración e o noso objetivo é dar uns servizos aos veciños, non? Primeiro, antes de simplemente un comentario, teño que recoñecer que imprimín todos os contratos menores, fixen un montón de cálculos, fixen cruces en folla de datos e para nada me dan estes importes, estas porcentaxes que aquí indica o Partido Socialista. Teño curiosidade non para que me explique hoxe, sino para a semana, que hoxe é bastante tarde, pero para que vexamos onde sale o cálculo, non? Porque, bueno, queda bastante lonxe do que aquí se decía, non? A situación dos contratos menores non é moito máis diferente do 2016. O 2016 foi menor que no 2015 os contratos menores. Sí que foi similar ao do 2014 e moi diferente, unha miseria comparado cos anos 2007 e 2011. Revisados diferentes bases de execución de moitos outros concellos, por exemplo, concellos onde goberna o Partido Socialista, Lugo, Vigo, en ningún momento atopei unha restricción similar a esta, o que me fai pois preguntarme porque cando se está na oposición se propón cousas que como goberno non se fan, non?
non sei isto que responde ao Partido Socialista, o que sí que é certo que a proposta xenera un retraso importante no procedimento, xenera unha necesidade de medios e de recursos humanos que, como sabemos, o Concello de Santiago está escaso, non se atopa en outros concellos similares, de poboación similar, e ademais é que o Concello de Santiago vai máis alá, que decir, ten unhas normas que están reguladas nas propias bases de execución que son máis restrictivas que as dos outros concellos, como pode ser Vigo ou como pode ser Lugo, non? Recordemos que nos contratos menores pídese, hai excepcións, pero pídese 3 ofertas, están entre 3.000 e 18.000 euros pedindo 3 ofertas, e, bueno, hai certas limitacións que en outros concellos non teñen, non? Así que, xa para concluir, entendo que isto debe ir unido á administración electrónica. Todos sabemos que o Concello de Santiago está no século XIX en administración electrónica, non é novo, hai unha licitación en marcha. Creo que facer modificacións sin reflexionar prazos, sin reflexionar as capacidades do Concello non é viable, e que faría que o Concello non funcionara. Non sempre falamos, sempre criticamos da baixa execución do orzamento que ten o Concello de Santiago. Si poñemos máis burocracia, se poñemos máis administración que non temos viabilidade agora mesmo para facela dunha forma automática ou electrónica, pois estaremos engadindo un retraso máis a todos os servizos que lle temos que prestar aos veciños de Santiago. Máis nada. Gracias, María. Paco. Sí, moitas grazas. Bueno, vou tentar de respostar brevemente as diferentes puntualizacións que fixeron os tres grupos. Decía o BNG que lle parece o límite moi baixo. Ben, podría ter feito unha emenda propoñendo outro límite. Claro. Home, a min eu non me atrevo a decir neste pleno que o goberno está a facer fraccionamento co uso dos contratos menores. Ben, eu cando teña as probas o direi, neste momento non o digo. Ademais, a proposta que fago claramente impediría ou limitaría esa posibilidade. A publicación de contratos menores é o mínimo que se pode pedir. Con respecto aos comentarios do Partido Popular, bueno, é que será máis ou menos realista, pero insisto unha vez máis, limítome a plantexar que se poñer en marcha a recomendación da Comisión da Unión Europea. É dicir, non é unha butade do Partido Socialista, ni se nos ocorriu este plantexamento unha noite de insomnio. Simplemente o que pedimos é que se apliquen as recomendacións da Comisión da Unión Europea. Con respecto a que podería supoñer unha merma da flexibilidade da administración precisamente esta proposta. Bueno, entón, a mí no que me sorprende é que manteñen os 3.000 euros que nos propoñemos para o sistema de licitación nos contratos de suministros e de servizos. Non sei, poderían ter dito outro, ou non poñer límite, ou dicir que non, pero poñer exactamente a mesma cuantía que nos poñemos. Parece ser que o único que pode paralizar a acción do goberno pode ser precisamente os contratos de obra, como contratos menores. Sorprende, non? Que solamente se xa iso. Non é que non aceptemos a súa emenda pola proposta que fan da plataforma de licitación electrónica. Xa o dixen antes, que ese non é o problema. O problema é outro, que desaparece o control dos contratos de obras e desaparece a referencia que nos facemos aos negociados sen publicidade. Por último, bueno, o plantexamento de que isto, cando tiñamos que levar, era a negociación e ao debate dos orzamentos relativo ás bases de execución. Bueno, eu agradezo a proposta que nos fai a nós de propoñernos como temos nos que facer, cando temos que presentar as propostas, cando as temos que debater, probablemente incluso como as temos que debater, pero de momento, se non lle importimos manter a nosa independencia con respecto ao Partido Popular. No que decía a concelleira de Economía de Compostela Berta, efectivamente, é dicir, esta proposta non se podería facer hai 10 anos. Isto está moi claramente vencellado ca administración electrónica. Claramente vencellado. É dicir, obviamente, a única maneira de non paralizar a administración é aproveitar esa administración electrónica. Quero dicir unha cousa, é que, dende logo, no que é o caso do Grupo Municipal do Partido Socialista, dende logo, con nós non é un problema para incrementar os investimentos en a administración electrónica. Nos temos plantexado non somente para os orzamentos do 2017, tamén o dixemos no 2016, a importancia, e comprometémonos a explicarlle a veciños e a veciñas por que
ese diñeiro ten que ter unha prioridade precisamente para o desenvolvemento da administración electrónica, porque é esencial, particularmente tendo en conta a diminución de persoal que temos froito da Lei Montoro, que non se comentou aínda neste pleno, non podemos rematalo sen falar da Lei Montoro. Bueno, falaba a concelleira tamén do que se fixo en 2007 e en 2011. Bueno, a verdade é que en 10 anos teñen cambiado moito os recursos tecnolóxicos. Eu non fixen referencias concretas a determinadas cuestións, se querías as poderíamos facer, pero o que pase que penso que o máis interesante neste caso é levar adiante unha proposta que, insisto, xurde das recomendacións da Unión Europea e que nos entendemos que ademais van facilitar a participación das pymes de Santiago nos diferentes contratos e que, polo tanto, pois nos entendemos que é unha proposta axitada. Mais nada, moitas gracias. Gracias, Paco. Alguén quer facer uso de segunda quenda? Rubén? Non, só unha cuestión, quer dicir, para o noso grupo sería facilísimo votar a favor da proposta do Grupo Socialista. Quer dicir, quedamos de campeóns da transparencia, quedamos ben cos nosos amigos do Partido Socialista e lle poñemos máis difícil ao grupo de goberno, non? Tres en un, non? Pero claro, hai algo que dixo a señora Rozas que nos intentamos aplicar, non? E é que non se debería decir unha cousa na oposición e facer outra no goberno. Agora ben, que todo o mundo tome nota, porque eu lle recomendo a señora Rozas que mire cal foi a proposta da Marea na Diputación da Coruña, porque non foron 3.000, inicialmente foi 1 euro a perfil do contratante a partir de 1 euro e hoxe son 3.000. E recoméndolle que lle pide aos compañeiros de Pontevedra cal foi a proposta para o Concello de Pontevedra, porque é de traca, é de traca. Manuel, queres engadir algo? Bueno, o noso voto vai ser negativo á moción do... Manolo non votou. Xa, non vou entrar na reivindicación de que cando o noso voto vai ser negativo. O noso voto vai ser negativo, xa. Bueno, non sei, da igual. Mire, señor secretario, someta a votación. O noso voto negativo, xente. Votos a favor desta moción do PSOE, registro de entradas 82, SIS, PSOE. No, Compostela aberta. Abstención, BNG e PP. Por lo tanto, quedaría rexeitada. Pasaríamos á moción sobre a inmediata licitación e execución das obras no Romaño e Guadalupe que foron obxecto de desestimento. Señor Agustín Hernández. Vou ser breve. Marchaban tranquilos os veciños da urbanización de Brandia ou de Brandía. A verdade é que marchan tranquilos porque non estaban debatindo nesta moción, porque comprobarían o que vale ao voto favorable do goberno, non? Porque aquí imos comprobar como un voto favorable feito no mes de xaneiro de 2016 pasaron 17 meses, 15 meses, non sei, moitos meses e ainda estamos igual, non? Polo tanto, alegrome que marcharan, non? Porque así serán felices ao menos esta noite. Nos estaremos pendentes de que vostedes cumpran ese voto favorable. Aquí únicamente se trata de que é certo, no mes de xaneiro votaron favorablemente a proposición nosa no sentido de licitar esas dúas obras tramitadas no goberno do Partido Popular, aprobadas en decembro de 2014, aprobada na Xunta de Goberno no mes de maio de 2015. Vostedes pois tomaron a decisión de adaptar esas obras según parece a Lei de Accesibilidade, tomaron esa decisión no mes de outubro de 2015, nos no mes de xaneiro de 2016 solicitamos, aprobouse por unanimidade a inmediata tramitación dos ambos proxectos, un proxecto no Romaño de algo máis de 100.000 euros, outro proxecto en Guadalupe e Vite de algo máis de 200.000 euros. Estamos no mes de setembro de 2017, ainda agardamos por eses proxectos e, polo tanto, pois vémonos na obriga de instar para que o órgano que corresponda e antes de que remate, e ainda somos benévolos, quedan ainda 3 meses, non? O ano 2017, pois procedan a licitar estas dúas obras que son absolutamente necesarias e imprescindibles para os veciños da zona de Lermo, da zona do Romaño e da zona de Guadalupe. Moitas gracias e máis nada. Moitas gracias, Agustín. Paco Reyes. Pero disculpa, Rubén, é que estas horas xa teño CO2 que xa non... Simplemente que estamos totalmente de acordo que imos votar a favor. Gonzalo. Sí.
Boa noite a todos. Eu quería saber o que íbamos a votar aquí, se realmente... sí, ten a súa... Tal como está, porque estou espeso esta hora, realmente, se imos votar aquí uns proxectos xa modificados ou realmente, pois, esos proxectos que se presentaron vísperas das eleccións municipais. Quería saber realmente se son esos proxectos modificados ou se fixo algo. Por iso é importante, pois sabelo, non? Por se realmente son os proxectos modificados, teránse que sacar adiante. Eso quería saber. Sino que na intervención, pois, neste caso, do goberno, despois nos dirá, pois mira, despois de 2 anos, pois xa fixemos esa modificación destes proxectos que teñen que estar actualizados, esa lei de accesibilidade, entonces realmente, pois aí poderemos decir o que imos votar. Boa noite a todos de novo. Vou a ser moi breve. Vámonos a abster nesta proposta porque para facela tal e como cumpre a proposta do Partido Popular antes de final de ano non vai a ser. Entonces, pois a min gustame intentar cumplir co que aquí se acorda. Os proxectos non vamos a debatir agora como eran eses proxectos porque xeneraron bastante polémica tanto durante a súa tramitación, entre outras cousas porque non foi excesivamente consensuado coa veciñanza e tal vez o máis grave que é que non se adaptaban á normativa de accesibilidade e hoxe en día é imprescindible que todas as obras acudan a esa. Perdeuse a financiación deses proxectos, un deles iba vinculado a Urbana, polo tanto non temos disponibilidade desas partidas neste momento para poder executar eses proxectos. En todo caso, non cuestionamos baixo ningún concepto a necesidade de facer esas actuacións neses ámbitos e comprometémonos pois a que o ano que ven con novos orzamentos poder executar estes 2 proxectos modificados e coa normativa e espero o verán que ven poder estarlle con nesta línea. Máis nada. Gracias, Rafael. Agradezo a sinceridade do concelleiro e a verdade é que lamento tamén esa noticia porque, bueno, lembro que o día 30 de outubro de 2015 tiñan vostedes un informe que decía que o proxecto debería actualizarse mediante a súa modificación para dar cumprimento á nova lei de accesibilidade. Entre o 30 de outubro de 2015 e outubro de 2017, ainda xa non son técnico, pero eu sería capaz de facer a actualización. Por lo tanto, creo que calquera podería tela feito. Por lo tanto, é unha mágoa, é unha mala noticia para estes veciños e, bueno, a verdade é que poderían ter feita esa cando votaron favorablemente daquela, non? E, polo tanto, pois, unha mala noticia. Non imos votar favorablemente, faltaría máis e pedimos o voto favorable do resto. Algo que engadir? Pasamos a votación, señor... Votos a favor desta moción do Partido Popular, registro de entradas 8-4, votos a favor, PSOE, PP, BNG, votos en contra ningún, entendo, abstención Compostela Aberta, quedaría aprobada. E para rematar a sesión plenaria, debateríamos a última moción que se anunciou en xunta de portavoces con a moción asinada por Compostela Aberta e o BNG sobre a situación que se está a dar en estes momentos en Cataluña. Non sei por que non falamos. Empeza Marta. Marta, a túa quenda. Vale, bueno, pois boa noite de novo. Vou a dar comenzo á defensa e lectura da moción de urxencia conxunta do Grupo de Goberno de Compostela Aberta e o Bloque Nacionalista. O que está a acontecer en Cataluña aféctanos a todas e todos. A manifesta incapacidade do Goberno español para acordar solucións políticas a un conflicto que ten unha orixe tamén política é causa dos feitos que nas últimas semanas están a suceder en Cataluña. O pobo catalán ven reivindicando históricamente, sempre de xeito cívico e pacífico, o seu lexítimo dereito a decidir libre e democráticamente o seu futuro e como articular tamén a súa relación cos povos que hoxe fan parte do Estado español. Todos os estudos de opinión e enquisas indican que independentemente da escolla de cada quen, a cidadanía catalá, a maioría da cidadanía catalá, quere poder votar e poder elixir. O exercicio deste dereito internacionalmente recoñecido non debe entenderse como un exercicio contra ninguén, senón como un elemento positivo e democratizador.
Desde esta focaxe, as institucións non deberían procurar limitalo, senón velar polo seu exercicio con máximo de garantías democráticas. Os graves feitos acontecidos o pasado 20 de setembro de 2017 profundizan na estrategia da confrontación e da non resolución do conflicto político. Unha actuación xudicial e policial que pode provocar un punto de non retorno nas relacións entre as institucións españolas e as institucións catalás. O rexistro de sedes da Generalitat, a detención de responsables políticos e traballadores e traballadoras públicas son unha nova mostra da degradación democrática a que o goberno do Partido Popular pretende someternos. Uns feitos que se unen aos das semanas anteriores nos que asistimos á suspensión de actos, ao rexistro de empresas e medios de comunicación, á supresión de webs, as querellas contra cargos electos, as ameazas ao funcionariado e un longo etcétera de accións. Destacando como un dos máis graves estas querellas contra cargos locais, alcaldes e alcaldesas democráticamente electos. Fronte todo o anterior que consideramos moi grave e que está a pôr en cuestión o sistema de dereitos e liberdades, entendemos que é unha responsabilidade democrática sinalar esta situación e a través da presente moción conxunta, propoñemos a aprobación dos seguintes acordos por parte do Pleno Municipal. O primeiro punto, manifestar públicamente o rexeitamento e condena do Concello de Santiago de Compostela a criminalización e judicialización, así como o recorte de dereitos e liberdades que está a levar adiante o Goberno español diante dun conflicto político. 2. Instar ao Goberno español a asumir o dereito a decidir como un elemento positivo e democrático. Respetar o lexítimo dereito do pobo catalán a poder expresarse a través das urnas, a poder abrir vías de diálogo que permitan a resolución pacífica e democrática do conflicto. 3. Apoiar públicamente os alcaldes e alcaldesas de Cataluña, así como todas as persoas responsables políticas e traballadoras públicas que están sendo investigadas por promover o exercicio do dereito a decidir. 4. Remarcar a defensa da autonomía local e do autogoberno. En este sentido, sinalar a necesidade de protexer a súa capacidade política e de exercicio de goberno. Reclamar que se respecte a legitimidade popular reflectida nos acordos destas institucións democráticamente electas. E o último punto, 5, dar traslado do seguinte acordo a Generalitat de Cataluña, a Federación de Municipios de Cataluña, a Asociación Catalana de Municipios e Comarcas, a Xunta de Galicia e aos grupos con representación no Parlamento de Galicia, nas Cortes Xerais do Estado, a Deputación da Coruña, así como ao Goberno do Estado. Ben, estas serían os 5 puntos contidos na moción de urxencia. Rubén. Sí. Brevemente, porque claro, é difícil debater de un tema tan serio e tan profundo en tan pouco tempo e a estas horas da noite, non? Pero eu creo que ten a súa importancia de que se faga tamén aquí, non? Unha das críticas recurrentes que temos escutado moitas veces neste pleno é a referencia a que se traian mocións, proposicións, iniciativas de diferente tipo que non teñen que ver directamente cas competencias municipais ou con temáticas estrictamente concernentes ao termo municipal de Santiago, non? Eu creo que non é o caso, non? Creo que non é o caso porque creo que sí que nos concerne, porque creo que o que está acontecendo agora mesmo en Cataluña vai bastante máis alá dun debate sobre independencia si ou independencia non. Eu creo que agora mesmo o que hai en riba da mesa é un debate incluso sobre que entendemos por democracia e como se debe concretar, e creo que os acontecementos dos últimos días o que nos amosan é unha profunda involución en termos democráticos. Creo que non é bo para ninguén que a Guardia Civil teña que requisar propaganda como se fora a lixo de drogas. Creo que non é bo que se arrestre, que se deteña a cargos públicos. Creo que non é bo que nun país que ten pouco máis de 900 concellos haxa 750 alcaldes escollidos polos seus veciños investigados xudicialmente. Creo que non é normal que nunha democracia se proíban
preventivamente actos polo que se poida decir, e creo sinceramente que as ideas non son ilegais e que votar nunha democracia non se pode considerar ilegal. E creo que actualmente estamos nun estado de excepción, eso sí, non declarado, e cunha aplicación do artigo 155 da Constitución Española tampouco declarado, pero aplicado. E creo, con total sinceridade, que o que acontece en Cataluña, e eu creo que iso é dificilmente discutible, é fundamentalmente un problema político. E os problemas políticos ou se resolven con política ou non se resolven. E creo que intentar encarar o problema que actualmente existe en Cataluña exclusivamente por unha vía represiva, por unha vía policial, por unha vía judicial, aparte de ser un profundo erro, non vai axudar a solucionar un conflito que, como digo, ten a súa raíz nunha cuestión política. Eu creo que o normal, o razonable, o sensato e o recomendable en sociedades que se consideren a sí mesmas democráticas é buscar solucións pactadas, vinculantes e democráticas. Eu non sei, bueno, sí que o sei, pero non sei como formalmente se pode xustificar que o Reino Unido aceptase un referéndum de autodeterminación para Escocia e non pasara nada, que Canadá aceptase un referéndum de autodeterminación para o Quebec e non pasara nada. Por certo, neses dous casos perderon as nacións que pretendían independizarse, ou que a principios do ano que ven Dinamarca acepte un referéndum de autodeterminación para as Illas Feroe e non pase absolutamente nada. Eu non teño ganas agora de estenderme moito máis nisto, porque xa digo, creo que non son horas, pero hoxe relendo unha cousa creo que paga a pena tamén lela, porque se fala moito da xurisprudencia, de golpe de Estado, de vulneración das regras de xogo, da vulneración da legalidade internacional, corren ríos de tinta sobre isto. Eu gustaríame ler só un parágrafo que di: declaramos que non existe en dereito internacional ningunha norma que proíba as declaracións unilaterais de independencia. Declaramos que cando hai unha contradición entre a legalidade constitucional dun Estado e a vontade democrática, prevalece esta segunda. E declaramos que en unha sociedade democrática, a diferencia dunha ditadura, non é a lei a que determina a vontade dos cidadáns e das cidadáns, senón que esta é a que crea e modifica cando é necesario a legalidade vixente. Claro, isto non o di Ruencela, isto di nada máis e nada menos que o Tribunal Internacional de Xusticia da Haya en referencia á sentencia do 22 de xullo de 2010 ante a creación do, creo que foi o último, senón dos últimos estados que se creou ben cerquiña daqui, no marco da Unión Europea. Por lo tanto, eu creo que é un problema político que requiere dunha solución política e, desde logo, creo que en democracia as solucións deben buscarse por esas vías, que é un pouco o que pretende e refrenda esta moción. Gracias, Rubén. Paco. Grazas, señor alcalde. Boa noite, compañeras e compañeiros. Pois teño que decir que eu concordo plenamente ca primeira frase que ten expresado a concelleira de Compostela Berta na súa intervención. O que acontece en Cataluña afecta a todos e a todas no Estado. Claro que sí, efectivamente. E tamén concordo unha cousa que dixo ao final da súa intervención o voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Claro que a solución a este problema é unha solución política. Claro que sí. E que só é posible a través do diálogo, da negociación, do pacto político, en definitiva das propostas políticas. E o Partido Socialista ten propostas políticas neste tema, pero temos que partir dunha cousa. Nos, polo menos, estamos vencellados ao convencemento de que o pobo catalán se merece respostar as súas demandas sempre dentro dos cauces legais que nos temos dado entre todos e nunca fora deses cauces. Por certo, sangre costou neste país a moita xente e particularmente a compañeiros e compañeiras do Partido Socialista para ter ese cauce legal, ese marco legal no que agora todos nos movemos. Porque propostas políticas ten o Partido Socialista porque non somos federalistas, pero somos federalistas simétricos, non asimétricos.
Para os socialistas é moi difícil asumir que un rapaz de Murcia non pode ter as mesmas oportunidades na vida que un rapaz de Cataluña porque teñan un sistema educativo pois con menores recursos. Ou para nós é inaceptable que un xubilado en Extremadura, por exemplo, teña peor asistencia sanitaria que un xubilado no País Vasco, porque ten unha sanidade con menos recursos. Iso para nós é totalmente inaceptable. E proposta política é a proposta que se acaba de aprobar da Comisión de Evaluación do Estado Autonómico da Reforma Territorial, que foi aceptada pola Xunta de Voceiros do Congreso dos Deputados. Pero sempre insistindo que esta solución política ten que estar no marco da defensa do Estado de Dereito. Fundamentalmente por un motivo, porque a lei é o único que ampara a que non ten outro poder para exercelo e, polo tanto, a que non se pode defender doutra maneira. A defensa do Estado de Dereito non pode ser soamente a observancia de determinadas leis, senón a garantía dos dereitos fundamentais tamén. Polo tanto, a hora de protexer bens xurídicos hai que ser equilibrados. Non se pode someter determinados dereitos para facer prevalecer outros. Todos eles conforman parte do noso Estado. Claro que nós pedimos apoio aos alcaldes, particularmente aos nosos compañeiros socialistas, alcaldes en Cataluña, as que soamente lle podemos expresar gratitude e admiración. Somos conscientes de que non son días fáciles para ningún deles, porque están sometidos a unha importante presión que fai que a súa valentía sexa digna de destacar. Uns alcaldes e alcaldesas, uns concelleiros e concelleiras en Cataluña que están a defender a mellora da calidade de vida dos seus veciños e veciñas. Teño que decir claramente que hoxe, máis que nunca, o Partido Socialista, hoxe máis que nunca persoalmente o voceiro que se dirixe a todos vostedes, me sinto moi cerca de Cataluña. Da Cataluña que sempre foi, e que estou convencido que vai seguir sendo, un lugar de encontro e de convivencia. O Partido Socialista lle pide ao Goberno da Generalitat que desconvoque o 1 de outubro. Xa no seu momento o Partido Socialista advertiu que non se contaban cas garantías necesarias, que non había un respaldo legal, o mínimo que exixe un acto democrático tan importante, tan esencial para todos e todas nós, como é o dereito a votar. O noso voto vai ser negativo á proposta conxunta de Compostela Aberta e do Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias. Moitas gracias, Paco. Quen fai defensa por parte do Partido Popular? Señor Brunete. Gracias, alcalde. He de confesarles que esta mañana me sentía fatal eso de las 11. Estaba sumamente desfallecido. Yo no sé si fue una bajada de tensión y me tomé una Coca-Cola y nada. Me tomé un pincho salado y nada. Pero oigan, leí esta moción y la verdad es que reaccioné, porque es difícil no reaccionar y no entonarse y vigorizarse con esta moción. La verdad, señor alcalde, es que en las últimas semanas no pierde usted, se lo digo con todo el cariño, la oportunidad, por decirlo en términos coloquiales, de dar la nota, de mostrar su verdadera cara ideológica y de mostrar su condición de antisistema. Recordamos lo que hace no muchas semanas sucedió con ocasión de la ocupación de un edificio. Publicitó usted una manifestación ilegal, descalificó a la policía y justificó la negación de la propiedad privada de los particulares y la ocupación de las viviendas de los ciudadanos. Y ahora, con ocasión del proceso para la secesión de Cataluña, animado por sus comilitones de la CUP y de Podemos, de Esquerra o incluso del PDeCAT, trae al Pleno, a través de personas interpuestas, una moción incalificable. Ya en la exposición de motivos deslizan ustedes algunas falacias. Le atribuyen al Gobierno de España la ausencia de una solución política, olvidando el amplísimo margen competencial desconocido en Europa, el amplísimo margen económico y el amplísimo margen simbólico del que ha dispuesto Cataluña con los sucesivos gobiernos de España, o aluden a un supuesto reconocimiento internacional de un no menos supuesto derecho de autodeterminación. Yo no sé quién avala internacionalmente ese proceso, no sé si Nicolás Maduro o Robert Mugabe, ¿no? Dicen que ustedes que es un problema político. Sí, claro, es un problema político, pero los problemas políticos se resuelven modificando las leyes a través de los cauces previstos y no saltándose las leyes. Pero me centraré en dar respuesta a los puntos del acuerdo pretendido. Hacen ustedes pasar por víctimas criminalizadas a individuos que desobedecen las leyes. Pretenden ustedes condenar el ejercicio lógico de la función judicial, función que se está a desarrollar precisamente
totalmente en garantía de la principal fuente de derechos y libertades que es la Constitución española. Solo los totalitarios niegan el papel de los jueces como garantes de la legalidad. Por cierto que es sorprendente que el señor Villares, que tantas veces impuso el derecho vigente a los ciudadanos, pretenda ahora que sus conmilitones queden liberados del mismo derecho vigente que él aplicaba. Eso es tener una doble cara y un doble discurso. ¿Reivindican ustedes el derecho a decidir? ¿El derecho a decidir con arreglo a las normas constitucionales? Pues claro que sí. Pero el derecho a decidir a las bravas y sin garantías no es un derecho, es un capricho, es un mal golpe democrático, es una involución democrática. Con Franco también se convocaban referéndums. Y por cierto, les hago dos preguntas. ¿A quién le reconocemos el derecho a ejercer el voto? Decimos o dicen ustedes que esto nos concierne a todos. Claro, nos concierne a todos. Si nos concierne a todos, todos tendríamos que opinar. O a través de los representantes indirectos, o llegado el momento, en el marco de un proceso de reforma constitucional en el referéndum, pero todos, ¿no? ¿Quién es el sujeto de la autodeterminación? Y si mañana la provincia de La Coruña quiere autodeterminarse de Galicia, ¿también lo sometemos? Y el respeto al contrato constitucional. Les recuerdo que en Cataluña se firmó en 1978 un contrato constitucional avalado por el 90% de la población y los contratos están para ser respetados y pueden ser modificados conforme a las propias previsiones de modificación que establecen los contratos. Por cierto, también con respecto al derecho a decidir, al voto como ejercicio de libertad. Señor Cela, una pregunta. ¿Usted aceptaría un referéndum en el que se sometiese, por ejemplo, a votación la renuncia a la autonomía de Galicia o se sometiera a votación la renuncia a la lengua propia de Galicia? El Partido Popular de Galicia no lo aceptaría. ¿Y usted, señor Noriega, habilitaría urnas y aceptaría el resultado si un grupo de compostelanos, hartos de usted mismo, propusiera un referéndum revocatorio de su mandato? Claro. Pues también mañana una asamblea local compostelana puede plantear un referéndum revocatorio del señor Noriega. ¿Lo aceptaría y se iría? Nosotros no estaríamos de acuerdo con ese referéndum porque no está previsto en las leyes. Otra cosa es que se modifique antes la ley. Propone el grupo del señor Noriega apoyar públicamente a personas que están siendo investigadas por su participación en hechos ilícitos. Esto es, propone que aceptemos la existencia de una casta privilegiada de individuos que pueden prevaricar o que pueden malversar impunemente. Todos somos iguales ante la ley y si el común de los ciudadanos responde por sus actos, sus conmilitones también tienen que responder por sus actos ilícitos. En definitiva, propone el grupo del señor Noriega un apoyo a la delincuencia institucional, un apoyo al golpismo político. Hablan ustedes en el punto 4 de la autonomía local, de la autonomía comunitaria. Claro, autonomía local y autonomía comunitaria en el marco de la ley. Pero autonomía no es soberanía, ni aún es menos impunidad. Y en quinto lugar, ha de advertirse que pretenden ustedes anunciar al conjunto de España en el punto 5 que Santiago tiene un alcalde que posiblemente, con su voto de calidad, apoya, como decía antes, el golpismo político. Hoy con esta moción, señor Noriega, usted pretende deshonrar a la ciudad de Santiago como capital política de Galicia. Pero nosotros sabemos o confiamos en que sus delirios políticos sean efímeros. Como decía, hoy en este salón de plenos se anunciará que Compostela, que Santiago, tiene un alcalde que apoya el golpismo político. Pero yo estoy convencido de que mañana las opiniones espontáneas de los compostelanos harán ver que en Santiago hay una mayoría de ciudadanos más sensatos que su alcalde. Una mayoría de ciudadanos que desde la pluralidad ideológica cierran filas con el gobierno de España, con independencia de cuáles sean otras diferencias, se comprometen con la Constitución y reconocen el papel de los jueces. Afortunadamente, estos días, en las calles, en las cafeterías, en los centros de trabajo, en los espacios públicos, se deja y se dejará oír una mayoría de ciudadanos que creen en una España diversa pero solidaria. Se dejará oír una mayoría de ciudadanos que son ciudadanos de ley, ciudadanos que defienden el Estado de Derecho. Se dejará oír una mayoría de ciudadanos que no se sienten representados con su alcalde. Nada más y gracias. A ver, brevemente, porque estamos todos moi cansados, aínda que o tema non ten ningún tipo de chiste, e é por iso que antes de nada me gustaría comenzar indicando respecto co que lle escoitamos a vostede as súas palabras e as súas insinuacións. Sabedes, cando falamos de sensibilidade, sempre hai unha sensibilidade inversa do Partido Popular que se excita e protesta diante de calquer tipo de aseveración, pero nós temos que escoitar intervencións como as do señor Brunete, non? Eu non descalifico a nadie personalmente. Eu pediríalle, por favor, que non me interrumpa, porque non lle interrumpimos. Houve un silencio sepulcral
incluso para escoitar as cousas que escoitamos de vostede, calamos e respetamos. Entón pediríalle que fixera o mesmo. Nós entendemos que traemos esta moción por responsabilidade. Entendemos que en Cataluña se está entrando en un punto de non retorno, entendemos que se está criminalizando unha expresión política. Eu non entro no xogo de si maioritaria ou minoritaria da sociedade, pero moi ampla, de milleiros de personas, que se está judicializando esa expresión política e que o que está acontecendo non ten acontecido nas últimas décadas no Estado español. Criminalizar un parlamento elexido democráticamente, altos cargos dun goberno catalán elexido democráticamente, empregar métodos que xa esquecéramos e actuar, como dixo Rubén, a través dun estado de excepción non declarado, a través dun artigo non adoptado, pero que se está a executar, evidentemente nos creemos que vai en detrimento da calidade democrática do conxunto do Estado. E é por iso que presentamos esta moción. Escoitando a vostede, señor Brunete, non me extraña que algúns dentro do conxunto do Estado pensen o que pensen, porque verdadeiramente as súas palabras, ao meu entender, son profundamente regresivas. O contido da moción estuvo bastante ponderado, entramos en cuestións que eu creo que fala de dereitos civiles e que fala de dereitos democráticos como dereito a decidir, non? E, polo tanto, a moción que presentamos, independentemente de calquer cálculo e de calquer criminalización que vostede pretenda facer e de calquer proxección que quera facer da miña persoa ou do espazo de Compostela Aberta ou do espazo do BNG, porque entendemos que a nosa responsabilidade en este momento, e queremos deixar posición fixada, porque entendemos que non é menor a posición fixada, igual que vostedes tamén deixan fixada a súa posición, e que nós, evidentemente, como non podía ser de outro xeito, respetamos, porque deso vai a cousa de respeto e de construir e de non pisar e de plantar, e iso creo que é antitético que están a facer vostedes en estes momentos. E, polo tanto, esa vai ser a nosa posición e a que hoxe queremos defender. Rubén. Sí, eu brevemente por puntualizar algunhas cousas. Bueno, en primeiro lugar, decir que me alegro de que polo menos a moción se servira para subirlle a atención aquí o compañeiro Brunete por unha cuestión de saúde e porque sería unha mala moción se non lle subira un poquinho a tensión, non? En segundo lugar, claro, hai unha apelación permanente, non só sino pleno, con carácter xeral, a legalidade, non? Como un tótem e como se legalidade fora sinónimo de xustiza, non? E un permanente alegato a inviabilidade, imposibilidade e tolería que supón pretender supostamente saltarse a legalidade. Claro, eu intento imaginarme en que mundo viviríamos se non houbera persoas no seu día dispostas a saltarse a legalidade. Porque eu quero lembrar aquí que o feito de que as mulleres non votasen e non pudesen votar era absolutamente legal. Quero lembrar que, por exemplo, Rosa Parks, cando se sentou diante nun autobús norteamericano, non hai tantas décadas, era perfectamente legal que os negros non puderan facer iso. Claro, cando Gandhi se enfrentaba ao Imperio Británico era perfectamente legal que a India fora británica. Sin ir tan longe, cando aquí moitas persoas loitábamos contra a obrigatoriedade de participar no exército español e moitos compañeros meus acabaron na cárcel por iso, por insumisos, ainda que conseguimos, precisamente con esa presión social, cambiar aquelas leis inxustas, pois tamén era perfectamente legal, non? Entón, a legalidade sí, pero até un punto, porque cando a lei non é xusta ou cando a lei non responde ás expectativas dunha maioría, pois é evidente que é un momento de empezar a cambiar as leis. Claro, hai unha cuestión que é contradictoria, non? Dice, claro, que non un referéndum con garantías, pero é que é curioso, porque o que pediu o Goberno da Generalitat precisamente é que se pudera realizar un referéndum con todas as garantías, e non só con todas as garantías, sino que pactado. A resposta do Goberno español é non há lugar. E cando se plantexe outra cousa, o que se di é que non ten garantías. Hai unha sentencia, non a teño aquí porque non teña pensado
abordar isto nestes termos, pero hai unha sentencia que eu lle recomendo que lea a todo o mundo, que é a do Tribunal Constitucional do Canadá a respecto ao Quebec, non? Cando a provincia do Quebec plantexa un referéndum de autodeterminación, o goberno de Canadá fai o mesmo que o goberno español, mandalo patadón para arriba o Tribunal Constitucional, non? Entón, o que lle pregunta o goberno do Canadá, o Tribunal Constitucional, é se hai algún punto da Constitución do Canadá que recolle o dereito de autodeterminación, se hai algún punto na Constitución de Canadá que permita a secesión dunha parte de Canadá, etc, etc, etc. Claro, a resposta do Tribunal Constitucional está moi ben, di que non, que en ningún punto da Constitución do Canadá se reflexa eso, que en ningún punto da Constitución do Canadá se fala de secesión, ni se contempla a posibilidade de un referéndum de autodeterminación, etc, etc, etc. Iso sí, como acaba esa sentencia? Sí, pero é que a Constitución do Canadá di que Canadá é un Estado democrático e, polo tanto, ese referéndum debe celebrarse. É o pequeno matiz e a pequena diferencia que hai neste caso. A partir de aí, eu creo que é un erro pechar os ollos o que está a acontecer en Cataluña. Creo que un erro calificalo de capricho e creo que un erro non entender que un movimento absolutamente transversal onde hai obreiros pero onde hai patróns, onde hai rapaces de 15 e 18 anos e onde hai aboas e avós de 80 e 85, onde hai xente das cidades e onde hai xente do rural, que é un movimento absolutamente transversal, absolutamente democrático, cívico e pacífico. Non hai ningún punto de Europa, atreveríame a dicir do mundo, onde durante 6 anos seguidos houbera movilizacións de millóns de persoas e non se rompera unha sola papelera. Entón, eu creo, sinceramente, que a estrategia do Partido Popular remato, é errada. Creo que se hai algo que creou independentistas en Cataluña é a política do Partido Popular e creo, sinceramente, que este problema é un problema político e que só ten solución por canles políticas. Gracias. Paco. Gracias, señor alcalde. A verdade é que eu non pensaba facer uso da segunda quenda, pero fala o voceiro do Bloque Nacionalista Galego de legalidade. Para nós é moi claro. Si un feito diferencial dun territorio do Estado sente incomodidade para estar, para permanecer, para desenvolverse dentro do marco legal constitucional, pois cambiemos a Constitución. Pero cambiemos a Constitución dentro dun marco legal que todos e todas nos temos dado libre democráticamente. Porque se non é así, quen lle pode pedir a alguén que este o ano que ven pague o imposto a renta ás persoas físicas? Quen lle pode pedir a alguén que non conduza pola esquerra cumprindo as normas do Código de Circulación? Quen lle pode pedir a alguén que unilateralmente non cambie os mojóns que marcan os lindeiros dunhas terras? Esa é a realidade. Por lo tanto, insisto unha vez máis, nós o que queremos é que efectivamente é un problema político que se resolve con diálogo, que se resolve con propostas, que se resolve chegando a un consenso como se fixo no 78 e como nos entendemos que se pode volver a facer. Señor Brunete. Sí, muy brevemente, alcalde. Primero una cuestión previa. Quiero recordarle que yo en mi intervención no le dirigí a usted ni a ningún miembro de ese grupo ninguna descalificación personal. Yo puedo ser duro en la descalificación de los hechos, pero no incurrí en ninguna descalificación personal. Y si comparásemos las atribuciones deshonrosas que los grupos se hayan podido cruzar en este pleno durante estos últimos 2 años, pues a lo mejor no hacía usted los comentarios victimistas que hace. Volviendo al fondo de la cuestión y muy brevemente, quiero recordarle que Santiago no es un municipio cualquiera. Las proclamas que se hacen desde Santiago tienen una repercusión que a veces no imaginamos. Recuerdan lo que sucedió con el caso de Israel, ¿no? Y por lo tanto, antes de hacer proclamas desde la capital política de Galicia, yo creo que un alcalde debe ser especialmente responsable, especialmente prudente y especialmente moderado. Y por eso nosotros le pediríamos que retirase esta moción y que no siga adelante con esta proclama. Nada más, muchas gracias. Gracias, señor Brunete. Vamos a pasar a votación, señor secretario. Les pido un poquito de paciencia porque observo que puede tener que repetirse la votación. No salgan disparados, por favor.
Votos a favor de esta moción urxente presentada por CEA e BNG número 290 sobre a situación de Cataluña. Votos a favor, Compostela Aberta e BNG. Votos en contra, PP, PSOE. Como hai un empate, hai que volver a repetir a votación formalmente. Votos a favor, Compostela Aberta, BNG. Votos en contra, PSOE e PP. Decidiría el alcalde con o seu voto de calidade. A favor, con lo que a moción quedaría aprobada. Levantamos a sesión.